Ben, moi bo día. Imos dar comezo a esta sesión plenaria. Antes de dar inicio á sesión, como é habitual, imos ter que guardar un minuto de silencio polas vítimas de violencia de xénero, mais no caso de hoxe, un día especial, queremos ter un recordo con Jesús Pampín, falecido xustamente no día de onte, que vai un minuto tamén por el, con toda a nosa solidaridade, ca súa familia, ca súa amizade, e de maneira moi clara tamén cos compañeros e compañeras do Partido Popular. Entón, cando... Damos continuidade á sesión e antes de comezar tamén os traballos de sesión propiamente, hai dúas intervencións, dúas solicitudes. A primeira pedida por Miriam Prieto Rei, neste caso o Aveiro, dunha moción que logo debateremos máis tarde no capítulo de mocións referida á situación actual do refuxio. Entón, cando queira Miriam, se está aí, ten 5 minutos, como sabe, cando queira, benvida, bo día. Bos días a todos e todas. O meu nome é Miriam e falo en representación dun grupo de voluntarias do Refuxio de Animais de Bando. Estou aquí porque, aínda que apoian as nosas peticións máis de 11.000 firmas, e temos intentado que os responsables e xestores de Bando se senten a falar con nós, non o conseguimos. Así que grazas, Adrián, por darnos voz neste pleno. Cada día vemos como as condicións nas que viven os animais do refuxio que vimos denunciando non melloran. Falamos de animais que sufriron o desleixo, o abandono e a falta de humanidade dos seus donos. E doinos ver como de novo son esquecidos por quenes agora os tutelan. Os responsables do refuxio, dende a dirección ata o padroadro que preside a alcaldesa, dona Goretti San Martín, pasando pola Concellería dos Dereitos dos Animais, non poden seguir mirando para outro lado. Os responsables do refuxio de Santiago de Compostela non poden seguir escudándose en non hai cartos ou en que en outros concellos están igual, para non facer nada. Os responsables do refuxio teñen que actuar, tanto para reducir o número de abandonos como para mellorar as condicións dos animais que viven ali e resolver a situación de saturación e as súas fatais consecuencias. O número de animais que chegan a Bando non se vai a reducir se ninguén fai nada, senón todo o contrario. E as instalacións, como comprenderán, cada vez son e serán máis vellas e insuficientes. Todas as deficiencias que vemos cada día no refuxio están recollidas nunha lista que xa enviamos fai tempo a todos os membros do padroado, sin recibir, como sempre, ningunha resposta. É por iso que aproveitaremos esta ocasión para, unha vez máis, evidenciar os problemas fundamentais presentes en Bando. Saturación de animais. En ocasión xuntáronse ata 10 cans nun mesmo canil, o que provoca pelexas constantes, moitas veces con resultado de morte. En parecida situación se atopan os gatos, moitos deles aínda sen acceso a un patio exterior e algúns metidos en gaiolas na zona de hospitalización durante meses. Os días festivos préstanse os servizos mínimos, polo que os operarios non limpan os caniles, asumindo así os voluntarios dende fai anos esta tarefa. Acondicionar eficazmente caniles para cans enfermos.
tellar a parte exterior dos caniles, xa que moitos cans teñen que comer baixo a chuvia. Igualdade na calidade de penso para cans e gatos. Resolver o problema de encharcamento que se produce nas gateiras sempre que chove ou hai humidade. Representación do voluntariado no padroado para poder ter outra visión das problemáticas actuais e posibles solucións. E que poden facer os xestores e responsables de bando respecto a disto? Poden reducir o número de animais que chegan ao refuxio, promovendo campañas periódicas de chipeado de cans e gatos, de esterilización, de fomento a adopción ou ampliando as instalacións do refuxio. Poden fomentarse dentro do propio centro as acollidas de casos especiais, de animais enfermos, maiores ou con chip, retomar as adopcións internacionais, colaborar con etólogos para casos concretos de cans con problemas de conduta, fomentar o voluntariado e o apadriñamento. E, por suposto, poden facer que as instalacións onde permanecen estes animais sexan dignas, tanto nas súas instalacións físicas como na atención veterinaria e a necesaria e insuficiente hixiene que os voluntarios intentamos suplir como podemos. Gustaríanos rematar esta intervención destacando a importancia de contar cunha boa dirección para bando. Sendo esta unha das figuras máis importantes para conseguir unha xestión eficaz do refuxio, consideramos que debería existir unha mellor colaboración e comunicación cos voluntarios. Levamos meses solicitando reunión de voluntarios, dereito recollido nas propias normas do centro. Moitas persoas agardan tamén dende outubro a ser chamados para comenzar o voluntariado. Etólogos que desexan colaborar desinteresadamente con casos especiais, pero que non se lles contesta as súas chamadas. Persoas interesadas en acoller cans especiais, pero tampouco se lles permite leválos. Estes feitos e moitos outros fan que o refuxio non poida mellorar, e tamén que se perdan oportunidades únicas de colaboración desinteresadas de xente que sí que desexa realmente axudar a mellorar a calidade dos animais residentes do refuxio de bando. Esperamos que agora por fin actúen. O refuxio debe deixar de ser un motivo de vergoña para este concello. Moitas grazas. Grazas, como sabe, despois este tema tratarase no apartado de mocións, así que será contra a última hora da mañán, trataremos con ese debate nese momento. Pasamos daquela segunda das intervencións previstas á intervención de Julio Luis Fernández Valado en representación da Asociación Veciñal A Xunlla de Laraño, tamén sobre unha moción que se debaterá máis tarde polas consecuencias da humanización do Milladoiro. Cando queira. Buenos días, señora alcaldesa y concejales presentes al Pleno. Quiero agradecerles el permitir dar voz a una asociación vecinal sobre un tema que le va a afectar y mucho a la parroquia de Laraño y sus vecinos. La humanización de Milladoiro. La humanización de Milladoiro. Parece que es un tema de hora, pero tiene ya su cronología, al menos para la Asociación de Vecinos A Xunlla de Laraño. Pongo fechas. 4 de octubre del 2022, martes, en una tertulia radiofónica con presencia de los 4 portavoces de los partidos políticos representados en el Concello, se da el primer aviso de las posibles consecuencias negativas de este proyecto para Laraño, tal como se presentaba el proyecto de humanización de Milladoiro. 14 de abril de 2023, encuentro del anterior alcalde, señor Bugallo, con los vecinos de Laraño con motivo del mitin previo de las elecciones municipales, donde también se les pone por parte de la Asociación de Vecinos nuestra preocupación. 18 de julio de 2023, a la actual alcaldesa y concejala de Medio Rural, Pilar Lueiro, en local social de Enfesta, con motivo de su presentación a todas las asociaciones vecinales del rural. Igualmente se les pone de manera verbal. 24 de enero de 2024, reunión con el concejal Seanduro y María Rozas en el local social de Laraño, donde se habló de la posibilidad de implantar medidas coercitivas si el tráfico se desviaba de manera masiva por Laraño. Solo manifestar que desde la Asociación Vecinal A Xunlla echamos en falta ese apoyo institucional desde el Ayuntamiento de Santiago, por las consecuencias negativas que va a ocasionar este proyecto en la parroquia y que posiblemente afecte también a otros lugares de Santiago como son Arrocha y Poza Real de Arriba.
Las palabras se las lleva el viento y los hechos siempre se pueden acreditar, como un recurso al proyecto presentado en fecha o un contencioso judicial como ha presentado la Xunta de Galicia. Desde el Ayuntamiento de Santiago ni se ha presentado una cosa ni la otra. Nada de nada se hizo, o al menos así nos ha parecido desde la Asociación de Vecinos As Uñas del Araño. Sobre el proyecto de modernización de Milladoiro, opino que el problema del tráfico que se va a desviar para evitar el Milladoiro y su reducción de carriles es consecuencia de un pésimo proyecto iniciado desde el Ayuntamiento de Ames y del Ministerio de Fomento, al plantear un desvío masivo de vehículos sin construir previamente una vía alternativa para ese volumen de vehículos que posiblemente se van a desviar. Pienso que habría la posibilidad de hacer un proyecto mejor a este presentado por el Ayuntamiento de Ames, como sería la construcción de un túnel que atraviese Milladoiro. Más costoso, seguro, pero también sería el más beneficioso para todos, incluido para los propios vecinos de Milladoiro, ya que evitarían el tráfico de superficie que cruza la travesía. Un buen político debe hacer políticas y tomar decisiones para el beneficio de sus vecinos, garantizar su bienestar y facilitar la vida diaria, no como ocurre en este caso de la munición del Milladoiro. Con este proyecto, tanto los vecinos del Ayuntamiento de Santiago como los de Teo vamos a salir afectados de manera negativa con dicha obra. Laraño ya asume hoy en día un tráfico fuera de lo normal, tanto por el vial Pardiñas Paredes como por el Casal o Coira. Al ser Laraño una vía de entrada para Santiago, Hospital Clínico o Campo Sur Universitario. Nuestro viales, como bien dice el concejal Muiños, carece de aceras, arcenes y del ancho adecuado para poner una línea central de separación de carriles. Pero no es un problema de ahora, sino de siempre. Y desde el Ayuntamiento nunca se hizo nada. Repito, nunca se hizo nada. El panorama o la que se avecina con este proyecto actual de la reducción de carriles en el Milladoiro no es muy halagüeño, la verdad. Decir que hay una grandísima preocupación entre los vecinos de Laraño por la inseguridad vial y colapso de tráfico que posiblemente se va a crear en las incorporaciones, por Paredes y por Bedán, hacia el centro de Santiago. Un saludo y muchas gracias a todos. Grazas pola intervención. Tamén como no caso anterior debaterás este asunto no tema das mocións contra a última hora da mañá. Pasamos agora a proceder á orde do día. O primeiro punto é a aprobación se procede da acta correspondente á sesión ordinaria do 20 de marzo de 2024. Se non hai nada, dámola por aprobado. Pasaríamos ao segundo punto da orde do día, que é a declaración institucional das Letras Galegas 2024, unha declaración que foi tamén xa referendada polo conxunto das forzas políticas que conforman a corporación. Dámola por aprobada. E o punto terceiro, declaración institucional polo Día Mundial do Lupus 2024, tamén co acordo dos 4 grupos que conforman a corporación. Dámolo por aprobado. E pasamos ao punto número 4, que é a aprobación definitiva do estudo de detalle para a accesibilidade de 2 edificios de vivendas situados na travesa da Choupana número 3 e 4, que despois de debate na Xunta de Portavoces acordouse de traer a votación directamente sen debate previo, así que cando queira, señor secretario. Aprobación definitiva do estudo de detalle para a accesibilidade de 2 edificios de vivendas situados na travesa da Choupana números 3 e 4. Votos a favor. Unanimidade. Aprobase. Pasamos daquela ao punto número 5, que trata da creación do Consello Municipal de Igualdade como órgano de participación da cidadanía do Concello de Santiago de Compostela nas materias de igualdade efectiva entre mulleres e homes e do colectivo LGBTIQ+, aprobar inicialmente o regulamento do Consello Municipal de Igualdade do Concello de Santiago de Compostela. Defendo eu esta proposta, que é algo moi simple, coñecido dentro da posibilidade de que poida haber unha participación cidadá sobre temas que son de relevancia, sobre temas que son importantes. Un deles é o Consello Municipal de Igualdade, que entendemos que é algo que lle debemos justamente ás asociacións, aos movementos, a toda a xente que está no conxunto da poboación de Santiago facendo traballo nestes ámbitos, e entendemos que aprobar este regulamento
regulamento para que logo se constitúa o Consello Municipal de Igualdade é un avance para traballar conxuntamente, un espazo de diálogo, un espazo para sumar esforzos nalgo que nos interesa, creo que o conxunto de forzas que estamos aquí. Eu creo que é unha moi boa nova que consigamos nesta materia de igualdade pois dar estes pasos adiantes, estes exemplos, e poder demostrar algo que sempre decimos, que para alén do que son as declaracións, para alén do que son ás veces pronunciamentos, declaracións públicas en que pois habitualmente hai unanimidade nestes temas, que se traduzan tamén en implementar medidas, en ter ferramentas, recursos para traballar este tema. Dentro deles, unha das materias fundamentais pois é que haxa un Consello Municipal de Igualdade que poida ser transversal, que poida poñer pois no centro das políticas xustamente todo aquilo que se refire aos dereitos das mulleres e dereitos do colectivo LGBT, e por iso pois sometemos a consideración esta aprobación de regulamento que, de ser así, de se aprobar, pois pasaría o trámite da exposición pública para logo xa convocarse e comezar a levar adiante pois todas aquelas cuestións que lle son encomendadas no propio regulamento. Entón, con esa cuestión xa o deixo, ten a palabra a señora Rosón. Sí, moitas gracias. Moi bo día a todas e a todos, compañeiros e compañeiras de corporación, alcaldesa e as persoas que nos acompañaron ata un momento, Miriam Prieto e Xulio Fernández. E quería tamén facer un recordo emocionado a Jesús Pampín, que foi compañeiro, coincidimos na legislatura 2003-2007, aí unha semana escasa, coincidí con el no funeral do noso compañeiro Carlos Blanco, arquitecto municipal, e a verdade é que a noticia de onte creo que a todos os que estamos aquí nos estremeceu porque realmente estaba fantástico. Bueno, con respecto a este punto, creo que non temos moito que debater, creo que todo o contrario, non? Esta é unha desas cuestións que requiren unanimidade e consenso, un consenso que en democracia sempre houbo, ou case sempre, nos grandes debates sobre a igualdade de xénero e a loita contra a violencia machista, e nos últimos anos pois estáse a rachar por discursos de odio que emerxen dende as cloacas da política en forma de partidos políticos ultras que viñeron a negalo todo. E o peor é que hai quen, por conveniencia, pois estáse tamén a sumar a ese discurso. Afortunadamente, aquí en Santiago non hai espacio para eses discursos e seguimos pois erixíndonos como unha cidade aberta, libre, diversa e de vanguarda que sempre fomos. E debemos traballar para que así siga sendo, e por iso hoxe na miña intervención só quero dar palabras de recoñecemento e compromiso. E creo fundamental comezar polo recoñecemento a todas as persoas que fixeron posible e participaron na redacción do regulamento que rexirá o futuro Consello Municipal de Igualdade, sobre todo as técnicas do Departamento de Igualdade, coas que tantos anos compartín loita, pero tamén os colectivos feministas LGTBQ+, que fixeron as súas aportacións para que hoxe podamos traer aquí un documento que permitirá que ese Consello sexa unha ferramenta para construir unha sociedade máis xusta, inclusiva e igualitaria para todas e todos. Por lo tanto, gracias a elas e a eles por ese traballo. Como dixen, non é un punto este no que teñamos que debatir, pero sí no que temos a obriga moral como responsables públicos de comprometernos coa igualdade. E a igualdade non é un principio abstracto, é un dereito humano básico que debe ser garantido a todas e todos, sen importar o xénero, a orixen étnica, a orientación sexual, a religión ou calquera outra cuestión. E a loita pola igualdade require de accións concretas e decididas, non basta, como decía hai un instante a nosa alcaldesa, con discursos que, aínda que é certo que hai discursos que fan moitísimo dano e outros que fan moitísimo ben.
A loita pola igualdade precisa de políticas públicas efectivas, programas de sensibilización e educación. Hoxe traemos unha moción ao Grupo Socialista nesa liña. Accións formativas para as novas xeracións require que se garante e se promova o acceso aos servicios de saúde sexual, que se blinde o acceso igualitario ao emprego e require, por suposto, de participación e representación equitativa. Non vou falar de todas as cousas que fixemos no pasado mandato, que foi un mandato que, aínda que moitas veces se intenta devaluar a súa trascendencia, foi unha legislatura certamente moi complicada, onde o foco puxemos nas políticas de igualdade, na protección constante nun momento de confinamento e de consecuencias da pandemia, pero foron moitas as cousas que se fixeron, pero efectivamente debemos ir a máis porque seguimos enfrentándonos a grandes desafíos significativos en canto á igualdade de xénero, a inclusión das persoas con diversidade funcional, a promoción de oportunidades para todas as persoas sin importar a súa orixe ética, na protección dos dereitos da comunidade LGTBI ou a educación afectivo-sexual das novas xeracións. En definitiva, o Consello Municipal de Igualdade estou certa que será un espazo de diálogo, debate e acción onde os diferentes colectivos e persoas implicadas aportarán a súa visión para o deseño de políticas públicas inclusivas, poñendo tamén medidas e velando pola implantación efectiva de accións que promovan a igualdade e non discriminación en todas as formas. Así que, de novo, gracias a todas e a todos os que fixeron posible este documento que hoxe imos aprobar. Nada máis e moitas grazas. Grazas, señora Rosón, señor Rubio, cando queira. Por suposto que nos estamos de acordo en que é necesario e preciso non só quedarse nas verbas, que son necesarias sempre para poñer en valor certas cuestións, sino que ás veces hai que apoiar certo tipo de, bueno, pois de consellos, como neste caso, a creación do de igualdade neste concello, non? Sobre todo para garantir o dereito da participación que ten a veciñanza de Compostela na constitución deste espacio para debater, para compartir, para deseñar, para estudar diferentes accións en materia de igualdade, o cal eu coido que será de gran axuda para intentar revertir os datos tan alarmantes como os que vimos de coñecer fai relativamente pouco tempo en cuestións de violencia machista na nosa cidade, non? Deixando isto a un lado, o necesario do Consello Municipal de Igualdade, eu boto de menos que se faga ou de que se xunte o Consello de Igualdade se meta tamén todo o referente ao colectivo LGTBIQ+, non? Porque eu coido que sería bo estudar a creación deste Consello Municipal LGBT, como a alcaldesa dixo o 11 de maio do 2023, non? Que se crearía precisamente para apoiar, fomentar e dinamizar o asociacionismo LGBT este Consello Municipal, porque ao final eu coido que son dúas cousas que, aínda que sí que son teñen moitas cousas en común para poder estar nun consello, coido que hai características específicas ou problemáticas específicas ou retos específicos que se deberían de abordar dende un consello específico en materia LGBTQ+. O deixo como un convite a que se poida estudar a creación deste Consello Municipal, que coido que será ben recibido tanto pola corporación e pola veciñanza de Compostela. O noso voto, por suposto, vai a ser a favor da creación deste Consello de Igualdade. Ben, pois agradezo o consenso que nestes temas sempre guiou este Concello. Creo que é unha noticia boa para o conxunto da sociedade compostelá, e a respecto do tema de facer un consello específico que trate os asuntos relacionados co colectivo LGBT, nos non o descartamos, podería ser, pero en conversas co colectivo dicían que, como sempre, houbo un traballo común e conxunto que non se vían mal facendo traballo aquí, pode haber grupos específicos
específicos, ou comisións dentro do propio Consello Municipal, mais se en algún momento se ve que hai temas suficientemente fortes, suficientemente importantes, como para que poidan facer que haxa un Consello Municipal propio, desde logo nós non o descartamos. Entendemos que se pode comezar a traballar conxuntamente, ver como vai, facer grupos de traballo diferentes, e non descartamos que iso poida ser finalmente, pero aquí houve sempre un traballo conxunto e parece que é lóxico tamén camiñar nesa dirección. En todo caso, agradezo tamén o traballo de todo o persoal técnico de igualdade e tamén os diferentes grupos o apoio para que este regulamento saia adiante. Sí, señora Rosón, cando queira. Nada máis, eu creo que o gran valor que ten esta proposta é que é un órgano aberto, non? Que vai permitir, tamén contrastei con representantes de grupos LGTBI. En Santiago temos neste momento únicamente 2 asociacións vinculadas a este colectivo. Bueno, é certo que na anterior legislatura sí que se falou de facer un específico, pero eu entendo a igualdade como un todo, e eu creo que precisamente nesa relación, nesos dereitos que son todos compatibles e asumibles, pois está ben plantexado así este regulamento e esta proposta. Outra cousa, como di a alcaldesa, é que por razóns diversas se poda plantexar no futuro un órgano específico para eles e elas, pero eu penso que está realmente moi ben plantexada esta proposta. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señora Rosón. Señor Rubio, sí. A ver, cando eu propoño, eu digo que sería bo diferenciar o primeiro, non unha cuestión persoal que me levantara hoxe e decidira que ben decir isto neste pleno municipal, sino que primeiro, porque en declaracións da alcaldesa actual, o compromiso era crear este consello específico para o colectivo LGTBIQ+. É dicir, non é unha cousa miña, sino que, reitero, son as declaracións do 11 de maio de 2023 no Correo Gallego, onde, aparte do consello, hai outras moitas medidas que se tiñan que comezar a ter implementado no Concello de Santiago e que estou deixando a un lado porque non é o tema que hai hoxe aquí, non? Tamén sorpréndeme que, é dicir, se fale cos colectivos e que os colectivos estén encantados desta medida, cando unha das achegas que se fixo este proceso foi por parte dun dos colectivos dicindo especificamente que non tiñan nada en contra de formar parte deste Consello, que encantados con formar parte, pero que esperaban a creación dun Consello local en materia LGBTQ+, específico. Entón, non é que, repito, o diga eu, sino que as achegas que tivemos todos os membros desta corporación acceso tanto na comisión como antes deste pleno, vimos que esa chega é así, non é só unha cousa miña, non? Polo tanto, non quero enturbiar este asunto e que quede esta mancha, quedémonos ca unanimidade na creación deste Consello de Igualdade, e de verdade que cando se fan estas propostas non é con ánimo de ensuciar absolutamente nada, é con ánimo de sumar e de que eu coido que cantos máis órganos de participación cidadá existan máis concretos, pois serán mellores para implementar unhas políticas máis efectivas. Grazas. Grazas pola intervención. Pasamos daquela votación. Se lle parece, señor secretario, cando queira. Creación do Consello Municipal de Igualdade como órgano de participación da cidadanía do Concello de Santiago de Compostela nas materias de igualdade efectiva entre mulleres e homes e do colectivo LGTBIQ+, e aprobar inicialmente o regulamento do Consello Municipal de Igualdade do Concello de Santiago de Compostela. Votos a favor. Unanimidade. Apróbase. Pasamos ao punto número 6, aprobación do expediente de suplemento de crédito 2024 suple 02 de importe de 20.000 euros financiado con baixas por anulación e modificación de subvención nominativa. Vai no defender a señora Lueiro cando queira. Ben, bo día a todos e a todas. Cando se aprobou o orzamento municipal o pasado mes de marzo, a subvención nominativa había unha subvención nominativa por valor de 8.000 euros a favor da Federación Galega de Baloncesto, porque a colaboración prevista con esta entidade era a organización dun jamboree torneo 3x3 que duraría un día ou día e medio.
Pero nas últimas semanas a dita federación propúxonos a posibilidade da celebración en Santiago do Campeonato de España de baloncesto cadete feminino, un evento que implica un maior rozamento, duración e relevancia, e trátase dun acontecemento cun importante impacto social, deportivo e económico. E é por iso que solicitamos do Pleno o apoio para aprobar unha modificación orzamentaria vía suplemento de crédito por importe de 20.000 euros para incrementar a subvención nominativa prevista no orzamento municipal a favor da Federación Galega de Baloncesto, dado o alto custo que supón a organización desta competición, e a cuantía final da subvención ascendería a 28.000 euros, non alterando a súa finalidade e obxecto, que non é outro que colaborar nos gastos pola organización dun campeonato oficial de ámbito estatal na modalidade de baloncesto. Grazas, señora Loeiro, polo Partido Socialista. Señora Abal. Hola, bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, quería agradecer a intervención dos comparecentes a primeira hora, de Miriam Prieto, e ao resto das voluntarias do Refuxio de Bando, que altruistamente, pois como sabemos, adican o seu tempo a facer importantísimas labores de cuidado dos animais que están ali, e que, bueno, viñeron hoxe a reivindicar as necesarias e imprescindibles melloras no refuxio, tanto desde o punto de vista de persoal como dos espazos e dende logo espero e esperamos que poidamos acadarlo a curto prazo, e dende logo tamén agradecer a intervención de Julio, representante da Asociación de Veciños de Laraño, porque dende logo o tema que puxo en riba da mesa pois é importante abordalo para asegurar de algún modo a convivencia dos veciños nesta importante parroquia de Santiago. Polo demais, en relación co expediente que se somete a consideración do Pleno, pois anunciar que o Grupo Socialista vai a votar a favor. Entendemos que a organización de un campeonato de España de baloncesto femenino pois é unha oportunidade única unha oportunidade importante para a cidade, tanto dende o punto de vista da dinamización económica como dende o punto de vista do fomento do deporte femenino, polo que, bueno, simplemente anunciamos que vamos a votar a favor, nada máis. Grazas, señora Val, polo Partido Popular. Señora Ferreiro, cando queira. Bo día a todas e a todos. Pois moi ben, un mes máis tarde de seren aprobados definitivamente os orzamentos municipais, nos atopamos coa primeira modificación orzamentaria vía suplemento de crédito para incrementar unha subvención nominativa a favor da Federación Galega de Baloncesto, cuxo importe este goberno minorou, por certo, con respecto aos anteriores orzamentos. As subvencións nominativas son especialmente sensibles ao tratarse de concesións directas destinadas a entidades concretas por razóns excepcionais de interese público. Se ven neste caso o escrito da Federación Galega de Baloncesto solicitando a achega para este Campeonato de España, se presenta unha vez aprobado o orzamento o 4 de abril, e dada a relevancia deste evento para a promoción do deporte en Santiago, imos a votar a favor do incremento desta subvención, que ademais financiase con cargo ao crédito disponible na aplicación máis adecuada, promoción e fomento do deporte a actividades deportivas, sen que afecte o funcionamento anual do Departamento de Deportes segundo se reflicte no informe técnico xurídico. Aproveito tamén para instar ao Concello a que elabore un plan estratégico de subvencións para dar cumprimento ao establecido no artigo 8 da Lei Xeral de Subvencións, no que ademais se motive a concesión directa destas subvencións, petición reiterada polo interventor en algúns dos seus informes. Nada máis. Grazas, señora Ferreiro. Non sei se a señora Loeiro quere intervir, non, señora Val? Sí, bueno, nada, simplemente ratificar o apoio a esta modificación orzamentaria e tamén un pouco, como acaba de apuntar a concelleira do Partido Popular, recordarlle ao Goberno municipal, en especial a alcaldesa Goretti San Martín, que aprobe o plan estratégico de subvencións dando cumprimento desta maneira pois a un acordo plenario do ano 2021, acordo plenario que precisamente se levou a pleno a proposta do Bloque Nacionalista Galego, con lo cual, bueno, pois agardamos ansiosos ese plan estratégico de subvencións, porque desde logo entendemos que será un instrumento importantísimo para o adecuado fomento de todas as actuacións económicas, culturais e deportivas, entre outras, da nosa cidade. Nada máis, gracias. Señora Ferreiro, non sei se quere comentar algo, nada. Membo únicamente
Nada, simplemente agradecer o apoio a esta proposta e simplemente dicir, teremos ocasión tamén de debatelo máis tarde. É certo que hai que facer ese plan estratégico de subvencións, que hai cuestións que viñan de atrás que están sin facer e sin realizar, andaremos ese camiño. Tamén, como ben acaba de lembrar a señora Abal, foi aprobado en pleno en 2021, houve 2 anos para facelo en que non se fixo, agora levamos menos dun ano. Digamos que tamén é certo que hai que ter esa ponderación, cuestións que outras persoas, outros grupos que pasaron por aquí non fixeron no seu momento, agora apúranse a que se fagan, non? Evidentemente, falaremoslo tamén máis adiante. Señor secretario, cando queira. Aprobación de expediente suplemento de crédito 2024, suple 02, de importe 20.000 euros, financiado con baixas por anulación e modificación de subvención nominativa. Votos a favor? Unanimidade, apróbase. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, punto número 7, levantar o reparo suspensivo da factura F2000/2023/6015 de data 24 de 11 de 2023 do contrato menor de servizos denominado Campaña de difusión das actividades artesanais de Santiago Ouribes de Compostela nas feiras de turismo de Bilbao e de Valladolid. Ten a palabra a señora Louzao. Bueno, quero saudar tamén, aínda que non están xa na sala, a Miriam e a Julio. Pareceme moi importante que a veciñanza tamén teña voz neste pleno, e quero felicitar a compañeira do Pepe Olaya, que hoxe está de cumpleanos, creo que un cumpleanos especial, así que nada, aí queda a nosa felicitación. Ben, falando xa do tema que nos ocupa, é sabido, compartido por todos os grupos aquí presentes, xa que tivemos xa ocasión de falalo neste pleno durante este mandato, que o traballo que fan os Ouribes de Compostela é un dos máis característicos e propios da cultura compostelá e, por tanto, un elemento diferenciador moi acaído para poder promocionar o noso concello. Nese sentido, Ouribes de Compostela é, estaremos seguro que todas e todos de acordo, un reclamo estupendo para ensinar nas feiras turísticas ou noutros espazos similares todo o potencial de Compostela que ben merece unha visita detida e incluso unha visita de varios días. Esta actividade consistiu nunha campaña de promoción da cidade levada a cabo polos Ouribes na Feira de Turismo de Bilbao Expo Vacaciones do 5 ao 7 de maio e na de Valladolid Feria del Turismo de Interior Intur do 16 ao 19 de novembro. Era un contrato promovido polo anterior grupo de goberno. Ali entregábase aos visitantes unha mostra de acibeche en bruto, empaquetada xunto cunha tarxeta explicativa da natureza do acibeche e da súa significación da cidade, acompañada, por suposto, do logo deste concello. As motivacións deste contrato foron impulsar o sector turístico do concello cun elemento diferenciador, incrementando así o valor cultural que nos fai tamén diferentes como destino turístico con características propias e posicionando Santiago como lugar de visita por motivacións varias. Darlle relevancia ao patrimonio histórico e cultural dun dos gremios máis tradicionais do concello, promocionando un valor inmaterial como reclamo turístico en 2 feiras. Entendemos, por tanto, que queda acreditada a contraprotección para o concello en forma de promoción da cidade e de dar a coñecer esta actividade concreta tan característica da nosa cultura nun espazo no que se congregaba un importante número de persoas que buscaban experiencias turísticas e así animalos a visitar Compostela. Por tanto, propoñemos ao Pleno que levante este reparo para poder continuar coa tramitación do expediente, recoñecer a obriga e efectuar o pago derivado da factura por un valor de 4.356 euros por esta promoción da cidade. Moitas grazas. Gracias, señora Louzao, polo Partido Socialista. Entendo que a señora Abal, cando queira. Sí, gracias. Bueno, nada, simplemente tamén aproveitar a ocasión para apoiar o xa coñecido importantísimo apoio do Grupo Socialista, a Asociación de Ouribes de Compostela. Sen lugar a dúbidas, o Acebache é un signo de identidade da nosa cidade e, bueno, debemos estar, o Concello sempre debe de estar en todas as actuacións, en todas as actividades de fomento que permitan de algún modo un coñecemento deste importantísimo elemento da nosa cidade. Permítanme unha licencia para contestarlle á alcaldesa, como ben saber agora que está gobernando. Creo que tuvo ocasión de comprobar que durante a legislatura pasada se fixo moito traballo do que non se ve, cousas que estaban sin facer porque outros gobernos anteriores non o habían feito, con lo cual, bueno, esperamos e alegrámonos de que sexa consciente dese traballo de que non se ve e que durante esta legislatura pois siga facendo ese importantísimo traballo que non se ve que é imprescindible para o axeitado funcionamento da maquinaria municipal. Moitas gracias, nada máis.
Grazas, señora Ferreiro. Xa o ia dicir automáticamente, pero vexo que sí. Cando queira. Moi ben, pois neste caso estamos ante un reparo de interventor ao considerar que a actuación desenvolvida enmárcase no ámbito dunha subvención e non dun contrato menor de servicios como tramitou o Concello, o que influye na clasificación económica do gasto a cal se deban imputar as obrigas que derivan daquel, neste caso capítulo 4, no que non existe crédito para tal pagamento, o que dá lugar a que se trate dunha actuación administrativa incursa en vicio de nulidade de pleno dereito como consecuencia da inadecuación de crédito orzamentario para dar cobertura ás obrigas económicas que dos mesmos se derivan. Repítese a trayectoria mantida ao longo do exercicio anterior dos reparos pola inadecuada xestión. Como primordial é resolver esta discrepancia para realizar o pagamento da factura, non o imos a obstaculizar, que, por certo, onte saiu en prensa que volvemos a liderar o ranking dos concellos de Galicia que máis deben aos provedores, máis de 11 millóns de euros no mes de febreiro, cantidade que se ve incrementada en máis de 2,5 millóns de euros con respecto ao mes de xaneiro. En consecuencia, ascendeu o período medio de pago en 61 días frente ao 43,09 do mes de xaneiro e o 36,08 do mes de decembro. Nada máis, o noso voto vai a ser a abstención. Grazas, señora Ferreiro. Non sei se quere. Non. Señora Val, tampouco. Señora Ferreiro, tampouco, entendo. Pois, cando queira, procedemos á votación, señor secretario. Levantar o reparo suspensivo da factura F/2023/6015 de data 24 de novembro de 2023 do contrato menor de servizos denominado Campaña de difusión das actividades artesanais de Santiago, Ouribes de Compostela, nas feiras de turismo de Bilbao e Valladolid. Votos a favor? Grupos municipais, BNG, Socialista e Compostela Aberta. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Grupo Municipal do Partido Popular, apróbase. Pasamos ao punto número 8, ratificación da inclusión e resolver a discrepancia e o reparo que contén o informe de intervención número 2019/2023 de data 30 de 12 de 2023 en relación coa nova factura F/2024/411 2024/501019 expedida o 18 de xaneiro de 2024 por Autocares Rías Baixas por importe de 2.103,20 euros. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Moi bo día a todas e a todos. Eu vou ser breve. Primeiro quero saudar, ainda que xa non están no público, os veciños que interviron ao inicio do pleno, a Miriam, en representación do voluntariado do Refuxio de Bando, e a Xulio, en representación do Laraño. Tamén quero aproveitar e darlle os parabéns a Olaya. Sinto que teñas que pasar o cumpleanos así nesta situación no pleno, pero ves que estamos indo rápidos, así que espero que o fasteses despois de outra forma máis agradable. Segunda cuestión, sobre o expediente en concreto. Como podestedes ver no expediente, é un gasto de 2.103 euros realizado polo Concello no marco dun acordo de coorganización entre o Concello de Santiago e Alcer, a Asociación de Enfermos do RIL. Está o acordo de colaboración no propio expediente. Estas jornadas sobre enfermidades de RIL foron realizadas en Santiago o 30 de setembro e, como podedes ver, no expediente conta con ese acordo e conta tamén co contrato menor realizado con data de 19 de setembro. As jornadas realizáronse co obxectivo de informar primeiro as persoas que teñen unha enfermidade do RIL, segundo, tamén o persoal sanitario dos centros de saúde da nosa cidade, así como a poboación en xeral que pode padecer estas enfermidades, co obxectivo de mellorar a calidade de vida das persoas que teñen enfermidade de RIL, que se calcula que está en torno a un 10%, un 10-11% da poboación de Santiago. Dada a incidencia que hai nas enfermedades renais na nosa poboación, nos nosos veciños e veciñas, e dado tamén que hai un gran descoñecemento sobre as enfermedades do RIL, pois pareceunos dende a Concellería de Servizos Sociais unha xornada interesante que coorganizar ca Asociación Alcer para informar sobre a situación. Temos que ter en conta que agora mesmo na nosa cidade non todos son veciños e veciñas de Santiago
pero si unha parte importante, hai centos de persoas nas unidades de diálise do CHUS ou das clínicas concertadas que prestan este servizo. Por tanto, dende Servizos Sociais pareceunos unha xornada interesante para os veciños e veciñas de Santiago e dai a razón deste gasto. Para continuar ca súa tramitación facemos esta proposta ao Pleno. Nada máis pola miña parte. Grazas polo Partido Socialista, señora Valdenova. Bueno, gracias, alcaldesa. Bueno, o certo é que compartindo a importancia e visibilización da enfermidade renal, tal e como acaba de comentar a compañeira Rozas, desde logo que hai que visibilizar esta problemática, porque a mellor é unha importante maneira de axudar a todas as persoas que sufren esta enfermidade. O certo é que, revisado o expediente, queremos creer que estamos ante un erro intencionado, a verdade, ou máis ben ante un conxunto de erros intencionados froito da improvisación e do desgoberno. Xa que creemos que é isto que realmente pasou, improvisación e desgoberno do goberno de coalición, e que lles impediu preparar en tempo e forma o expediente conforme a normativa. Pensamos isto xa que os vicios dos que adoece o expediente son realmente bastante evidentes. En primeiro lugar, o gasto deriva dun acordo de colaboración que está firmado por un órgano manifestamente incompetente, xa que, como se pon de manifesto incluso un informe da intervención, o órgano competente no Concello de Santiago de Compostela como municipio de gran poboación é a Xunta de Goberno local. Ademais, e para máis detalle, para máis INRI, pois o obxecto, o convenio non foi obxecto de fiscalización, a pesar de que expresamente se prevé que implica unha obriga económica para o Concello de Santiago por importe de 2.111 euros. A obriga económica que se asumiu no antes citado acordo, fíxose ademais con cargo ao capítulo 2 por parte ou a favor de unha entidade, dunha empresa, de un terceiro, que non interviu en este acordo de colaboración. Con lo cual, realmente entendemos que, de verdade, permítannos considerar que realmente entendemos que simplemente decidiron tirar para adiante, porque non tiveron tempo de isto xurdiu, non tiveron tempo de modificar o anexo de investimento, o anexo de subvencións do capítulo 4, e, non sei se falaron entre o goberno de coalición e, encima, o máis de algún modo máis rechamante de todo é que o acordo asinou un órgano manifestamente incompetente. Eu entendo que a tenente de alcaldesa, despois de haber estado gobernando durante a anterior legislatura, non a anterior, sino a anterior legislatura, saberá perfectamente que esta competencia reside única e exclusivamente na Xunta de Goberno local. Polo demais, sí que votamos en falta, porque, de algún modo, o feito de que se traia este expediente a este pleno por urxencia, saltándose os trámites preestablecidos de comisión informativa, podemos chegar a entender a urxencia e, dende logo, sempre nos vamos a manifestar a favor de tirar para diante, de remar a favor do Concello. Nunca vamos a obstaculizar que eso nunca vamos a obstaculizar o bo discurrir da xestión do Concello, pero sí que é verdade que votamos en falta no expediente, ou polo menos eu non o vin, algún documento que acreditase a urxencia de incluir este expediente neste pleno de hoxe. É dicir, según se comentou na xunta de voceiros, creo que para xustificar unha subvención, porque senón se perden os fondos, pero, ou polo menos, igual entendín eu mal, pero certo é que sí que votamos unha xustificación da urxencia para poder incluir este asunto na orde do día do pleno. Por lo demais, simplemente anunciar que o Grupo Socialista vai a votar a favor. Gracias. Grazas, señora Val. Señora Ferreiro, cando queira. Moi ben, en primeiro lugar, gustaríame poñer de manifesto o que tamén comentaba a nosa compañeira Marta, pois o noso descontento pola forma de actuar deste goberno ao traer ao pleno un asunto que non foi tratado previamente na correspondente comisión informativa e que pon de manifesto unha falta de previsión na preparación dos asuntos que deben vir ao pleno. Non procrastinen, planifiquen e envíennos a documentación con tempo suficiente para a súa adecuada revisión antes do pleno. E que, por certo, como consecuencia das presas, ven incompleta. Neste caso, falta un documento contable que nos aseguraría o que decía a compañeira Marta, a fiscalización previa do expediente.
Pois ben, indo ao fondo do asunto, pois estamos ante un caso similar ao anterior, no que o reparo se basea na insuficiencia de crédito ao considerar o interventor que o procedemento a seguir sería o dunha subvención en un contrato de menor de servizos, polo que estaríamos outra vez ante unha actuación administrativa incursa tamén en vicio de nulidade de pleno dereito como consecuencia da inadecuación de crédito orzamentario para dar cobertura ás obrigas económicas. Sen embargo, neste procedemento temos unha peculiaridade, que é que o Departamento Promotor instrumentou un acordo de coorganización entre o Concello de Santiago de Compostela e a Federación Alcer Galicia, suscrito pola señora Concelleira de Dereitos e Servicios Sociais, Promoción Económica e Xuventude, e o representante da Federación Alcer Galicia. Isto sí que reviste unha certa gravidade. Primeiro, por inventarse a figura de acordos de coorganización en vez de convenios de colaboración. E segundo, porque a competencia para a aprobación de convenios de colaboración, como xa dixo Marta antes, nos municipios de gran poboación corresponde á Xunta de Goberno local. É dicir, que a señora concelleira non ten delegadas competencias para comprometer gastos no marco dunha colaboración entre esa administración municipal e unha organización. En fin, seguimos coas irregularidades da xestión, pero se ven neste caso xa son exclusivas do actual goberno. Xa non poden botar balóns fora. Nada máis. Grazas, señora Ferreiro. Que anda para a réplica da señora Rozas. Cando queira. Por aclarar algunha cuestión, lamento que non tivera un expediente antes, que non pasara pola comisión informativa. Foi falado o venres na Xunta de Voceiros, como dixo a concelleira Marta Val, da súa inclusión na orde do día do pleno. Non hai ningún tipo de fondos nin subvención que corra o risco polo que introducimos esta proposta no pleno. A única intención de introducir esta proposta no pleno é que estaba preparada, estaba feita con todos os informes e queríamos tramitar o gasto canto antes, non? Teñen toda a razón de que deberá de terse introducido nesa comisión informativa, pero teño que recoñecer a miña sorpresa porque a crítica veña da concellera do Partido Socialista, de Marta Val, que penso que ten pois o récord de introducir cuestións por urxencias en comisións e en plenos. Sobre outras cuestións que se comentaron, non? A proposta está feita como un acordo de coorganización, non de colaboración. Discrepamos con todos os nosos respetos dende a asesoría xurídica de servizos sociais con ese reparo. Entendemos que non era unha subvención, aínda que se o fora. Claro que non había tempo de modificar ese anexo de subvencións, pero entendemos que é unha xornada na que nós facíamos conxuntamente coa Asociación de Enfermos do RIL. E dai, pois, este procedemento que se asumiu, trasladamoslle o AD. Se quería o pre-AD tamén o podíamos ter trasladado, pero eu pensei que quería a operación en definitiva, que se tramitou con tempo en forma. Ese contrato menor foi tramitado, foi mirado por contabilidade, foi mirado por intervención e despois no procedemento de pago, cando chegou a factura, pois considerouse que o procedemento non era o máis aceitado. Intentaremos dende servizos sociais nunha próxima ocasión pois aclarar ben coa intervención municipal cal ten que ser o procedemento, pero insisto que para nada había unha cuestión intencionada, senón o que había era un interese por parte de servizos sociais de realizar unhas xornadas para os veciños e veciñas de Santiago que padecen a enfermidade do RIL. Nada máis pola miña parte. Grazas, señora Rozas. Señora Val. A ver, eu non sei se quedou clara a miña intervención. Nunca vamos a impedir que se metan cousas por urxencia. Así que agradeceríamos que se convocara unha comisión extraordinaria urxente de Facenda como se exixía durante o anterior mandato e que entendemos que é o adecuado e o axeitado. Pero bueno, por outro lado, insisto, nunca vamos a poñer pedras no camiño, porque se os expedientes están listos para tramitar, estupendo, paguemos, tramitemos os expedientes. Era a filosofía do anterior goberno e o Grupo Municipal Socialista non vai a cambiar de filosofía. O que sí queremos poñer o foco é no aspecto cualitativo importantísimo, é dicir, eu entendo que pode haber problemas de xestión na maquinaria municipal, entendemos que iso hai que irlo mudando, hai que ir implantando as instruccións, os mecanismos para ir mellorando eso desde o punto de vista técnico, pero dende logo aquí hubo unha manifesta actuación inadecuada desde o punto de vista político. É dicir, a concelleira María Rozas sabe perfectamente que non ten delegadas as competencias na materia e aínda así
asinou un acordo de colaboración, convenio, ou como lle queira chamar, que implicaba obrigas económicas para a Facenda Municipal sin fiscalización do gasto, con lo cual realmente permítanme realmente decir que estamos totalmente de acordo co informe da intervención, porque é o ABC da xestión pública, querida concelleira, e malamente vamos a conseguir que a maquinaria municipal funcione si os que estamos na cúspide dos departamentos pois actuamos de xeito pois manifestamente irregular, como queda claro neste caso. Polo demais, pois manifestar o voto a favor do Grupo Socialista, como xa dixemos anteriormente. Grazas, señora Val. Señora Ferreiro. Pois nada, simplemente dicir que antes de comprometer o crédito que se aseguren da viabilidade tanto legal como financeira das actuacións que van a realizar, e tamén que, señora Rozas, vostede xa non é primeriza no Concello, xa conta con experiencia suficiente tamén para saber que non ten as competencias delegadas para asumir estes compromisos de gasto. Nada máis, o noso voto vai a ser a abstención. Grazas. Solicítame a señora Rozas como propoñente un minuto para aclarar simplemente unhas cuestión. Sí, de forma moi breve. Eu agradezo toda a experiencia que me achacan e o coñecemento na xestión pública, pero aquí houve un informe de técnicos municipais e unha proposta de técnicos municipais, que non é decisión miña, senón dos técnicos. Sí que se fiscalizou, que é o que quería aclarar. Sí que houve unha fiscalización. Houve unha fiscalización dun contrato menor, que foi tramitado como contrato, e hai unha discrepancia entre aquí se tiña que ser contrato ou subvención. En servizos sociais mantemos que era pois, unha prestación dun servizo. Simplemente quería aclarar eso no minuto por alusións e aclaracións. Sí. Espere que poño un minuto. A ver, agora, cando queira. A ver, o acordo do que trae causa todo isto non foi fiscalizado. Foi fiscalizado, concelleira? Non, foi fiscalizado o acordo de colaboración coa asociación? Non foi fiscalizado. Non interrompan, por favor, non é un debate. Remate o seu minuto. Que provoca a nulidade de todo o expediente. Eu, de verdade, entendo que unha boa maneira de mellorar é empezar a recoñecer cando un se equivoca, porque outros o fixemos, a verdade. Outros o fixemos e penso que é un bon mecanismo para mellorar as cousas. Nada máis, gracias. Grazas, señora Val. Procedemos á votación, señor secretario, cando queira. Ben, entendo que ratificaron a inclusión do asunto na orde do día, xa que o debateron. Pasamos logo. Resolver a discrepancia e o reparo que contén o informe de intervención número 2019/2023 de data 30 de decembro 2023 en relación coa nova factura F/2024/411 2024/5010019 expedida o 18 de xaneiro de 2024 por Autocares Rías Baixas S.L. por importe de 2.103 euros e 20 céntimos. Votos a favor, grupos municipais, BNG, Compostela Verde Socialista, votos en contra, non hai abstencións, Grupo Municipal do Partido Popular, apróbase. Pasamos ao capítulo de proposicións, neste caso a primeira presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para o posicionamento empresarial de Santiago de Compostela no mundo lusófono como capital alternativa a Lisboa. Defende o señor Berea. Sí, quixera comezar dando as gracias aos compañeiros do BNG e do Partido Socialista polas súas palabras ao noso compañeiro Jesús Pampín. Eu buscaba un adxetivo para intentar definilo e voume quedar, creo que imos coincidir todos, con que era un home xeneroso, en todas os matices que poida ter este adxetivo, non? E sobre todo un apaixoado da nosa cidade, e vou a decir máis, é un apaixoado da actualidade informativa da nosa cidade, porque eu coincidía con el, senón todos os días, prácticamente todos os días, ali en Puente Castro, diante da Rosaleda. Eu ainda non lera a primeira hora da mañá, ainda non lera a prensa, xa me estaba botando a bronca ou dando algún consello do que estaba nese mesmo momento pois xa publicado. Por lo tanto, creo que o máis importante é que deixa un bo recordo neste Concello, onde foi moitísimos anos concelleiro, e un bo recordo tamén en todos os membros, por suposto, do Partido Popular e tamén do BNG
e do Partido Socialista. Imos xa coa proposición. Traemos hoxe dúas propostas que teñen moito en común. Teñen moito en común porque nós cremos que Santiago ten que recuperar o protagonismo internacional. Por qué? Pois porque está na nosa esencia e non debemos perder outros 4 anos pois encerrados en nós mesmos, non? Santiago necesita abrirse ao mundo como pois nós necesitamos respirar, non? E creo que con matices pois tamén todos compartimos isto, non? Os matices veñen pois cando chega o momento de poñelo en práctica. Neste último ano, a única política de internacionalización ou de posicionamento internacional da cidade que nos coñecemos pois foi a perogrullada que dixo o goberno do BNG e Compostela Aberta a semana pasada de que os aeroportos teñen que coordinarse. Bueno, pois benvidos a unha evidencia. E como non, pois terminan co seu mantra habitual, botarlle culpa a outras administracións, quizáis para esconder que baixo o mandato do BNG e Compostela Aberta nestes meses, pois o resultado é que estamos perdendo conexións aeroportuarias internacionais. Ese é un dato real, ese é un dato obxectivo. Nós queremos ser unha oposición útil, co obxectivo de que os cidadáns pois, nos poidan ver como un futuro goberno útil, e, por tanto, traemos propostas concretas fronte ás habituais declaracións ocas deste goberno. Propostas que poderán gustar máis, poderán gustar menos, pero son concretas, específicas, para abrir accións de goberno. A que se vai a debatir despois de Santiago como a primeira cidade española que poida ser cidade europea da xuventude, e a que imos a falar agora que pois poñer en marcha medidas, accións políticas ou programas de atracción de investimentos aproveitando as sinerxias da lusofonía cun obxectivo ambicioso, por suposto, como é conseguir que Santiago sexa unha capital alternativa a Lisboa. Europa supón moitas cousas, pero a máis importante é a eliminación das fronteiras e, polo tanto, a reunificación de povos irmãos, neste caso, Galicia e Portugal. De Ferrol ao Porto hai aproximadamente na fachada atlántica 6 millóns de habitantes. Se ampliamos de Ferrol a Lisboa, estamos xa por riba dos 9 millóns. Polo tanto, pois unha macrorexión superior ao que pode ser Holanda e Bélxica. Hai unha tremenda forza económica e empresarial que está a darnos todo un exemplo de construir, ou neste caso, reconstruir unha nova comunidade. A punta de lanza hoxe desta integración imparable están sendo os operadores económicos. Dou 3 datos. As exportacións de Galicia a Portugal incrementáronse nos últimos 20 anos de 1.400 a 3.200 millóns. Este dato, que é moi relevante, prácticamente o 30% do total de exportacións de Galicia son a Portugal, e calcúlase que pode haber unhas 500 empresas galegas só no norte de Portugal. Por tanto, a pregunta que facemos hoxe aquí é se como cidade queremos aproveitar ou non esta oportunidade. Preferimos deixalo pasar? Preferimos decir que sexan outras administracións as que traballen neste eido? Santiago, para nós, ten todo o que se necesita para poñer en marcha unha estrategia política ambiciosa para convertirnos nunha porta de entrada alternativa empresarial a Lisboa. Moito nos tememos que non hai ambición política, porque para levar isto a cabo necesítase un brazo político con liderado e, como digo, entendemos que hoxe non existe nesta cidade. Unha porta de entrada alternativa a un mercado potencial de 280 millóns de persoas, no continente americano, Brasil, 200 millóns, continente africano, Angola e Mozambique, e tamén a entrada no continente asiático. Queremos aproveitar isto ou non queremos aproveitalo? As relacións culturais reforzan as relacións económicas e, por tanto, remato xa, nós si queremos intentalo, deixamos algunhas ideas, medidas concretas, específicas, como digo, para que o goberno decida se lle interesan poñelas en marcha ou se, bueno, pois deciden completalas con outras, non? Unha oficina única para atender os investimentos e buscar tamén oportunidades fora, non simplemente esperar a que chamen a porta, un fondo de capital risco que financie proxectos tractores para Compostela, xornadas bilaterais de investimento, son moitas as medidas que se poden poñer en marcha, pero necesitamos ambición política.
Hai competencia entre as cidades para atraer investimentos, aproveitemos as portas que nos abre a sorte única, temos unha sorte única de ser competentes en castelán e en portugués. Por lo tanto, construamos unha cidade aberta, dinámica e creativa. Ben, moitas gracias para a aclaración por algunhas persoas, como dedicou unha parte da súa intervención a lembrar o compañeiro exconcelleiro Jesús Pampín, que lóxico non lle cortei o tempo. Pasamos agora á intervención da señora Rozas, cando queira. Moi bo día a todas e a todos. Pois eu quero parabenizar o Partido Popular por esta proposición, porque parabenizalos tamén é parabenizar un cambio de rumbo, xa que na pasada campaña electoral, despois de todo o que ocurriu nesa campaña relacionado coa lingua, pois agora volven o rego da lingua e volven o rego dun uso que procura aproveitar as potencialidades que temos na nosa lingua. E aínda máis, as potencialidades e as oportunidades no ámbito internacional. Tiña que comezar por aquí, porque penso que era necesario facer esa chamada de atención, porque o discurso que tivemos que oír por parte do Partido Popular na campaña electoral á Xunta de Galicia vinculado coa nosa lingua, pois foi un discurso de división, totalmente ao contrario do que se propón nesta proposición, totalmente contrario ao que defende aquí, e por iso pois agradecer ese propósito de emenda por parte do Partido Popular. Penso que merece os nosos parabéns, que se dean conta de que o galego multiplica e non divide. Entrando en materia na proposición presentada, e voume referir só á proposición presentada, porque unha vez máis o voceiro do Partido Popular acaba de facer un exercicio de falar na súa intervención case de todo, excepto da proposición que presenta. Dende o goberno local pensamos que Santiago ten que ter un posicionamento central como unha das capitais da lusofonía. Consideramos que o Concello de Santiago é unha capital lusófana e así o entendemos dende a perspectiva de aproveitar as súas oportunidades. Non é algo novo, non é unha novidade, así o entendeu o conxunto da Corporación Municipal en novembro de 2016, que decidiu solicitar a incorporación do Concello calidade de observadora na UCLA, na Unión de Cidades Capitais de Lingua Portuguesa, e que fomos admitidos no 2017. E, de feito, ao fío desa inclusión, realizáronse xornadas en Santiago tituladas A Lingua como Oportunidade. Recordo ben porque eu estiven aí, participei nesas xornadas. Dito isto, eu tal vez faría unha emenda in voce ou un enfoque diferente da proposta de acordo, porque estando compartindo a argumentación, penso que non temos que competir con Lisboa, non temos que ser capital alternativa de Lisboa. En tal caso, creo que a proposta debería ser en colaboración con Lisboa, non? Por que? Creo que os motivos son varios. Primeiro, é obvio que é bastante pretencioso pretender competir o Concello de Santiago cunha capital de Lisboa, que é un centro neurálxico dunha área metropolitana de case 3 millóns de habitantes e unha das zonas máis industrializadas da Península Ibérica. Non o digo por falta de ambición, ao contrario. Creo que aí temos que traballar no conxunto e a colaboración dos diferentes países lusófanos, e aí estamos traballando. Vou poñer un exemplo na liña que estamos a desenvolver, que é o proxecto Iberobío, un proxecto que ten como objetivo a consolidación, o posicionamento e a internalización do sector biotech ibérico. Un proxecto que está contemplado cunha colaboración estratégica entre diferentes administracións e que ten unha relación moi estreita Galicia con o norte de Portugal. Eu penso que este é o modelo que temos que seguir, non? E por iso dicía antes que o modelo ten que ser a colaboración e non ser capital alternativa de Lisboa. Estamos a traballar en diferentes posicionamentos de internalización do Concello de Santiago, pero sí que é certo que, pensando no mundo lusófono, creo que sería moi interesante e que podería axudar moito, e remato con isto, que a Xunta de Galicia nos apoie nese obxectivo. E por que digo isto? Digo isto porque, como ben saben, hai 10 anos da Lei Paz Andrade, da lei aprobada para o aproveitamento da lingua portuguesa e vínculos coa lusofonía,
que penso que o propio goberno da Xunta está a desenvolver pois cunha lentitude que debería darlle outro impulso, non? Nada máis, ese creo que é outro tema. Moitas gracias. Grazas, señora Rozas, polo Partido Socialista. Señora Castro, cando queira. Moitas grazas, señora alcaldesa, bo día, compañeiras e compañeiros de corporación. Un saúdo especial tamén para Miriam Prieto e Julio, que nos acompañaron a primeira hora desta mañá. Ben, concordarán conmigo que para mellorar o posicionamento empresarial de Santiago de Compostela, en xeral, é necesario atraer máis empresas. E para atraer máis empresas é necesario contar con máis solo industrial. Isto é unha cuestión que nós xa trouxemos a pleno en febreiro, desde logo contou co respaldo de toda a corporación, polo que hoxe procuraremos ser recíprocos na nosa votación. Porque efectivamente nós coincidimos no obxectivo de impulsar o crecemento económico e industrial de Santiago de Compostela. E por que comezo falando do solo industrial? Pois porque na proposición que se trae hoxe aquí por parte do Partido Popular fixa como espello no que mirarnos a Lisboa. Lisboa, que como saberán vostedes, supoño, ven de impulsar unha macroárea de parques industriais con medio centenar de áreas empresariais especializadas na automoción, no metal, o textil e a química. Claro, esta é unha situación que contrasta e de que maneira coa nosa. Sen solo industrial para poder crecer con 3 polígonos na zona norte á espera de ser desenvolvidos, por iso nós, en febreiro, trouxemos a este pleno e pedíamoslle celeridade á Xunta a través de Xestur para crear máis solo e tamén, por suposto, lle reclamábamos ao Concello que faga os seus deberes e redacte eses plans parciais dos outros 2 que se viron afectados polo orbitaliño. Falo disto tamén porque son actuacións concretas, desas actuacións concretas das que falaba o voceiro do Partido Popular, o señor Berea. Por seguir coa comparación con Lisboa e con Portugal en xeral, poderíamos falar tamén, e como falei hai un momento do solo industrial, do prezo dese solo industrial. Na Sionlla, como saben, só quedan 7 parcelas dispoñibles que están reservadas a empresas do eido biotecnolóxico e o seu prezo está ao redor de os 80,5 euros por metro cadrado. E gustaríame lembrar unhas palabras da responsable da Cámara de Viana que dicía: en Portugal, pedir 60 euros por metro cadrado se considera un prezo alto. Polo tanto, para poder competir, pois quizás deberíamos ver tamén esa táboa de precios, que, por certo, é unha táboa que se fixa desde a Xunta de Galicia e non desde o Concello. E, por outra banda, xa en termos xerais, pois podería parecer, aínda que estou segura que esa non é a intención desta proposta, que esta proposta pois está escrita desde unha dinámica de, bueno, pois querer estar por enriba do país veciño, dos nosos veciños de Portugal, que está moi ben ser competitivos e, como decía a compañeira María Rozas, pero por que plantexar isto a modo de competición e non de colaboración? Segundo as reglas do comercio internacional que debuxaba o economista Paul Krugman, é bo que aos nosos veciños falo do país veciño Portugal, lles vaya ben, porque se xera o que el definía como círculo virtuoso de crecemento, inversión e desarrollo. É dicir, non se trata de ser unha capital alternativa, senón de apostar por un crecemento mutuo. E, por último, na proposta de acordo, reclámase que o goberno local poña en marcha medidas políticas orzamentarias e administrativas. E se volvemos tamén ao espello de Lisboa, a esa macroárea de parques empresariais da que falei aí un pouco, que se puxo en marcha, hai que dicir que esta iniciativa xurdiu da alianza entre Braga, Guimarães, Barcelos e Famalicao, 4 municipios, formando unha alianza supramunicipal, pero que ten apoio doutras administracións. Nós creemos que ese é o camiño da colaboración ou da coordinación entre diferentes administracións. Non se trata de botarlle a culpa a nadie nin botar balóns fora. Por lo tanto, nós imos apoiar esta iniciativa de calquera xeito, pero sí que nos gustaría que na proposta de acordo pois estaríamos, bueno,
máis a favor de que, ao terminar a proposta do acordo, puderamos engadir buscando o apoio e en coordinación con outras administracións públicas. Nada máis. Moitas grazas. Grazas, señora Castro. Ten a palabra para a réplica o señor Berea, cando queira. Sí, dentro da previsibilidade habitual da resposta do Goberno non quedou claro se iban a apoiar ou non a moción. Como dixo que quería mellor facer algún cambio, non? De capital alternativa, desto. Hai apoio. Bueno, pois simplemente agradecer o apoio do Goberno, agradecer o apoio do Partido Socialista e ningún problema en incorporar esa engádega ao final da mesma. De acordo. Señora Rozas, non sei se quere intervir. Sí, bueno, pensei que fora o suficientemente clara na miña primeira intervención. Non suelo parabenizar moitas propostas do Partido Popular, así que se empecé a intervención parabenizando, pois efectivamente porque o goberno local vai a votar a favor desta proposta, non? Simplemente facía o comentario de unha emenda in voce porque no seu punto de acordo falan de capital alternativa a Lisboa e a min parecíame que máis que facer a competencia, como dixo Mila Castro, a Lisboa, pois tiña que ser unha mención á colaboración con Lisboa como con calquera outra cidade do mundo lusófono. Un dos obxectivos que temos como goberno, antes na miña intervención enfoqueina máis sobre a importancia e o potencial que temos co galego, coa nosa lingua, para atraer pois investimentos e empresas e negocios para a cidade. Outro dos obxectivos que temos como goberno na área de promoción económica e que seguro que non é descoñecido para todas e todos vós porque está no noso programa electoral é a Oficina de Captación de Investimentos, non a atracción de empresas a Santiago, pero iso creo que o comentou moi ben Mila Castro, tamén parte da necesidade de ter solo industrial, de que sexa industrial e non para comercio, como aconteceu no pasado. Así que, pola miña parte, nada máis, o voto a favor. Señora Castro, non sei se quere engadir algo, non? Non, solamente agradecer ao Partido Popular e ao voceiro que admita esa engádega. Moi ben, pois pasamos logo á votación. Sí. Para rematar, o mellor como a señora concelleira firma convenios pensando que pode firmalos e non pode, se fai unha emenda en voce, pois é lóxico que dende o grupo do Partido Popular tiñamos dúbida de se estaba a favor da proposta ou se era necesario unha emenda en voce. Por lo tanto, pídolle que sexa máis clara nas súas respostas ás propostas do resto de grupos. Ben, pasamos á votación logo, acrecentando a proposta o que comentou non a compañeira do Partido Socialista de buscando o apoio e a colaboración de outras administracións ao final, que entendo que é aceptado. Cando queira, señor secretario. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para o posicionamento empresarial de Santiago de Compostela no mundo lusófono como capital alternativa a Lisboa. Votos a favor. Unanimidade. Apróbase. Pasamos daquela a seguinte proposición, tamén do Partido Popular, para que Santiago se postule como candidata para ser capital europea da xuventude do ano 2028, unha proposta que ten unha emenda presentada polo Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta, quen a defende, señor Rubio, cando queira. Santiago de Compostela, coa súa rica historia, cultura e a súa activa comunidade xuvenil, é unha cidade, sen dúbida, singularmente idónea para aspirar ao título de Capitalidade Europea da Mocidade. Esta proposta fundamentámola na destacada relevancia histórica e cultural de Santiago, así como na dinámica e comprometida poboación nova que a distingue. A nosa cidade ostenta unha herdanza cultural e histórica que a sitúa como un epicentro de interese para a mocidade de toda Europa. A súa designación como Patrimonio da Humanidade pola UNESCO e o seu recoñecemento internacional como destino de peregrinación confiren a Santiago un atractivo único e universal. A presenza tamén da prestixiosa Universidade de Santiago de Compostela e unha comunidade estudantil diversa e activa consolidan a súa reputación como un enclave académico e xuvenil de relevancia europea. Dende o Partido Popular realizamos a proposta tendo en conta o seu impacto nos seguintes eidos. Promoción turística, designación como capital europea da mocidade, incrementaría a visibilidade internacional de Compostela, atraendo un maior número de mozos e mozas visitantes e promovendo, sen dúbida, un turismo sostible.
Un impulso económico porque a celebración de eventos e actividades xuvenís potenciaría o desenvolvemento económico local, ofrecendo oportunidades comerciais para as empresas e emprendedores e emprendedoras novos. Desenvolvemento xuvenil, sen dúbida, porque poderían implementarse programas e servizos específicos destinados a atender as necesidades e aspiracións da mocidade de Compostela, incentivando a súa participación activa na vida comunitaria e cultural da cidade e, por suposto, o noido de intercambio cultural. Ben certo é que dende o seu nacemento, dende o nacemento das capitales europeas da mocidade, nunca unha cidade española conseguiu chegar a selo, sí, ser finalista no proceso de selección, pero non chegar a ser capital europea da mocidade. Nos confiamos, sen dúbida, que con traballo e co apoio deste pleno municipal, Compostela seguro que se podría acadalo. Por tanto, nos, polo seguinte, pedimos que o Pleno adopte o seguinte acordo. O Pleno do Concello de Santiago insta ao correspondente órgano de goberno local a que realice as accións necesarias para candidatar ao Santiago de Compostela como capital europea da mocidade para o ano 28. O leo textualmente porque a emenda registrada de sustitución por parte de Compostela Aberta e Bloque Nacionalista é complicadísima de aceptar porque non hai plazos. É dicir, nos decimos no 28 porque o seguinte ano que é elexible a capital europea, o 27 acabase de elexir, coido que persoalmente, profesionalmente, coido que hai tempo máis que suficiente para traballar nunha proposta potente, para poder candidatarse, e o meu problema é que aprobar en pleno cousas que non teñen unha data, pareceme un brindis ao sol, e non me gusta iso. Moitas grazas. Grazas, señor Rubio. Señora Rozas, cando queira. Ben, despois explicarei o motivo da emenda. Primeiro, quero agradecer a proposta, pareceme unha proposta moi interesante, a ver se nesta ocasión, na miña intervención, son o suficientemente clara. Pareceme unha proposta moi interesante, concordo en que sería moi importante para a nosa cidade, para Santiago, ser capital europea da xuventude, sería un recoñecemento importante, non só un beneficio para Santiago en clave económica, en clave de políticas juvenís, en clave intercambio cultural, senón tamén un recoñecemento á súa trayectoria no marco de políticas públicas de mocidade. E aí vou a explicar o contido da emenda e por que está así plantexada, non? Porque, por desgraza, a día de hoxe, é difícil pensar que no momento no que nos atopamos poidamos aspirar con certas garantías a que Santiago sexa capital europea da xuventude. Vou non explicar por que chegamos a esta conclusión, porque vai relacionado, como decía antes, coa presentación da emenda. Aspirar á capitalidade europea de xuventude no 2028 supón presentar a solicitude agora en febreiro do 2025. Sei que faltan 10 meses, pero se miramos, que seguro que vostede o mirou, os requisitos fundamentais para entrar no grupo das 5 cidades finalistas, pois os requisitos son experiencia e trayectoria da cidade en políticas de xuventude, integración da xuventude na toma de decisións, nomeadamente asistencia de orzamentos participativos para a mocidade e o deseño da candidatura, porcentaxe do orzamento para a mocidade sobre o total municipal, entre outras cuestións. Un dos requisitos que tamén se establece que se deben caracterizar as candidaturas pola súa coherencia, pola súa credibilidade e polo seu compromiso ao longo prazo. As políticas municipais do Concello de Santiago, estou segura, en mocidade estou segura que Borja Rubio está de acordo comigo, pois as políticas que se teñen realizado na trayectoria do Concello de Santiago tal vez non sexan nin as máis relevantes, nin teñan o suficientemente peso nas políticas municipais, nin foran coherentes co paso do tempo, nin houve un compromiso ao longo prazo, que son cuestións obrigadas para presentar esta candidatura. Por exemplo, vou poñer un par de exemplos. Na participación, cuestión que se avalía nas candidaturas. Na participación da mocidade,
a través de orzamentos participativos, houve orzamentos participativos no goberno 2015-2019 en Mocidade, pero despois desapareceron. Agora volvéronse a incorporar, pero é unha falta de continuidade e de coherencia que é o requisito solicitado. Nos estamos a traballar dende a Consellería de Xuventude para cumplir con eses requisitos. Estamos a traballar para cumplir e implementar políticas que nos permitan avanzar nese sentido. Recuperamos os orzamentos participativos, estamos cun impulso e unha recuperación tamén de diferentes políticas para a xuventude, incrementamos o orzamento un 87% en comparación co ano anterior e ten 5 veces máis orzamento que fai 10 anos, pero aínda así creo que hai cuestións que temos que avaliar, máis alá de que haxa un avance nunha maior participación da mocidade, un maior peso nas políticas para a xuventude dentro do Concello. Eu considero, e así o revisei co Departamento Técnico, que non hai unha trayectoria agora mesmo para poder, que é o que se require, para poder facer unha candidatura sólida para febreiro de 2025, porque ainda que quedan 10 meses, o que se avalían son trayectorias de prazos pois amplos, non? Coa garantías de chegar a esa ronda final, a eses últimos 5 candidatos para a capitalidade europea. Recoñezo que aceptar a proposta tal e como está, que é moi interesante que esta decisión e que sexa Santiago capital europea, pois tal vez sería unha decisión precipitada e non lograríamos o noso obxectivo, en lugar de incrementar a reputación de Santiago de Compostela como cidade pensada para a mocidade, o que pode pasar é que corramos o risco de que aconteza xusto o contrario. Porque debemos ter en conta que nesta candidatura competiron cidades con moitos máis recursos, con moita máis poboación e con moita máis trayectoria en políticas de mocidade que non ten o Concello de Santiago, cidades como Barcelona, como Málaga, como Vilna, como Newcastle, como Manchester, e non foron escollidas. Entón, a proposta de enmenda e o tempo que me pase, quitemo da segunda quenda, a proposta da enmenda está pensada en conseguir esa trayectoria, e para iso tamén necesitamos o compromiso de toda a corporación municipal. Non estamos de acordo que o Concello de Santiago ten que aspirar a ser capitalidade europea da xuventude, creo que ten moitísimo potencial para facelo, pero isto pois existe un esforzo común de todas, existe un compromiso cara ao futuro coas políticas da mocidade, coa participación juvenil do Concello, non? E consideramos que cara ao futuro, pois con esa consolidación de políticas, co compromiso de todos os grupos, si estaremos en condicións de aspirar con garantías de éxito. Gracias, señora Rozas. Ten a palabra a señora Val. Gracias. Bueno, pois dende o Grupo Socialistas adiantamos que apoiamos esta proposta presentada polo Partido Popular para que Santiago de Compostela pois aspire a capital europea da mocidade. Esta iniciativa non só representa un recoñecemento ben merecido para Compostela, sino tamén que ofrece unha serie de beneficios tangibles e oportunidades de desenvolvemento que non podemos desaproveitar. Santiago de Compostela, coa súa historia, a súa oferta cultural e a súa activa comunidade juvenil, gracias en boa medida á universidade, é unha cidade idónea para aspirar a este título. A nosa cidade posee características propias que posibilitan que sexa un epicentro de interese para a mocidade de toda Europa. O Camiño de Santiago atrae cada ano a miles de visitantes de todas as idades, pero especialmente aos mozos. Non teñen nada máis que ver pois como está estes días a Praza do Obradoiro, que atopan na nosa cidade un lugar cheo de historia que combina a tradición coa modernidade. Somos tamén a porta de entrada para toda Galicia, que fai que dende Compostela se poda disfrutar de todas as experiencias que o noso país ofrece. Ademais, na nosa comunidade estudiantil da Universidade de Santiago consolidan a reputación de Santiago como enclave académico e juvenil de gran importancia a nivel europeo. E así o confirman as cifras de programas como Erasmus. O ano pasado, máis de 300 alumnos de toda Europa escolleron Compostela para vivir esta experiencia. De todos eles, o 75% foron mulleres. Así mesmo, a designación como capital europea
Europea da Mocidade pois brindaríanos máis visibilidade e recoñecemento a nivel internacional. Ser seleccionada para esta implica que a cidade é percibida como un lugar dinámico, innovador e comprometido co benestar e co futuro dos seus mozos e mozas. Isto pode ter un impacto positivo na imaxe da cidade e na súa capacidade para atraer investimentos e talento novo doutras partes de Europa. Unha imaxe necesaria nun país que ten que facer fronte nas próximas décadas ao reto demográfico. Doutra banda, esta designación permite á cidade destacar e fortalecer a súa infraestructura e servicios dirixidos á mocidade. Isto inclúe a mellora de instalacións deportivas, culturais e belecer, así como o desenvolvemento de programas e actividades educativas, artísticas e de voluntariado. Todos lembramos a designación de Santiago de Compostela como capital europea da cultura no ano 2000, como un fito histórico e cun impacto profundo e durareiro na cidade e en toda Galicia. Ao longo dese ano, a cidade converteuse en escenario de diversos eventos culturais, exposicións, concertos, espectáculos e actividades que celebraron a diversidade e a creatividade europeas, atraendo a visitantes de todas as partes do continente e máis aló. E tamén supuxo, por exemplo, a inauguración do Centro Galego de Arte Contemporáneo. En definitiva, a proposta para que Santiago de Compostela aspire ao título da capital europea da mocidade representa unha oportunidade para a nosa cidade e imos apoiala. Se esta iniciativa segue adiante, será necesario o esforzo conxunto e a colaboración de todas as administracións e de todos os sectores da sociedade para logralo. Nada máis. Grazas, señora Abal. Tempo de réplica, de segunda intervención, señor Rubio, cando queira. Bueno, conseguín que lle gustara a señora Rozas a proposta, non conseguín os parabéns como na anterior, pero bueno, seguirei traballando para acadalo. Dúas cousas, eu non estou de acordo ca lectura que se fai de que o que é fundamental para poder candidatarse é a traxectoria en políticas municipais, non o vexo en ningún... nas ideas fortes ou nos criterios de selección, porque o que fala en todo momento é da participación, da implicación dos... Sí que hai que mandar unha memoria detallada dos anos anteriores, pero focalízase sobre todo no peso que ten a mocidade e a participación xuvenil no propio proceso do proxecto. É dicir, a mocidade debe estar no centro da solicitude e o proceso de implementación. De feito, a solicitude ten que ser feita por o Concello e unha entidade do terceiro sector, non só por parte da administración pública. Tense que demostrar que a toma de decisións que se vai a facer para o proxecto é unha toma de decisións conxunta por modelos participativos. E ten que ter unha dimensión europea. E estes tres son os eixos polos que se vertebra toda candidatura que se fai a esta capitalidade europea da mocidade. É certo que Barcelona non o conseguiu, que Manchester non o conseguiu, pero que eu creo que Compostela é moito máis idónea que estas cidades para ser capital europea da mocidade, e non me quedo só aí, porque cidades como Braga, como Maribor, como Cascais, xa foron capital europea da mocidade. Entón, non é a volumen, non é por habitantes, non é simplemente por unha proposta atractiva, e como dixe na miña primeira intervención, coido que Compostela é idóneo. Non vou a valorar, non é o momento, de valorar as políticas en materia de mocidade que se levan desenvolvendo nos últimos anos neste Concello, non só nos últimos 4, podería irme aos últimos 8. En canto aos orzamentos participativos e orzamento incrementado de xuventude, é maravilloso decir que incrementamos o orzamento de xuventude. Eu estou moi contento de que se aumente o orzamento en xuventude, pero é certo que, bueno, aí facemos ás veces un pouco de decir, presentamos programas que son para menores de 12 anos en centros escolares que poderían ser ter financiado en educación, con orzamento de xuventude, entón sí, facemos orzamento, incrementamos orzamento en xuventude, pero despois executamos gastos en materias que o millor non se axustan exactamente á mocidade, non? Eu, de verdade, cóstame moitísimo, encantaríame poder aceptar a emenda e que houbera unha unanimidade e un posicionamento claro deste pleno municipal, desta corporación, cara a candidatar a Compostela para a capital europea da mocidade. Pero é que sin un horizonte, é dicir que se estudará ou que se candidatará ou é como, para min, personalmente, como non decir absolutamente nada, co cal sinto moitísimo, pero non poderei, non podo aceptar esta emenda. Moitas grazas polo apoio do Grupo Socialista e espero tamén dar as grazas ao
os grupos de Compostela Verde Bloque polo apoio a esta proposta. Grazas, señor Rubio. Ten 30 segundos menos, señora Rozas. Non sei se o resto de voceiros tiveron ocasión de mirar as preguntas e a solicitude de información que trasladan para poder presentarte a Capital Europea da Xuventude. Porque nesas preguntas, en esa solicitude de información, seguro que o señor Borja Rubio sí que o mirou, falase da trayectoria, falase do porcentaxe do orzamento para a mocidade sobre o total da porcentaxe municipal dos últimos anos. Señor Borja Rubio, podemos mirar fai 4 anos, podemos mirar fai 8 e podemos mirar incluso fai 10 do peso que ten as políticas de mocidade no orzamento municipal do Concello de Santiago. Fai 10, 0,17%. Fai 2, 0,20. Fai actualmente 0,40. Claro que non se trata desto da poboación que teña Santiago, hai outras cidades que sen ser Barcelona, sen ter grande poboación ou ser grandes cidades conseguiron ser capitales europeas de xuventude, pero tiñan unha trayectoria en políticas municipais. En mocidade de facía moitísimos anos e non era unha cuestión de facía uns meses. Temos moito aínda por facer no Departamento de Mocidade. Eu penso que temos moito por facer para poñer as políticas de xuventude no eixo principal das políticas municipais, porque nestas candidaturas non se avalía que o Concello de Santiago teña moitos visitantes que son mozos e mozas ou que teñamos moitos Erasmus vinculados á universidade. O que se avalían son as políticas municipais e creo que entre todos os grupos, porque todos pasamos por aquí, pois temos que facer unha revisión do acontecido, non? Nestes anos, enmarcarnos como un obxectivo ambicioso, facer políticas municipais en mocidade que sexan cun impacto importante na nosa cidade e incrementar ese peso do orzamento das políticas de mocidade no orzamento municipal. Claro, decía vostede, abren un abanico e integran políticas e actividades que son para menores de 12 anos. Ten vostede razón. Sabe por que o facemos? Porque nos trasladan desde os centros educativos que esas propostas que facemos inicialmente os centros de secundaria, porque inicialmente van a secundaria, son interesantes tamén de realizar en idades máis temperas. Grazas. Ten a palabra a señora Val, cando queira. Bueno, nada, gracias, reiterar o noso apoio á proposición presentada polo Partido Popular e tamén realmente, bueno, decir que si realmente estamos todos de acordo e o equipo de goberno tamén está de acordo en esta iniciativa, que mellor maneira de intentar de manifestar que estamos de acordo que intentar polo menos levar a cabo, a verdade, se non o intentamos, entendemos que é un reto, a verdade, é un reto importantísimo, pero é un reto que realmente incluso axudaría un pouco o que acaba de dicir a concelleira Rozas, é dicir, axudaría a catalizar unha mellora nas políticas de xuventude que de algún modo o que acaba de dicir a concelleira María Rozas, con lo cual, bueno, o goberno municipal ten que asumir retos cun horizonte temporal e ten que intentar cumplilos. Se non o intentamos, pois malamente podemos acadar os nosos obxectivos. Nada máis, gracias. Grazas, pois... Vale. Espere un minuto. Cando queira. Reitero que, aínda que haxa algunhas das preguntas, porque parece que o todo, reitero, e iso, todo o formulario, precisamente unha das cousas que se valoran na candidatura á capital europea, que acaba de decir a señora Val, é dicir, que sexa un catalizador que sirva para impulsar políticas en materia de mocidade ao longo dos anos, porque o que se ten que presentar non é unha actividade concreta, é un ano de políticas, é un camiño que percorrer. Entón, esa é unha das cousas. Non sei se coñece a realidade estou convencido de que sí, das políticas de mocidade en Braga, en Cascais, no resto de capitales europeas. Podo asegurarlles que nin o orzamento, nin as políticas, en algúns dos casos, no momento no que se candidataron, eran moitísimo mellores que as de Compostela. Porque isto é un paso cara adiante, non cara atrás. Moitas grazas. Ben, grazas. Eu, simplemente antes de
rematar, simplemente unha cuestión que o que poñía, que eu sinto que non se admita a nosa enmenda, que o que falaba era fundamentalmente de que se faga iso no menor prazo posible por si non fose posible, o que non significa a posición do goberno finalmente ao non admitirse vai ser de abstención, pero iso non significa que non o vayamos a intentar. Ímolo intentar, pero hai algunhas cuestións desde logo sobre as que temos dúbidas a respecto de si podemos chegar para esta convocatoria, non? De aí esa abstención. Non se trata de debater agora, o debate está rematado, señor secretario, cando queira. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para que Santiago se postule como candidata para ser capital europea da xuventude no ano 2028. Votos a favor, grupos municipais do Partido Popular e Socialista, votos en contra, non hai, e abstencións, grupos municipais do BNG e Compostela Aberta, apróbase a proposición. Pasamos ao seguinte proposición, neste caso presentada polo PSDG-PSOE, para favorecer a democratización na toma de decisión e posta en marcha dos acordos plenarios, onde hai tamén unha emenda, neste caso, dos grupos do BNG e de Compostela Aberta. Señor Guinarte, cando queira. Moitas grazas, bos días a todos a todas. Bueno, quixera empezar tamén esta primeira intervención mandando un saúdo á familia de Jesús Pantín e tamén á súa familia política do Partido Popular. Saudar tamén as persoas que trouxeron a este pleno, como logo imos a debater, a problemática do refuxio de Bando e a problemática derivada desas obras que se van a cometer na travesía do Milladoiro e que poden ter incidencia en algunha parroquia compostelá. E tamén felicitar a Olalla polo seu cumpleanos. Estou seguro que o seu grupo a eximiría hoxe de calquer actuación no pleno para que poida celebrar debidamente este día. Esta proposición podemos decir que non é nova, coincide na súa filosofía, en boa parte da súa literalidade, con outra proposta que foi presentada neste pleno no ano 20, e que foi presentada como unha medida para favorecer a democratización na toma de decisións e a posta en marcha dos acordos plenarios. Bueno, con esa mesma filosofía atraemos a este pleno, porque quen daquela trouxo esa proposta o pleno nos meses que leva de goberno non cumpreu con esa filosofía que daquela motivaba esa moción. Bueno, para nós é importante saber se os grupos municipais de goberno e a alcaldesa pois son coherentes e mantén o que dicían e as propostas que facían na oposición agora que son goberno. Queremos saber, por tanto, se van respectar os mandatos do pleno, por exemplo, pois os que se aprobaron nos últimos meses, eliminar a zona de hora en Santa Marta, realizar actuacións de mellora do ámbito de San Lourenzo, Carme da Baixo, aparcadoiro provisional en superficie na avenida de Ferrol e Doutor Maceira, ou o acordo de pleno sobre a correcta utilización da comunicación institucional. E se non se poden executar, que traian ao pleno as explicacións adecuadas de por que non se levaron a cabo, porque, como tamén se decía daquela, e decímonos agora, eses acordos son expresión da vontade da cidadanía aquí reflectida polos seus representantes. Coñecedores tamén de que o Goberno está a traballar na posta en marcha dunha nova web do Concello ou renovar a actual, tamén vemos acaído rescatar a idea de abrir un espazo web para facer seguimento dos asuntos aprobados no Pleno, para que calquer veciño ou calquera veciña poida saber se unha moción foi aprobada, en que situación
está a súa execución. E tamén apostamos por recuperar a emisión por streaming da rolda de prensa da Xunta de Goberno, así como a rolda de prensa dos voceiros municipais, para que tamén a cidadanía poida coñecer de primeira man e información de relevancia sobre asuntos que seguramente son do seu interés. Tampouco o Goberno municipal convocou os consellos de participación cidadá antes da aprobación dos orzamentos do ano 20, como tamén daquela pedían os grupos que estaban na oposición. Confiamos en que o fagan para o orzamento do ano 25, xa que non se fixo para o orzamento do ano 24. Bueno, en fin, básicamente queremos saber se o goberno municipal, agora que goberno, mantén a mesma filosofía que mantiña en estas cuestións que son de democracia e de transparencia a posición que tiña cando era oposición. Grazas, señor Guinarte. Ten a palabra o señor César polo goberno, cando queira. Moitas grazas, bon día. Quería comezar a miña intervención pois transmitindo as condolencias á familia inmediata e tamén política do señor Pampín, que non tiven a sorte de coñecer, e tamén noutro tono daros parabéns polo aniversario de Olalla. Saudar tamén os intervenientes do público, algún deles coñecido desde hai moitos anos, tanto por motivos de veciñanza como por motivos de estudo que compartimos algún curso no Instituto Xelmire. Ben, dito isto, dicir que estamos perante unha proposición, como di o señor Guinarte, casi idéntica a defendida no pleno de febreiro de 2020 polo noso grupo político. Nunha estrategia, como dirían vostedes, de donde las dan, las toman, ou utilizando a expresión galega, aquí se fai, aquí se paga, nós tamén poderíamos utilizar os mesmos argumentos que no seu día expresou o señor Guinarte para non apoiar esta casi idéntica proposición, casi como vamos ver ao final. Daquela, como digo, o señor Guinarte argumentaba... Guinarte. Perdón, argumentaba que a presencialidade é a mellor das solucións posíveis para interasir cos medios de comunicación e eles así o prefiren. Expresaba que desde hai tempo se veñen retransmitindo por streaming os plenos e as roldas das xuntas de goberno, máis que retransmitir as roldas de prensa dos grupos da oposición é algo que xa se podía facer cando o Partido Popular e Compostela Aberta eran goberno. Non son nativo digital, dicía o señor Guinarte no seu día, mais o streaming existe desde o ano 1999. E continuaba salientando que os grupos municipais teñen os seus propios medios para difundir as súas propostas. Continuaba dicindo, non creemos que retransmitir as roldas de prensa da oposición deba ser unha función municipal. Outra frase que convén lembrar daquela intervención foi que o que non nos parece é que desde os grupos da oposición se pida agora exixencias ao goberno que non foron cumpridas cando eles eran goberno. Por non falar do que acontece nas webs municipais oficiais de concellos afíns políticamente ao Partido Socialista Obrero Español. Velaí os argumentos que poderíamos dar. Non achamos ben que os grupos da oposición veñan agora pedindo ao goberno o que eles non cumpriron cando ostentaban o goberno municipal. O Partido Socialista Obrero Español, daquela, tivo por diante máis de 3 anos de mandato, mas non cumpriu aquele acordo plenario aprobado maioritariamente, que agora ven exixindo. Lembrando a Abraham Lincoln, o deber é aquilo que se exixe aos demais. Como digo, é pena que o que agora están a exixir non o tivesen cumprido durante o seu mandato. É rechamante tamén que retirasen da nosa proposición, naquel momento, todo o que tiña que ver cos consellos de participación cidadá, que, como ben coñecen, este goberno reactivou despois de anos de esquecemento. Vostedes enviaron ao ostracismo estes organismos de participación e sería o colmo do cinismo introducilos nesta proposición. De calquera maneira, este goberno comprométese a avanzar nos procesos de democratización, na toma de decisións e na posta en marcha dos acordos plenarios, como leva facendo desde o comezo do mandato.
En ese sentido van as enmendas introducidas na proposición presentada. Moitas grazas. Grazas, señor César, polo Partido Popular. Señor Ben, cando queira. Buenos días, alcaldesa, compañeras y compañeros de corporación. Bueno, yo voy a ser muy breve en este asunto porque es un tema ya debatido en este salón de plenos, como bien se ha comentado. Si fuera una película diríamos que ya conocemos el guión, pero que siendo los mismos protagonistas han cambiado los papeles a lo largo de la película, ¿no? Hoy, la alcaldesa, actualmente alcaldesa, en aquel momento proponente de esta iniciativa, era vehemente a la hora de defender la capacidad o el derecho de los concejales a tomar decisiones y que el gobierno debería cumplir los mismos. Nosotros nos mantenemos en el mismo sitio que estábamos en aquel momento. Apoyamos la iniciativa del BNG en aquel momento, apoyaremos la iniciativa del Partido Socialista hoy, pero hay un matiz al respecto de lo que ha dicho el señor César, ¿no? Que dice que el Partido Socialista no había cumplido con esta iniciativa cuando tenía la responsabilidad de gobernar, pero hay un matiz yo creo que es muy importante. El señor Bugallo era alcalde de Santiago de Compostela, legalmente, por supuesto, porque los ciudadanos de Santiago de Compostela mayoritariamente así lo habían decidido. La señora San Martín es alcaldesa de Santiago de Compostela, legalmente, por supuesto, nadie lo cuestiona, pero no porque lo hayan decidido los vecinos de Santiago de Compostela, porque lo ha decidido el Grupo Socialista de Santiago de Compostela. Y, señora San Martín, cuando el Grupo Socialista así lo decida, usted dejará de ser inmediatamente alcaldesa de Santiago de Compostela. Entonces entiendo que propuestas que hacen sus socios de gobierno, que por lo menos le permiten seguir en el gobierno, deberían ser tratados con otro tipo de actitud. En todo caso, nosotros abogamos porque los medios municipales sean efectivamente municipales y no del gobierno municipal, que la web modificada o la nueva web de espacio y contenidos de los grupos de la oposición y evidentemente que en streaming, por lo menos una rueda de prensa semanal de los portavoces sea emitida para todo el mundo, porque, repito, los recursos del ayuntamiento son recursos de todos los miembros del ayuntamiento, no solo del gobierno municipal. Nada más y muchas gracias. Grazas, señor Ben. Segunda quenda, cando queira, señor Guinarte. Moitas grazas. Moi breve. Bueno, primeiro, respecto ás enmendas, non imos aceptalas porque, claro, as enmendas condicionan a aceptación das propostas que van na proposición de tal xeito que nos impedirían coñecer realmente se o goberno municipal ten vontade de cumprir, porque sempre se podería agochar detrás desas condicións que, en fin, non se cumplen e, por tanto, non se pode cumplir esa proposta. Por tanto, realmente para coñecer a vontade de cumprimento do goberno municipal, nos creemos que a proposta debe manterse tal e como está e seremos, en fin, xenerosos naturalmente no xuizo que podamos facer sobre o nivel de cumprimento desas exixencias. Claro, respecto da coherencia política, bueno, eu recordo máis ou menos o que dixen naquela ocasión, agradezolle ao señor César que mo lembrase, pero claro, a suposta incoherencia que podíamos ter nós e os grupos de goberno ten un matiz, creo eu, non? Porque si esta proposición encerra uns mandamentos, digamos, dunha fe democrática e de transparencia, nos seríamos unha especie de conversos que pasamos do agnosticismo á fe. Pero claro, os grupos do goberno municipal serían apóstatas. Claro, abandonarían esa fe democrática e esa fe de transparencia para convertirse xa en fin, creentes manontropo, verdad, desa fe, non? Por tanto, a incoherencia non ten o mismo nivel si entendemos que realmente o valor é esa fe democrática e esa transparencia. Os que damos pasos a favor dela mereceremos un xuizo, os que dan pasos alonxándose dela merecerán outro xuizo.
Grazas, señor Guinarte, señor César, segunda quenda. Moitas grazas de novo. Ben, decirlle primeiro ao señor Ben que revise a legislación electoral, porque non é a veciñanza o que escolle a alcaldesa. A veciñanza escolle concelleiros e concelleiras, pero non alcaldes nin alcaldesas. Ben, señor Guinarte, nos apostatamos de moitas outras cousas, mais desto non vamos a apostatar. Como puido comprobar na miña primeira intervención, non podemos estar máis a favor do streaming e da transparencia, como sería posible o contido desta intervención que acabo de facer se non pudese rever as sesións plenarias desta corporación. Dito isto, e como nós si temos vontade de avanzar en todo o que ten que ver coa transparencia, a filosofía das nosas enmendas iban na dirección de que contar cos medios para poder levar adiante esas medidas propostas e que se desen as condicións acaídas para informar no pleno trimestralmente. Mais a pesar de non ter aceptado as nosas enmendas, vamos a votar a favor da súa proposición, xa ve que non apostatamos. Nos non vamos deixar nun caixón esta proposición, como fixeron vostedes no pasado, e como dicía Rousseau, o máis lento en propor é sempre o máis fiel en cumprir. E desta maneira traballaremos para dar cumprimento ao longo do noso mandato de todos e cada un dos puntos desta proposición. Moitas grazas. Grazas, señor César. Señor Ben, cando queira. Hombre, tengo que reconocer que me ha sorprendido, señor César. Primero le agradezco que me refresque la normativa electoral, porque a veces me despisto, pero en todo caso, no, me ha sorprendido. Pensé realmente que se iban a abstener, la han aprobado, entonces ahora sí estaremos muy pendientes para ver cuál es la evolución y no que sea el último mes, que, hombre, esto, una vez que se ponga en funcionamiento la nueva web, es de fácil cumplimiento lo que aquí se propone, con lo cual estaremos muy atentos y, aunque no es una proposición nuestra, pero sí me ha llamado la atención esto y le puedo asegurar que haremos un seguimiento exhaustivo de su grado de cumplimiento de este voto a favor. Gracias. Moi brevemente, simplemente para agradecer aos dous grupos, bueno, aos tres grupos municipais o voto a favor da proposta. Ben, grazas. Eu recoñecendo a capacidade dialéctica do señor Guinarte, a verdade, non? Evidentemente que se notan os seus dotes docentes. Aquí, ben, creo que é bo que compartamos unha reflexión en alto, non? O certo é que algunhas das propostas, non, que traen en ocasións, claro, parece que o que traen detrás é, en certa maneira, pois un levar mal, non, nestes momentos a posición que ocupan. Parece que é iso, non? Eso, polo menos. Si, imos deixalo aí, parece que o viven de maneira rara, porque eu pediría, eu escoitei con toda tranquilidade o que dixeron e o que puxeron, pido que escoiten, eu creo que evidentemente que hai algo diso, porque é certo que efectivamente teñen razón nalgo que todas as persoas que estamos aquí sabemos, e é que non se viven as cousas de igual maneira cando se está nunha bancada que noutra, evidentemente que non se viven igual. E eu puiden ter sido, é certo, nalgúnas ocasións, creo, e menos do que creo que ás veces consideran, pois un acicate un pouco molesto pola insistencia en demandar transparencia, asilidade, democratización. E eu decíao porque o pensaba e porque o penso. Por iso votamos a favor, porque o pensaba e porque o penso. E é certo que, bueno, con moita máis información da que nalgún momento eu creo que vostedes foron capaces de compartir, eu sei que o funcionamento desta casa é aínda máis deficiente do que parecía. E, por tanto, non podemos nestes momentos ter unha satisfacción a respecto do que levamos conseguido, porque queda moito por facer. Sin ninguna dúbida, queda moito por facer. Creo que imos avanzando na boa dirección, pero queda moita por facer, porque as deficiencias son moitas. Eu tamén, como dicía antes, vanme permitir simplemente que lles lembre que tamén tiveron anos, non solamente anos nestes últimos 4 anos, históricamente anos que tamén estiveron na alcaldía para construir e arranxar moito do que herdamos que é deficitario, moito do que herdamos que é deficitario. E tamén, aínda que non lles guste, vanme deixar que lles lembre unha última cuestión, que é que, en todo caso, tamén tiveron as portas abertas para colaborar neste traballo que temos por diante. Tiveron esas portas abertas para colaborar neste traballo que temos por diante cunhas deficiencias da administración estruturais que creo que coñecemos todas as persoas que estamos aquí.
procedemos á votación sin máis, como adiantou o señor César, o noso voto vai ser a favor. Proposición presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para favorecer a democratización na toma de decisións e posta en marcha dos acordos plenarios. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos á seguinte proposición, presentada tamén polo grupo do PSDG-PSOE para a posta en marcha dun programa de patios inclusivos nos CEIPs do Concello de Santiago de Compostela. Deféndea a señora Val, cando queira. Espere, que vou poñer agora, cando queira. Bueno, moitas gracias. Durante a legislatura pasada iniciamos os traballos para a posta en marcha dun programa de patios inclusivos mediante a contratación dun estudo para o fomento da cultura inclusiva nos 13 colexios de educación infantil e primaria e do Concello de Santiago de Compostela. O resultado do traballo, como ben saben, foi entregado o pasado mes de outubro e conta cunha memoria analítica de cada un dos centros de educación infantil e primaria do Concello, na que se recollen as características do seu respectivo alumnado, do profesorado, dos espacios de patio e de outros espacios de recreo e actividade, e tamén se recollen, nesta memoria analítica as dinámicas de xogo e uso e xestión dos patios e dos espacios de recreo, os protocolos de actuación ante condutas disruptivas, así como as carencias, necesidades e demandas para a posta en marcha de patios inclusivos. Tamén se recolle neste traballo, por outro lado, unha memoria técnica descriptiva das condicións de accesibilidade dos espacios de patio e das contornas de cada un dos centros de educación infantil e primaria do Concello, identificando as deficiencias detectadas nestes e realizando unha priorización de propostas de actuación e mellora baixo criterio técnico. Nas visitas in situ que tivemos ocasión de facer algúns dos centros de educación infantil e primaria, puidemos constatar unha doble realidade. Por un lado, os seus patios e zonas de recreo non favorecen para nada a integración e a inclusión, sobre todo do importante e crecente número de alumnado con necesidades educativas especiais aos que lles debemos especial atención. Son espazos pouco accesibles, con barreiras arquitectónicas, ruidosos, pouco ou nada estruturados, pero tamén puidemos constatar que o tempo adicado ao recreo nos centros semella totalmente desvencellado do que é o currículum educativo. O resultado desta combinación é a grandes trazos o que se pode ver no resultado do traballo que se entregou o pasado mes de outubro. Falta de comunicación e socialización, ausencia de xogo e de actividade física en boa parte dos nenos, estrés, tedio, conflitos e condutas disruptivas, actitudes sexistas, discriminación, marxinación, exclusión do alumnado con necesidades educativas especiais e necesidades especiais de apoio educativo. Dende o Grupo Socialista entendemos que a creación de patios inclusivos deseñados para ser accesibles e acolledores e a concepción do tempo de recreo como unha materia máis do currículum educativo coa implicación de toda a comunidade educativa terán un impacto moi positivo nas nosas nenas e nenos, xa que favorecerán o benestar e saúde do alumnado, o xogo, a experimentación, o movimento, a creatividade, a autonomía, favorecerá, en definitiva, a total integración e o desenvolvemento social das nosas nenas e nenos con independencia das capacidades físicas e cognitivas. No contexto actual, cunha tendencia crecente das nenas e nenos con necesidades educativas especiais dentro do Grupo Socialista, entendemos que temos que traballar dende unha óptica da prevención, poñendo en marcha actuacións encamiñadas a evitar que os problemas antes mencionados se produzcan ou, en todo caso, a minimizalos. A posta en marcha de patios inclusivos nos centros educativos ben planificados e implementados pode representar unha axuda moi eficaz. Santiago de Compostela pode ser líder nesta materia, unha asignatura pendente cas nosas nenos e nenas e co resto da comunidade educativa, e o Concello de Santiago debe poñerse ao fronte.
Pero non podemos nin debemos esquecer que a efectiva implantación do programa de patios inclusivos pois require a imprescindible colaboración da Consellería, tanto desde o punto de vista do persoal docente, xa que a implicación e formación nesta materia pois é imprescindible para o seu funcionamento efectivo, como tamén desde o punto de vista da cofinanciación das necesarias obras de mellora de accesibilidade que é imprescindible acometer. Solicitamos, polo tanto, ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Por un lado, que se continúen cos traballos necesarios pois para a efectiva posta en marcha do programa de patios inclusivos nos centros dependentes do Concello de Santiago de Compostela, en colaboración coa Consellería de Educación e tamén coas AMPAs, para favorecer a plena inclusión do conxunto do alumnado en todas as dimensións do centro educativo e tamén realizar as reformas e adaptacións dos espacios e das contornas que se detallan no informe técnico correspondente, tendo en conta tamén a prioridade das actuacións incluídas no informe e tamén, como no punto anterior, coa imprescindible e necesaria colaboración da Consellería de Educación e tendo en conta tamén a aportación ao respeto que poidan facer as AMPAs. Gracias. Grazas, señora Val. Ten a palabra a señora Louzao. Bueno, bo día de novo. Efectivamente, como vostedes mencionan no texto da proposición, no mes de outubro do 2023, do pasado ano, entregouse no Departamento de Educación o informe Proxecto de Fomento da Cultura Inclusiva nos 13 CEIP do Concello de Santiago de Compostela, que ven sendo unha radiografía da situación dos espazos de patio e outros espazos de recreo e uso alternativo nos centros educativos públicos do noso Concello. Este informe axudounos, vai nos axudar no futuro a identificar e tamén da man dos centros educativos, porque se fixo pois moito traballo con eles para poder facelo, as barreiras e elementos excluíntes nos espazos e nos seus accesos, así como os espazos de uso alternativo que diversifican a oferta dos tempos de recreo que, como saben, en moitas das nosas escolas pois están compostos por espazos axardinados, hortas ou invernadoiros. Este exhaustivo traballo de análise da realidade dos nosos centros o que ven a indicar é que tamén nos ven a indicar a priorización das intervencións e que debe centrarse principalmente na mellora de accesibilidade nos distintos centros educativos e as barreiras que condicionan a posibilidade de utilizar algúns espazos ou o risco que supón esta falta de accesibilidade para poder chegar á inclusión. A identificación de liñas de actuación que fai este informe encaixa tamén co Plan de Accesibilidade Universal do Concello, que, como saben, estamos realizando neste momento e que se atopa na fase segunda, que é a de delimitación, descripción, análise e diagnóstico dos ámbitos prioritarios de actuación, e que inclúe tamén un análise da situación actual en canto a accesibilidade de todos os espazos, de todos os edificios municipais, onde tamén, por suposto, entran os centros de educación infantil e primaria. Con este plan, como saben, pois marcámonos o obxectivo de lograr que os elementos do espazo público ou equipamentos sexan útiles, que se poidan empregar por todas as persoas usuarias e queremos que sexa pois unha guía do que hai que facer nos vindeiros anos. E, polo tanto, neste momento atopámonos nesa fase na que entendemos que hai que actuar primeiro sobre as barreiras de accesibilidade identificadas, porque é o primeiro paso que debemos dar para garantir que podemos comezar a pensar en traballar no desenvolvemento de patios inclusivos. É evidente que non é o mesmo patios inclusivos que patios accesibles, non me vou a prolongar moito nesta cuestión porque xa o fixo vostede, pero tamén é certo que se non garantimos a accesibilidade de todo alumnado e profesorado, dificilmente poderemos falar de verdadeira inclusión. Primeiro hai que dar este paso imprescindible, lamentablemente estamos aínda nese momento. Con todo, podemos seguir traballando paralelamente tamén en poñer en marcha outras cuestións. Con todo, dicía, tamén somos conscientes, tamén o dicía vostede, de que a posta en marcha dun programa de patios inclusivos é unha iniciativa ambiciosa que non podemos lanzar entre Concello e centros educativos únicamente, senón que necesita, é evidente, da colaboración da Administración Educativa en diferentes ámbitos, en canto a apoio á formación do profesorado, tamén o deseño e a adaptación dos materiais que necesitamos para a súa implementación efectiva e incluso tamén en canto ás obras necesarias na parte que lle corresponde a cada administración. Como sempre, pois a nosa man tendida a colaborar con outras administracións, polo que esta é unha das cuestións tamén que temos previsto poñer sobre a mesa na xuntanza que manteremos coa Consellería de Educación nas próximas semanas para falar das obras que se levarán a cabo no verán, entre outras cuestións, tamén falaremos deste tema e tamén lle entregaremos este informe. Votaremos a favor desta proposta. Moitas grazas.
Polo Partido Popular, señor Rubio, cando queira. Bueno, vaya por diante que votaremos a favor desta proposta, inda que teño que recoñecer que estou un pouco confuso polo que comentaba agora a señora Luzá e comentou antes a señora Val, é dicir, eu vexo o estudo, valga a redundancia, realizado por Coami, e pareceme que se fala nun 95% do estudo de accesibilidade e non de patios inclusivos. E son dúas esferas completamente diferentes, complementarias, pero diferentes. Cóñeme por sorpresa que, bueno, para facer este estudo, entendo que se agora piden a colaboración da Xunta de Galicia, no seu día pedirían a colaboración tamén da Xunta de Galicia para encargar este estudo. Porque senón encargamos un estudo para despois decirle a outro que pague. Esa é a pregunta. Porque, repito, o 95% das intervencións que veñen recollidas neste estudo é de accesibilidade, non de patios inclusivos. Noutra liña, señora Val, o que comentaba das conclusións non son as conclusións, é dicir, a falta de comunicación e socialización, a ausencia de xogo e de actividade física, o estrés de estereotipas, conflitos, actitudes sexistas, é a introducción, non son as conclusións. As conclusións en cada un, as consecuencias en cada un dos centros do estudo di que non hai eses problemas nos centros de Compostela. Non, esta é a introducción que vai a datos históricos. A asociación deste tipo de acontecementos, etc. A introducción do estudo. En cada ficha de cada centro educativo non. Reitero, tamén din na súa exposición de motivos que se falou coas AMPAs. Non me figura en ninguna parte do estudo que se tivera en conta a opinión de ningunha AMPA de ningún dos 13 centros. Na exposición de motivos... Non se interrompan, que teñen despois tempo de réplica, por favor. Na exposición de motivos da proposta rexistrada, ponse que se contou ca opinión das AMPAs e non me consta no informe, se está en algún sitio, por favor, gustaríame sabelo para poder botarlle unha hallada. É necesario implementar unha política de patios inclusivos? Totalmente. Vayámonos solo o de accesibilidade, é fundamental. Este estudo, creo que cada director ou directora de centro educativo, tanto a actual concelleira como o anterior concelleiro, enviáronlle, sin ter que facer un estudo, as deficiencias en materia de accesibilidade que teña cada un dos centros. O que me sorprende tamén é que pida o seu grupo isto, cando venda a aprobar uns orzamentos municipais que non recollen nada disto. É dicir, eu negocio uns orzamentos municipais, codo que hai algo tan fundamental como mellorar a accesibilidade aos centros educativos, e na negociación deses orzamentos municipais non exijo que se meta unha partida específica para esta cuestión. Por eso non acabo de entender. Por parte da Xunta de Galicia, porque parece que ten unha deixadez neste eido, pois poderíamos falar dos plans da nova arquitectura pedagóxica, os obxectivos de ofrecer un servizo de calidade, repito, dende 2021 con ese plan onde se levan feitas máis de 1.300 obras e investidos máis de 243 millóns de euros. Votamos a favor porque entendemos que é necesario, pero gustaríamos que se fixera esa diferenciación entre accesibles e inclusivos. Porque nos patios inclusivos, a maior porcentaxe de peso no proxecto de implementación debería de ser unha base pedagóxica e non unha base de obra. Moitas grazas. Grazas, señor Rubio. Señora Val, agora sí. Moi ben, gracias, alcaldesa. A ver, señor Rubido, eu non sei se entendeu ben a proposta que se trae ao pleno. Evidentemente, o estudo é unha diagnose para a posta en marcha do programa de patios inclusivos. Evidentemente, a efectiva posta en marcha do programa de patios inclusivos, si me apuran, a parte, a competencia esencial é da Xunta de Galicia a través da Consellería de Educación, porque como ben acaba de decir, e creo que acaba de recoñecer, non sei se escoitei algo que non dixo, como ben acaba de decir, o peso esencial da efectiva posta en marcha de programas inclusivos, de patios inclusivos, cae en materia, é un peso esencialmente pedagóxico. É dicir, o que se fixo en este estudo é unha diagnose da situación, sí que hai conductas, a consecuencia tanto da non consideración do espacio de recreo dentro do currículum educativo e tamén da propia configuración dos espazos, que incluso se citan puntualmente no estudo, pero se tuvo ocasión de visitar os centros de educación infantil e primaria, eu entendo que lles habían trasladado precisamente estas consecuencias, moitas veces o aillamento de nenos que prefiren non salir ao patio porque non ofrecen alternativas a pelota, ao balón, ao pilla-pilla, entonces prefieren quedarse a debuxar
dentro dos centros de educación infantil e primaria, con lo cual sí que existe esa realidade, e dende logo todas as administracións, desde o ámbito das competencias que nos tocan a cada unha delas, temos que tratar de traballar a prol precisamente deste programa de patios inclusivos, que estamos convencidísimos que axudará realmente, polo menos, a minimizar o importante crecemento que hubo de nenos con necesidades educativas especiales e a integralos. É dicir, evidentemente, no estudo, como ben acaba de decir, pois se valora esencialmente a accesibilidade, porque realmente unha cuestión importantísima, materias, temas de accesibilidade, de obras que hai que meter nos centros de educación infantil e primaria para mellorar a accesibilidade e que non é competencia exclusiva do Concello, se me apuran, non é competencia do Concello, pero bueno, vamos a intentar coordinarnos, colaborar, porque para eso estamos, para colaborar entre administracións e realmente pois faise un primeiro achegamento, é dicir, realmente se vostede tuvo ocasión de ver un pouco o estudo, a comunidade educativa está a favor de que se poñan en marcha este programa de patios inclusivos. E, de feito, a nosa proposta é unha proposta para a efectiva posta en marcha do programa de patios inclusivos. Con lo cual, bueno, espero que esta intervención lle servirá de aclaración e, dende logo, bueno, aproveito tamén para agradecer o voto a favor tanto do Partido Popular como do equipo de goberno e espero que tanto a Xunta de Galicia como o Concello de Santiago de Compostela demos os pasos necesarios para facer dos colexios de Santiago de Compostela unha referencia en materia inclusiva. Moitas gracias. Grazas, señora Val. Señora Louzao. Bueno, xa indicaba na miña primeira intervención que efectivamente unha cousa son patios inclusivos, outra cousa patios accesibles. É certo, teño que darlle razón ao señor Rubio que o informe prácticamente todo en materia de accesibilidade. Bueno, quen o leva a cabo é Cogami, tamén se entende que pois, o sector no que se move, non, pois esta entidade. É certo que eu tamén recoñezo que cando chegou o informe detectei esa eiva de que me faltaba esa parte. Si fai un informe moi exhaustivo, é certo que todos os centros sempre transmiten as necesidades, pero non está de máis pois ter tamén esa guía, porque ademais está priorizada e tamén é importante agora a hora de facer esas obras no verán, pois ter pois as prioridades tamén claras por un persoal técnico que decide, non, pois un pouco experto en materia de accesibilidade que considera que é máis urxente, pero sí é certo que falta esa parte realmente dos patios xa me estou liando, dos patios inclusivos, disculpen. En todo caso, sí é certo tamén que non é unha cuestión de botar balóns fora, nin de decir que non é unha responsabilidade nosa. Entendo que as administracións debemos de traballar man a man e debemos de traballar na mesma dirección, sobre todo en temas tan esenciais e tan importantes para a nosa sociedade. Non é unha cuestión de que nos aquí digamos pedimos o informe e que o pague outro. Non, é unha cuestión que decimos sempre, pero é así, que cada un ten as súas competencias. Desde o Concello de Santiago a máxima colaboración, porque nos parece un tema importante, pero é un tema que é imposible levar a cabo se non é da man pois do propio persoal dos centros educativos. Constame que hai algún centro no que o profesorado está facendo formación durante este curso neste tema porque lle preocupa. A idea é traballar da man deste profesorado e efectivamente das AMPAs, pareceme moi importante, para poder entre todos pois levar a cabo aquelas cuestións que fagan falta para que o profesorado aplique o que está agora mesmo aprendendo nestes cursos de formación, e aí atoparán sempre pois a este goberno, e entendo que tamén este goberno ten que demandar da Xunta a súa parte de apoio, e era o que eu diría que farei na próxima reunión co xefe territorial. Moitas grazas. Grazas, señor Rubio. Comecei a miña primeira intervención dicindo que estábamos a favor, e todo o que ven despois é simplemente porque non entendo certas cousas. Reitero, que é maravilloso, estupendo o informe, o estudo de Kogami, porque son pois unha entidade, ademais, con unha bagaxe moi importante en materia de accesibilidade, totalmente de acordo, é dicir, non podo dicir outra cousa. O que é certo é que, ao final, faise unha proposta que se fundamenta nun estudo que non refrenda o motivo da proposta. É dicir, é únicamente iso. É dicir, porque no estudo de Kogami non se reflexa ese importante peso que debería de ter a parte pedagóxica. Noméase que hai na maior parte dos centros sí que houbo a idea no Consello Escolar ou que houbo a idea no claustro do profesorado de comezar a facer algún tipo de dinámica de patios inclusivos. Hai formacións específicas da Consellería de Educación que ofrecen ya a posibilidade a docentes de que se poidan formar neses eidos. E o que voto en falta é que
pola miña forma de entender as cousas, coido que a petición de colaboración tería que ser sido previa. É dicir, camiñar dende o principio xuntos cara a uns patios inclusivos en Compostela da man da Xunta de Galicia. Non facer un estudo que entendíamos que sería maravilloso, que pode ser maravilloso no eido da accesibilidade, non da inclusión, e agora chegar e decir, oye, mira, colaboremos. Eso é o que coido eu, que tería que ser... Bueno, sería moitísimo mellor se dende o inicio comezáramos facendo así. Eu reitero, o compromiso da Consellería de Educación coas infraestructuras educativas de Galicia, eu creo que está fora de toda dúbida. Ás veces serán máis no Concello de Santiago, outras noutro, pero levamos anos traballando para garantir que os centros galegos conten cunhas instalacións modernas e adaptadas, co obxectivo de ofrecer un servizo educativo de calidade. Nas visitas que eu fago aos centros educativos podo ver rapaces con necesidades educativas ou con actitudes disruptivas, pero se hai un estudo eu non é dicir, entendo que cando se contrata un estudo, pois é moito máis determinante do que eu poida ter como apreciación persoal, entón non entro no que eu valoro, valoro o que pon no informe, sí? Porque se valoro o que eu sei ou o que eu vexo, pois podería estar en desacordo con partes do informe, nada máis. E hai moitas cousas, reitero, que a comunidade educativa ten unha pata que é moi importante, que son as asociacións de nais e pais do alumnado que non se ten en conta para poñer en marcha unha iniciativa como esta, pero que, por suposto, votaremos a favor. Moitas grazas. Grazas, señor Rubio. Pasamos a votación, señor secretario. Proposición presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para a posta en marcha dun programa de patios inclusivos nos CIPs do Concello de Santiago de Compostela. Votos a favor. Unanimidade. Apróbase. Moi ben, unanimidade. Punto número 13, tomar coñecemento do informe de intervención de control interno dos pagos a xustificar e anticipos de caixa fixa exercicio 2023. Punto 14, tomar coñecemento da resolución da Alcaldía de delegación de atribucións. Punto número 15, tomar coñecemento das resolucións de Alcaldía, das concellerías delegadas e actas das xuntas de goberno local. Se lles parece, damos agora un descanso de 20 minutos, volvemos ás 12:40 puntuais, vale?
Imos ir comezando, por favor, sentádevos. Ben, continuamos a sesión. En todo caso, que conste tamén a falta, neste caso, por razóns persoais xustificadas de Yolanda Otero nesta segunda parte do pleno, igual que na primeira, por cuestións persoais que fixeron imposible que puidese acompañarnos hoxe, estar nesta sesión, e imos co capítulo de robos. Se vos parece, o primeiro é o formulado polo PSDG-PSOE para mellorar a mobilidade da rotonda da Praza de España. Quen o formula? O señor Muiños. Cando queira. É para que este rogo, a formulación dele é porque os veciños, sobre todo de Salgueiriños, para si queren incorporarse a Rodríguez de Viguri, pois que dependendo da afluencia de tráfico, pois que tardan pois ata 10 minutos, moitas veces teñen que pasar pois tres semáforos. Entonces, máis que nada para que se estude dende o Departamento de Tráfico a posibilidade de que se incremente pois o tempo, que non teña que haber pois ese tempo de espera e que haxa pois un estudio de regulación dos semáforos. Moitas grazas, señor Duro. Grazas, alcaldesa. Bos días a todos e a todas. Eu tamén quería trasladar ao Partido Popular o meu pésame polo falecemento dos concelleiros do Partido Popular, Jesús Pampín, e, por suposto, os meus parabéns ao Olalla polo seu aniversario. Si é certo que a rotonda da Praza de España xunto ca da Galuresa son das máis complexas en canto á mobilidade, porque teñen moitas entradas e saídas, fai obriga que a regulación semafórica sexa moi compensada, particularmente na da Praza de España, que ten o engadido de ter o IES Xelmírez 2 pois aí pegado, que lle sobrecarga de tráfico moitas veces. He visto no seu rogo esos 10 minutos que indicaba que se queixaba a veciñanza, pois foron os técnicos de tráfico a probar con un vehículo a ver as voltas, e eles como máximo tardaron 2 minutos e medio. Entendo que esos 10 minutos poden ser momentos moi puntuais de realmente atasco, de colapso na rotonda. De calquera xeito, na sala de pantallas da Policía Local estarán atentos para, ante calquera incidencia, poder axilizar a circulación do tráfico. Grazas. Pasamos ao seguinte rogo, formulado tamén polo PSDG-PSOE para a limpeza e mantemento dos xardíns Mosquera Pérez. Señora Castro. Grazas, señora alcaldesa. Ben, determinados espazos públicos da cidade amosan unha imaxe pouco acaída, e un deses espazos son os xardíns de Mosquera Pérez no barrio de Vistalegre. Nos últimos meses, e así nos lo trasladou a veciñanza do barrio de Vistalegre da zona de Pelamios, este espazo ven amosando síntomas de abandono no seu mantemento. Acumulación de follas que obstrúen as arquetas e importantes fochancas na rúa que atravesa parte do parque e que foron a máis por mor das precipitacións que este ano tuvemos no outono e no inverno. Por iso, hoxe traemos a este pleno a petición de que o Goberno local acometa de xeito máis urxente posible actuacións de limpeza e mantemento dos xardíns Mosquera Pérez e leve a cabo a reparación das fochancas que existen na rúa que atravesa o parque. Máis nada, grazas. Grazas. Contesta o señor Domínguez. Ola, moi bo día a todos e a todas. Antes de nada, pois darlle o pésame aos membros do Partido Popular, como non podía ser de outro xeito, e a familia do señor Pampín. Saudar, por outro lado, pois a todas as persoas que nos siguen por streaming, e especialmente pois as dúas persoas pois que interviron ao inicio do pleno, a voluntaria do Refuxio de Bando, a Miriam Prieto, e ao presidente da Asociación de Veciños de Laraño, a Xulio Fernández. A respecto do rogo do grupo do PSOE, concordamos que é unha obriga do Concello pois manter o espazo público en boas condicións, tanto no rural como na cidade. Os servizos municipais organizan, executan e, segundo o caso, supervisan o mantemento habitual das zonas verdes, das vías e demais espazos públicos, polo que daremos as instruccións necesarias para que se garanta a limpeza e o mantemento da zona dos xardíns de Mosquera Pérez. En calquera caso, como ben coñece o Partido Socialista, neste ámbito, pois realizouse unha actuación no 2021 que foi unha doble capa de rego asfáltico nun espazo como este que dá acceso pois a uns garaxes e a parte do estacionamento, non? Polo tanto, tanto a freada, os xiros de vehículos e demais,
pois este tipo de solucións de rego asfáltico pois empeza a mostrar pois xa algunha deficiencia que será reparadas pois dentro do programa de mantemento que temos en marcha. Grazas, señor Domínguez. Terceiro rogo para impulsar o Consello Municipal da Cidade Histórica. Entendo que a señora Rosón, cando queira. Bueno, moitas gracias e bo día de novo. A finais da legislatura pasada, en maio do 23, o pleno desta corporación aprobou a creación do Consello Municipal da Cidade Histórica. Dito Consello é un órgano colexiado de participación para abordar, consultar, asesorar, facer un seguimento de todas as accións encamiñadas á conservación patrimonial, á promoción e representación dos intereses colectivos das persoas que residen na zona histórica da nosa cidade. Este Consello estaría integrado non só únicamente por representantes da corporación, senón tamén pola Universidade de Santiago, polo Consorcio, polo Colexio de Arquitectos e, por suposto, por unha representación importante de todos os colectivos, tanto veciñais como de comerciantes e culturais da nosa cidade histórica. Unha vez que se acordou a súa creación, é necesario acordar neste pleno o regulamento que se fixo hoxe co de igualdade e, como non temos ningunha novedade e dada a tensión que existe neste momento por determinadas cuestións na cidade histórica, vemos moi urxente que se impulse de maneira decidida a aprobación do regulamento que permita, unha vez que sexa así, proceder á convocatoria deste Consello Municipal da Cidade Histórica en Santiago de Compostela. Nada máis e moitas grazas. Respondalle o señor Lestegas, cando queira. Hola, bon día. Quero tamén trasladar o meu pésame ao Grupo Municipal do Partido Popular. Por suposto, tamén os parabéns a Olalla. Espero que non caemos moi tarde e poidas disfrutar o resto do día, celebrarlo como merece. En relación co rogo prestado polo Grupo Municipal Socialista, estudaremos, lóxicamente, se un Consello Municipal destas características sería unha ferramenta útil para a mellora da calidade de vida das persoas que viven na cidade histórica, para fomentar a vitalidade deste ámbito do noso municipio que ten, como todos sabemos, condicións moi especiais e problemáticas moi particulares, e no seu caso, lóxicamente, daremos os pasos necesarios para a súa creación. Grazas. Pasamos ao capítulo de preguntas. A primeira formulada polo Partido Popular sobre a contratación das obras da Rúa García Lorca. Quen a defende, señora Ferreiro, cando queira. Hola, bo día de novo. O contrato para a realización das obras de reurbanización da Rúa García Lorca formalizouse o 18 de xullo de 2023. E uns días máis tarde, o 26 de xullo, publicase o servizo de dirección facultativa para esta obra, o cal se acaba de asinar fai uns días, o 18 de abril. Un caso semellante ao acontecido coa obra do pabillón municipal de Vite. Primeiro licitan a obra e cando xa teñen asinado o contrato danse conta de que non dispoñen da dirección facultativa para dirixila. Grande esquecemento, o que pon de manifesto unha vez máis a mala planificación contractual. Como é posible que non se licitase a dirección facultativa a par da obra ou incluso como non se licitou antes que a obra? Ademais, utilizouse para as dúas licitacións, tanto a da obra como a da dirección facultativa, a figura do procedemento aberto simplificado, que permite a reducción dos prazos de licitación e de adxudicación. E de que serviu? Pois aparte de para incumprir a lei de contratos e de limitar a concorrencia dos licitadores polos requisitos que exixe esta tipoloxía de procedemento, para nada, porque a obra condicionada á formalización do contrato de dirección facultativa leva parada máis de 9 meses, que é o tempo que levou a adxudicar o servizo de dirección facultativa. Un tempo excesivo para a súa adxudicación, tendo en conta que só se valoraban criterios avaliables mediante fórmulas. E máis, esta demora podería ter como consecuencia que tanto a entidade contratista da obra como da dirección facultativa estivesen amparadas legalmente para renunciar a estas contratacións. Aproveito tamén esta intervención para poñer de manifesto unha vez máis a falta de transparencia co que está actuando o Concello que impide o seguimento de algúns contratos, como xa comentei noutra ocasión, en concreto no procedemento de contratación do Servizo de Dirección Facultativa dende o 28 de setembro de 2023, no que se publica o acta da mesa de contratación do día 21 de setembro.
ese mismo ano non se volta a publicar nada ata o 26 de febreiro de 2024, data na que se publican de seguido 4 actas de datas de novembro de 2023, 26 de xaneiro de 2024, 8 de febreiro de 2024 e 21 de febreiro deste mesmo ano, así como informe valorativa final, é dicir, 5 meses nos que semella que non houve avance na tramitación do procedimento. Dito todo isto, e agora que está formalizado o contrato de dirección facultativa coa entidade Estudio Técnico Gallego, que datas manexan para o inicio destas obras? Grazas, señora Ferreiro. Contesta o señor Domínguez. Bo día de novo. Cando en decembro do 2022 se inicia o expediente de contratación desta obra, non se inicia ao mesmo tempo o da dirección facultativa. Segundo parece, a razón estivo en que non se dispoñía dos fondos necesarios. Entendemos que, mentres avanzaba o proceso de contratación da obra, en abril do 23, si se dispuxeron os fondos e iniciouse o expediente de licitación da dirección facultativa. Este expediente, debido ás características das ofertas, alongouse no tempo máis do que sería adecuado para resolver sobre posíveis baixas temerarias e requerir a documentación necesaria. Como resultado disto, cando se asina o contrato da obra, en xullo do 2023, non se dispón da dirección facultativa, o que motiva que a obra non se inicie en prazo e sufra un retraso que leva a que a empresa adxudicataria solicitase a resolución do contrato. Unha vez que se adopte o acordo de resolución, procederase a unha nova licitación que agardamos se resolva no menor tempo posible e se poida abordar o inicio da obra con axilidade, polo que non é posible, en este momento, dar un prazo concreto para o remate ou para o comezo desas obras. Tempo de réplica, si cando queira. Bueno, pois está visto que efectivamente hai unha mala planificación contractual e, por suposto, que o contratista amparouse nesa legalidade que lle ampara de poder renunciar ao contrato por excesiva dilatación no tempo para poder executar a obra. Pois nada, planifiquen, axilicen os procedementos de contratación para que non ocorran máis situacións como esta e como sempre. Son os veciños os afectados por esta demora cando as obras xa poderían estar en marcha. Nada máis. Grazas, señora Ferreiro. Señor Domínguez, non sei se quere comentar algo máis. Non? Pasamos logo á seguinte pregunta, formulada polo Partido Popular sobre o acceso á zona vella. Señora Otero, espere, cando queira. Bo día a todos e a todas. Moitas gracias tamén a todos polos parabéns. Sobre o acceso ao casco antigo, o próximo 1 de maio está previsto que comecen a funcionar os volardos que se instalaron dentro do proxecto Smartiago para regular o acceso vehicular á zona monumental da cidade. Esta medida, que busca, entre outras cousas, preservar o patrimonio, está a xerar inquedanza entre os veciños polo xeito en que se está levando a cabo e pola falta de información ao respecto. Nos consta que non se falou con asociacións de veciños, comerciantes e outros colectivos. Ademais da limitación de accesos para os veciños e comerciantes, a posta en funcionamento dos mesmos suporá limitacións para o desempeño da actividade de algúns profesionais cuxas actividades exixen certa liberdade de circulación e maior flexibilidade horaria. A rigidez do horario libre actual, de 7 a 10:30 da mañá, supón un obstáculo importante para, por exemplo, o traballo de profesionais vinculados á construción ou ao reparto de mercadorías. Neste último caso, por exemplo, agora poden acceder en dous horarios, en horario de mañá e en unha franxa horaria pola tarde. Este horario de tarde se vai a desaparecer coa posta en funcionamento do novo sistema. Estes obstáculos non afectan só aos profesionais, senón que tamén impactan na calidade de vida da veciñanza e das empresas sitas no casco antigo, xa que dificulta o acceso a determinados servicios en condicións de igualdade a veciños de outros barrios da cidade. Compre sinalar tamén que a día de hoxe tampouco se coñece en que condicións poderán acceder á zona monumental as persoas con mobilidade reducida, que xa a día de hoxe padecen en ocasión situacións de discriminación, tendo que xustificar cando e para que entran na zona vella para evitar ser sancionados. Parece lóxico que se deba atender as necesidades específicas destes colectivos e as súas aportacións ao respecto, estudando, de ser o caso, unha excepción á rigidez do horario xeral de libre circulación. Á vista do exposto, formulamos a seguinte pregunta para a súa resposta oral. Ten previsto o Goberno local adoptar medidas alternativas para situacións excepcionais como as que se presentan, entre outras, as actividades profesionais mencionadas, para facilitar o exercicio da súa actividade e para evitar un menoscabo no acceso a servizos á veciñanza da zona vella, e cales serán estas medidas no caso de que se vayan a implementar?
Grazas, responde o señor Duro. A ver, en primeiro lugar, indicar que xo dixen por activa e por pasiva, comuniquei as asociacións de veciños, etc., que o feito de que entren en funcionamento os volardos non cambia nada a normativa. É a mesma normativa que se aprobou no ano 2006 e que ten unha pequena modificación no ano 2010. Non cambiou nada máis. Por iso, creo que en algunha das afirmacións que fan nos seus textos non son de todo correctas, como que a posta en funcionamento dos volardos suporá tamén limitacións para o desempeño de actividade de algúns profesionais. As limitacións xa existían, caso existiras non va a haber limitacións novas. É dicir, o que si suporá é obviamente un maior control sobre quen accede e por que accede, simplemente, pero non porque cambien as normativas. E o procedimento que tamén indica para solicitar acceso fora do horario de carga e descarga é correcto. A maiores hai un teléfono para os horarios fora de oficina e, ademais, os propios volardos teñen un intercomunicador que estará conectado ca sala de pantallas da policía, onde hai un servicio de 24 horas que responderán a esas necesidades de urxencia non previsto. Pero, ademais, ao respecto dos profesionais, quería aclarar que tamén a propia ordenanza recolle que o tempo máximo de parada de 20 minutos queda excepcionado para empresas privadas dedicadas á prestación de servicios esenciais para a comunidade, mentres dure a situación que determine dita intervención. É dicir, poden pedir con antelación a autorización, poden, se é unha urxencia, poden timbrar no interfono que conecta ca Policía Local e, ademais, poden acceder e estar o tempo que necesiten para resolver ese problema por lo que tan. Así que eu creo que as facilidades son máximas neste sentido e teñen que entender que facilitar tarxetas de paso e parada a vehículos de todos os servicios profesionais que poden chegar ao casco histórico non é viable nin é controlable. A penalización do casco histórico entrou en vigor hai máis de 30 anos e eu creo que non podemos dar ningún paso atrás neste sentido, senón teimar en mellorar a súa xestión. Gracias. Tempo para réplica, se quere, señor Otero. Nada, simplemente comentar que ás veces que non cambie nada non significa que eso non significa que sexa algo positivo. A mellor esta é unha boa ocasión para falar cos veciños, escoitar os veciños as súas propostas e mellorar aqueles aspectos que seguro que hai aspectos que están perfectos, pero outros que convén moito mellorar. Coidar o patrimonio é importantísimo, coidar o medio ambiente tamén, pero o patrimonio máis importante que ten esta cidade son os seus veciños e veciñas. Entonces creo que cando menos deberíamos escoitalos porque estamos aquí para traballar por e para eles. E seguro, Xan, que hai aspectos a mellorar, de verdade. Estou segura porque, ademais, diferentes colectivos nos lo veñen trasladando. Vale, nada máis. Sí, tempo tamén para réplica, se quere, señor Duro. Que por suposto, que o patrimonio máis importante é a cidadanía, sen dúbida. Esas xuntanzas mantéñense, non sempre chegamos a acordos, é evidente, pero mantemos esas xuntanzas, manteremos máis, pero o que quería con esta resposta é sacar o foco de que os volardos van a crear novos impedimentos. Non. Hai unha normativa que é a que está vixente e que non se tocou para nada. Que se pode mellorar cosas, non hai dúbida. Que hai casos puntuais que algunha xente quere pretender convertilos en norma. Claro que hai casos puntuais. As casuísticas do casco histórico son moi diversas e estamos traballando para melloralas. Ben, grazas. Pasamos ao seguinte punto, que hai un erro que se corrixirá na acta en tal e como está, porque a seguinte pregunta formulada polo EPP é sobre as reclamacións dos veciños do barrio do Viso. Non debite como aparece aí na orde do día, pero, bueno, imos con ela, logo xa se corrixirá na acta. Quen a defende? Señora Barcia. Espere, cando queira. Bo día a todos e a todas. Na recente visita ao barrio de Viso, os veciños e veciñas puxéronos de manifesto as dificultades ás que se enfrontan a diario. Se ben, son conscientes que todo non se pode arranxar ao mesmo tempo. Tamén creen que non son cousas que necesiten dunhas actuacións de moito calado para poder solventalas. Entre os problemas expostos, pois falaronos dos que xeran os vehículos cando se levan a cabo eventos no multiusos Fontes do Sar, xa que os asistentes aparcan en calquer sitio sen respetar os sinais, ou mesmamente pola estrada, dificultando a circulación pola mesma. Os veciños e veciñas de Viso tamén teñen dificultade para acceder ás súas casas, destacando que xa hubo algún incidente de gravidade debido a esta problemática. Días antes das eleccións municipais, o goberno anterior colocou uns sinais de prohibido estacionar e non se respetan, soamente o fan cando non hai ningún evento ali no multiusos. Os veciños, que xa expuxeron queixas por isto, seguen agardando unha resposta. Por outra banda,
a falta de sinalización é outra das problemáticas, sobre todo sinalar aquelas rúas que non teñen saída. Varias ambulancias tiveron problemas a hora de acceder a Viso. Falamos de Travesa Ponte de Viso, Rúa da Ribeira do Viso, Travesa da Meneiral. Supoño que xa puideron comprobar de primeira man, xa que acudiron uns días despois de visitar noso lugar, como está a ocorrer últimamente. Outra das problemáticas é a necesidade do asfaltado, en sitios concretos de varias vías, ou o nulo mantemento do alumeado con farolas que non funcionan. Tamén carecen de parques para os cativos. Outras das problemáticas é a ponte esvaradiza, insegura e con falta de limpeza, como aquí podedes comprobar. Os veciños e veciñas xa puxeron queixas e solicitaron arranxo. Cal foi a solución que se lles deu? Por un sinal de que a ponte é esvaradiza. Realmente parece vos iso unha solución? A min pareceme unha vergoña. Estas son algunhas das necesidades que presenta Viso, pero, bueno, imos ir paso a paso, porque acumulas o traballo, polo menos que poidan solventar algunhas das necesidades que lle acabo de expoñer. Estas incidencias poden ser asumidas de forma rápida polo Concello. Así que, dende o Partido Popular, preguntámonos se o Goberno local vai levar a cabo algunha actuación a curto prazo para solventar estas problemáticas. Moitas gracias. Grazas. Contesta o señor Domínguez. Bo día de novo. Coñecemos de primeira man as demandas da veciñanza do Viso, as que sinala a pregunta do Partido Popular, a señora Barcia, e outras nas que estamos a traballar tamén para solucionar problemas estructurais da zona que pasou por alto o grupo propoñente. En primeiro lugar, instalaránse as sinais de tráfico oportunos para mellorar os problemas xerados polo mal estacionamento dos vehículos e velarase polo seu cumprimento. Tamén se sinalizarán correctamente as vías en saída, como, por exemplo, a Rúa do Viso, de arriba, a Rúa da Ribeira do Viso ou a Travesa da Ponte do Viso, unha petición tamén que foi trasladada pola veciñanza. Por outra banda, xa se deu orden á empresa adxudicataria do contrato de mantemento e suministración do alumeado público, a Ferrovial, de reparar ou sustituir as luminarias que non funcionan correctamente e estás estudando ao mesmo tempo o reforzo do alumeado naqueles ámbitos onde non sexa suficiente. No relativo a asfaltados, tal como se recolle no proxecto de rehabilitación de firmes urbanos presentado fai uns días, asfaltaránse as rúas das Casas da Edra e a travesa das Casas da Edra. Mais o barrio de Viso, como decía, ten outras peticións importantes que non menciona a concelleira do Partido Popular. A parte alta do núcleo do Ameneiral viuse fortemente alterada pola construcción da Cidade da Cultura e pola ampliación da AP9. Estas obras non preveron o efecto que producirían nas redes existentes nin se artellaron ata agora solucións. A consecuencia son as recorrentes inundacións no núcleo debido a que as redes municipais de saneamento non dispoñen da suficiente capacidade para absorber os caudais que concentran e que rematan circulando en superficie con grande velocidade debido á forte pendente. Ademais, parte destes caudais non son conducidos cara ao río Sar e acaban no sistema de xestión do saneamento municipal, interceptor, tanques de tormenta e EDAR, que non foron deseñados para tal fin. Desde o Concello xa se formulou un proxecto para ampliar a drenaxe das augas pluviais para o que se solicitou financiamento á administración que promoveu as obras, que non é outra que a Xunta, e non resolveu os problemas que xeraron. A veciñanza tamén nos trasladou outras cuestións nas que estamos traballando, como a supresión de barreiras arquitectónicas ou a mellora da ponte, como indicaba. E, por último, tamén estamos traballando para atender a petición da veciñanza da construción dun parque infantil na zona. Nada máis. Tempo para a réplica, se quere, señora Barcia. Sí. Nada, pasamos esas outras cuestións que vos que acabades de solventar, porque comunicámonos cos veciños moito antes de que vos forades por ali. Somos conscientes das necesidades que hai, pero eu non lle vou facer o voso traballo. Somente lle vamos a pedir ao goberno actual que se tome en serio o rural. Xa sei que yo repito en todos os plenos, pero eu dígolle que se poñan a traballar, seguireino repetindo hasta que así o fagan. E se non xa saben o que teñen que facer, deixar de gobernar. E quen ganou nas urnas nas eleccións municipais, recórdolle que os composteláns e compostelás votaron ao Partido Popular e non a vostedes. Dende o Partido Popular imos seguir traballando arreo polo rural e por todos os eidos da nosa cidade. Moitas gracias.
Grazas, señor Domínguez, non sei se quere... E nada, primeiro que non é rural, o iso é parte da trama urbana da cidade. Rural e trama urbana suman 220 km cadrados. Será periurbano, en tal caso, pero non é rural. 2,6 millóns de metros cadrados de zonas verdes, temos moitísimas pistas, camiños, zonas que facer, evidentemente, non vamos a dar feito todas as demandas estructurais, todas as necesidades de toda a veciñanza, pero estamos traballando por resolver o máximo posible delas e poder sacar a maior eficiencia dos recursos limitados que temos. Grazas, pasamos á seguinte pregunta formulada polo PSDG-PSOE relativa á xestión dos fluxos turísticos da cidade. Señor Guinarte. Boas tardes ou bos días de novo. A expresión fluxos turísticos abrangue unha multiplicidade de situacións a veces bastante heteroxéneas e máis probablemente nunha cidade como Santiago. Unha cousa son os grupos de peregrinos que, en fin, non parece fácil poñer límites a eses grupos, por exemplo, grupos de escolares ou grupos organizados, digo poñer límites en canto a cantidade. Outra cousa son os grupos de visitas organizadas, aí hai problemas específicos polo feito de que hai dúas asociacións de guías e moitos visitantes, por exemplo, os cruceiristas ven co seu propio guía de fora. Outra cousa son, por exemplo, tamén as colas que se xeneran no entorno da catedral en determinados meses e que colapsan en algunha medida as prazas do entorno. Bueno, aí habería que contar coa propia catedral para regularizar o acceso e poder facelo dun xeito organizado. Bueno, eu confío en que a instalación da sinaléctrica intelixente poida en algunha medida mellorar algunhas destas situacións, sobre todo esta última, porque pode ofrecer recorridos alternativos aos visitantes. E outra cousa tamén é a simple ocupación do espazo público, por exemplo, pois na Praza do Obradoiro, pois as persoas, acabamos de velo agora, cando fomos tomar café, pois continúan a sentarse a carón deste edificio, en fin, organizan grupos que chegan e pois desbordan de alguna maneira a súa emoción ao ver a catedral, non? Por eso, falar de fluxos turísticos é algo impreciso ou algo moi amplo. Gustaríanos saber a que se refire a concelleira de Turismo cando di que van a adoptar medidas para a regulación dos fluxos turísticos. Que medidas van a adoptar referido a que fluxos turísticos de todos estes que de alguna maneira poden incluirse dentro dese amplo concepto de fluxos turísticos. Grazas, señor Guinarte. Ten a palabra a señora Louzao. Moitas grazas. Bueno, desde o comezo do noso mandato, saben vostedes que este goberno municipal está traballando para desenvolver un novo modelo turístico que aposte máis pola calidade e o valor engadido que polo número e cantidade de persoas que nos visitan. Sabemos que este modelo, o cambio deste modelo e o desenvolvemento deste modelo non é unha tarefa sinxela, nin unha tarefa que vayamos facer a curto prazo, non se fai dun verán para outro, pero tamén sabemos que hai determinados ámbitos nos que temos que actuar, e un deles é precisamente pois o da mellora da xestión dos fluxos turísticos. Solucionar os problemas que a masificación turística produce puntualmente en determinadas zonas da cidade e en determinados momentos do ano, tamén sempre o matizamos, é un dos principais retos que temos por diante. E esta mellora pasa por traballar dun xeito rigoroso e planificado. A primeira parte do traballo, como comentaba vostede, ter un coñecemento detallado de como son eses fluxos, algo que todas podemos saber intuitivamente, pero que precisamos coñecer baseándonos en datos obxectivos. Nese sentido, estamos desenvolvendo ferramentas para ter este coñecemento. En concreto,
dende o 29 de febreiro temos instalados 7 sensores en diferentes puntos estratégicos da cidade. Ademais, dentro do Plan de Turismo Sostible temos un convenio coa Universidade para poder, ao longo deste ano, afondar no coñecemento deses fluxos, o cal facilitará a toma de decisións posteriores. A segunda parte é tamén desenvolver medidas de concienciación dirixidas ás persoas que nos visitan, para que saiban que son ben recibidas, iso sempre, pero que lle pedimos que se comporten seguindo un código de boas prácticas e así poder integrar a súa visita dun xeito armónico na vida cotiá das persoas residentes, algo que tamén é responsabilidade deste goberno. E tamén para informalas de que Compostela ten moito máis que ofrecer alén das principais rúas da cidade histórica. Mover os fluxos non significa necesariamente limitar, tamén informar de outros espacios, de outras experiencias que fagan que os e as visitantes se movan por radios máis amplos. Neste sentido, estamos tamén traballando nunha nova fase, xa o dixemos en outras ocasións, da campaña Frágil, que será máis ambiciosa e que se baseará na información e, por suposto, na concienciación. E a terceira parte, a terceira fase, digamos, xa a medio e longo prazo, é partindo do coñecemento e sempre en contacto co sector e coa veciñanza e, por suposto, cos outros grupos municipais, pois desenvolver medidas e accións profundas que permitan ordenar e controlar eses fluxos. Neste ámbito é no que poderíamos enmarcar, por exemplo, pois o establecemento de topes aos grupos que fan visitas, como fixo, por exemplo, San Sebastián, e iso era o que eu comentaba na miña entrevista radiofónica, que non era ningún anuncio, senón un balance da Semana Santa e unha reflexión acerca arredor da situación do turismo no Concello. Todas somos plenamente conscientes de que hai determinados grupos de persoas que co seu tipo de visita teñen un impacto negativo na vida cotiá das persoas residentes. Iso é algo xa compartido polo sector e por gran parte da veciñanza. Entendemos que a nosa responsabilidade comentalo, estudalo e analizalo para ver que solucións podemos tomar e iso é o que imos facer, insisto, en colaboración co sector. Ten tempo para a réplica o señor Guinarte. Sí, moi brevemente. Bueno, concordo en xeral coas medidas que nos acaba de expoñer. Evidentemente, eu quero tamén reivindicar que no anterior mandato este concelleiro, como responsable de turismo, traballou a prol dun turismo sostible, da desestacionalización, de buscar un turismo de máis calidade, porque efectivamente hai algún período do ano no que temos xa un número suficiente, pero hai logo outros períodos ao longo do ano nos que temos máis capacidade de recibir visitantes. Eu o que sí diría ou pediría é prudencia nas declaracións públicas, porque algúns sectores, os comerciantes, por exemplo, cos que nos reunimos, pois poden percibir unha certa alarma por entender que esas actuacións pois van limitar a posibilidade de que as persoas se movan polo espacio público e, por tanto, pois a súa actividade económica se vexa perxudicada. Tempo para a réplica, señora Louzao. Bueno, esta concelleira é responsable das palabras que di, non da ampliación ou interpretacións que algún medio de comunicación poida facer. Como era unha entrevista radiofónica, todos teñen a súa disposición para poder escoitar de novo o que dixen. Simplemente dixen que había outros espazos, outras zonas onde a masificación turística chegara antes e incluso con maior forza. Estámoslo vendo esta mesma fin de semana, é unha situación a que nos vamos ter que enfrontar e que teremos que traballar, e nese sentido que noutros sitios se camiñaba cara aí, pero que nós o que estábamos facendo era estudar as ordenanzas actuais e o que dan de sí, que é moito, e valorando, da man tamén da Universidade, como dicía, ao longo deste ano, se hai que facer posibles modificacións no futuro, que sempre serán en colaboración, en contacto co sector, por tanto, comerciantes, guías, demais, que non se preocupen, xo falei tamén con eles, que sempre calquera medida será en contacto e colaboración con eles. Pasamos á seguinte pregunta, formulada polo PSDG-PSOE, relativa ao servizo gratuito de limpeza de pintadas. Señora Castro. Grazas, señora alcaldesa. Ben, hoxe queremos preguntar polo estado no que se atopa o servizo público que puxemos en marcha en outubro de 2021 durante o mandato socialista, ligado a programas da Concellería de Emprego para a limpeza de grafitis e de pintadas no espazo público. Trátase dun servizo de nova creación, é certo que con evidentes limitacións por estar circunscrito a programas de emprego, pero fundamentalmente para evitar danos na estética dos espazos urbanos. Sen ir máis lonxe, ata o 2023 realizara máis de 300 actuacións, que non me parece
a verdade, unha cifra menor. E foi precisamente en maio deste ano cando se lle deu o último impulso coñecido a este programa. Pode parecer esta unha cuestión alonxada dos grandes debates que temos neste pleno sobre economía da nosa cidade, sobre mercado inmobiliario, moitas cousas que parecen moi importantes, e, en certa maneira, o mellor parece que isto sí que está alonxado deses grandes debates, pero trátase dunha cuestión do cotián, unha cuestión que vai ordinario, día a día de cada unha de nós. E quero poñer un exemplo que a alcaldesa non lle vai a resultar alleo. Vostede, señora San Martín, manifestou en algunhas entrevistas e a min mesma que lle gusta vir ao Concello camiñando e que o fai entrando todos os días pola plaza de Mazarelos. Darase conta vostede que cando cruza o arco, eses grandes ventanais que se sitúan na parte dereita están cubertos de antigas pegadas e restos de fixo ou pegatinas. Se a partir de aí baixa ata o Toural, darase conta de que as cristaleiras do local que ali hai están nun estado lamentable. Se se lembra, hai ben pouco estaban completamente cubertas de cartaces seus e de Compostela aberta con motivo das eleccións. Aínda quedan restos que confirman isto que estou dicindo. Se non fai por aí o camiño e o fai pasando pola praza de Entre Praciñas, verá de fronte uns grafitis que cobren as portas e xanelas doutro local que hai nesa zona moi próximo a Pepa a Loba. Tamén na calderería verá varios expositores máis ou menos á altura da praza da Universidade, completamente deteriorados, con pintadas varias, incluso na rúa Xelmírez, que hai aquí o carón, nun dos laterais do Museo das Peregrinacións, tamén hai outra cancela vandalizada. O que quero dicir con isto é que este é un problema real. E non quero dicir tampouco que isto poida solucionarse da noite para mañán. Sabémolo ben. O que procuro, o que estou facendo é argumentar a necesidade de apostar por este programa que nós puxemos en marcha no anterior mandato, por se alguén dubidaba da súa utilidade, que supoño que non é o caso. Explicada a pertinencia deste tema que traemos hoxe aquí, hoxe preguntábamos cantas actuacións ten realizado este servizo de limpeza de pintadas no último ano, si ten previsto o goberno local continuar na mesma liña do anterior executivo potenciando este servizo e si está na intención do goberno local o impulso de actividades ou programas de concienciación para prevenir estes actos vandálicos contra o espazo público. Máis nada, grazas. Grazas, contesta o señor Domínguez. Perdón, a señora Rozas, perdón. Sí, contesto eu porque o programa de emprego, aínda que a última pregunta vai máis vinculada tal vez a servizos básicos, porque son programas de concienciación contra ese pouco civismo, non? Que moitas veces nos atopamos. Vou responder pola última parte da súa intervención, señora Mila. Por suposto que hai vontade de continuar con este programa, como non podía ser de outra forma. Penso que foi unha iniciativa interesante que se puso en marcha no goberno socialista e que hai que recoñecelo coas súas limitacións. É certo, vostede mesmo o comentou, non é un programa que conte con persoal fixo, estable durante todo o ano, porque depende dunha subvención da Deputación da Coruña a través do Plan de Emprego Local da Deputación, pero sen dúbida un bo programa. Un bo programa que permite atender pintadas e grafitis que se podan atopar en diferentes espazos e espazos tamén dos particulares. Non decía vostede antes os datos, no 2021 fixéronse intervencións en 117 elementos, no ano 2022 fixéronse en 174 e no total do ano 2023 en 183 lugares. Creo que esa evolución de incremento é indicadora de que o programa funciona e de que é unha boa proposta do Concello de Santiago. Decía antes, 183 no ano 2023, nos que 108 só, que creo que é un dato indicativo que temos que poñer aquí sobre a mesa, só 108 intervencións fixéronse no Ensanche. Creo que un volumen de intervencións elevado, non? E que pon patente sobre a mesa unha necesidade que temos en Santiago, que hai que actuar de forma transversal, non só facendo as intervencións para sanear eses diferentes elementos, senón, como vostede ben indicaba, para concienciar a cidadanía de que o noso patrimonio tense que coidar, non? E que o noso mobiliario urbano e as diferentes espazos urbanos teñense que coidar.
Agora mesmo estamos no proceso de tramitar a contratación de persoal, as bases que se necesitan seguindo os requisitos da Deputación da Coruña. Temos pendentes de atender 4 peticións de momento que nos chegaron vía o correo electrónico que estableceron pois no seu mandato ou vía sede electrónica, porque creo que houbo algún momento que tamén se facilitou. Daremoslle prioridade en canto teñamos o persoal contratado, ainda me quedan 18 segundos, e ademais intentaremos tamén darlle difusión e darlle visibilidade a este servizo para que os veciños e veciñas de Santiago, aqueles que non o coñezan, saiban que teñen este mecanismo que dende a Administración Pública intervense nos espazos que estean deteriorados por grafitis ou actuacións similares. Gracias. Quede claro que non é obrigatorio rematar o tempo das intervencións. Digo tamén porque ainda nos queda moito pleno por diante. A ver, moi brevemente, que, bueno, primeiro que agradezo que o programa continúe e que aposten polos espazos urbanos limpos, non me quedaba ninguna dúbida, pero que me resistía non acabar isto porque tamén me gustaría que fixésemos todos un pouco de autocrítica. Entonces, antes enumerei diferentes zonas onde hai pegatinas, pero quedábame isto aquí e resístome a non decilo. Rúa do Vilar, vamos a encontrar a pegatina básica do BNG, aínda agora. Alameda, moi preto das Marías, teñen tamén a pegata que pone Ana Sí. Se van pola rúa de Rosalía de Castro, no cruce de Montero Ríos, a pegatina de Ana Pontón. Moi preto en Santiago de Chile, a das tropas de Berogán. E en República Argentina ou por Romero Donaio teñen as mellores, as do Corazón en Compostela. Entonces, isto que estou dicindo non deixa de ser anecdótico, pero se lle pedimos ás veciñas e aos veciños responsabilidade, pois empecemos tamén por cada unha de nós. Nada máis, grazas. Non sei se quere contestar algo a señora Roza, senón en todo caso eu direi que algunhas desas pegatinas que vostede nomea non son responsabilidade en todo caso do BNG, pero entendo que teñen que estar limpas e que non teñen que estar aí e por tanto procederase a súa retirada en canto se poida. Pasamos á última pregunta formulada tamén polo PSDG-PSOE relativa ao servizo de licenzas e disciplina urbanística. Señora Rosón, cando queira. Bueno, moi bons días outra vez. Esta pregunta responde á inquedanza, a nosa inquedanza e a inquedanza de moitas persoas, empresas e demais sobre a situación actual do persoal do Servizo de Licencias e Disciplina Urbanística que todos coñecemos. Non a falta de técnicos da Administración Xeral que poidan axilizar a tramitación dos expedientes das licencias pendentes, está a xerar en algunhas ocasións retrasos significativos que afectan á veciñanza, e a proba de todo isto son as xuntas de goberno e os decretos asinados nestes últimos meses que decaeron considerablemente o número desas licencias. Recentemente os medios de comunicación fixeronse eco da situación dos veciños dunha comunidade de propietarios que solicitaron para unha licencia para a rehabilitación da súa fachada en maio do ano 23 e hai escasas semanas seguían sen tela e segundo eles, o Departamento de Urbanismo xustificou a demora por non ter nese momento o persoal necesario que axilizase dita licencia, aínda que contaran co informe favorable dos técnicos municipales, dos arquitectos municipais. Unha situación que non fai falta que nos la conten, porque a nos chegan chamadas e encontros con un número importante tanto da veciñanza como de empresas, incluso de algunha administración pública que están totalmente condicionadas por esa licencia que precisan para poder optar as múltiples convocatorias de axudas que hai neste momento en materia de rehabilitación. En todo caso, o que preguntamos é como está a día de hoxe, cal é a situación e cal é a planificación do Goberno municipal en materia de persoal para reforzar servizos tan importantes desta administración como o de licencias e disciplina urbanística. Sabemos que a competencia fundamental
primeira que teñen os concellos é precisamente o urbanismo. Moitas grazas. Grazas, señora Rasón. Contesta o señor César, cando queira. Grazas. Ben, a situación actual do Servizo de Licenzas e Disciplina Urbanística é a mesma que existente en anos anteriores, cando vostede era concelleira de Urbanismo. Este goberno principia o seu mandato en xuño de 2023 e encóntrase cunha situación crítica neste servizo, situación herdada do seu goberno, señora Rosón. Reitero a situación que deixaba como herdanza o Grupo Socialista sen que tomase ninguna medida durante os 4 anos do seu mandato. Nada máis coñecer esta situación, este goberno afronta a situación nunha dobre dirección. Primeiro, cun plano de choque inmediato coa contratación de persoal funcionario interino e segundo, con medidas de carácter estrutural, como é a creación dunha praza de técnico-técnica de Administración Xeral no cadro de persoal de 2024. Nos orzamentos aprobados para 2024 no programa de gasto 15000 Administración Xeral, Vivenda e Urbanismo inclúense 85.654,72 euros para contratar persoal interino técnico de Administración Xeral por acumulación de tarefas. Así, por resolución número 2024/3355 de 20 de marzo da Consellería de Economía e Facenda, Persoal, Contratación e Modernización da Administración Local, foi nomeada unha persoa funcionaria interina da Administración Xeral subgrupo A1 até o día 20 de decembro de 2024, é dicir, durante 9 meses, período máximo que permite a legislación vixente para esta clase de contratación. Dentro da mesma área de urbanismo, tamén se tomaron outras medidas para paliar as necesidades de persoal mediante resolución 2024/2514 de 1 de marzo da mesma Concellaría foi nomeada unha persoa funcionaria interina administrativa subgrupo C1 en sustitución de outra persoa funcionaria de carreira e liberada sindicalmente. Unha medida semellante non é posible, desafortunadamente, para permitir a sustitución de outra traballadora que goza dunha liberación sindical máis que mantén unha xornada de traballo semanal reducida. Como salientaba anteriormente, todo isto como medida de choque inmediato e con carácter estrutural e a fin de dar unha solución de futuro a esta situación recibida do goberno anterior, no cadro de persoal de 2024 créase a praza de técnico-técnica de Administración Xeral subgrupo A1 que figura nos orzamentos co número de praza 8032 do programa de gastos xa sinalado. Esta praza está incluída na oferta de emprego público do ano 2024 e agardamos que sexa cuberta na primeira quincena do mes de maio, unha vez que se dispoña da lista da garda de tax, derivada do proceso de estabilización pola quenda de concurso-oposición. En resumo, para arranxar esta situación crítica herdada no Servizo de Licenzas e Disciplina Urbanística, este goberno actuou de inmediato dotando as carencias de persoal nos orzamentos municipais de 2024 e a continuación contratando, a continuación contratando persoal tal e como se ten explicado. Estas medidas van ir acompañadas doutras que progresivamente se irán tomando para mellorar o funcionamento dunha administración que non encontramos precisamente traballando como un reloxo suízo. Grazas. Espere tempo para réplicas, señora Rosón, cando queira. A ver, eu a contestación que acaba de dar o señor César xa esperaba, pero aquí neste mesmo pleno, creo que hai unhas semanas ou meses, xa o persoal do Departamento de Urbanismo lle manifestou a alcaldesa e os que estaban presentes aquí do goberno municipal que nunca na historia pasou o que está pasando agora. Polo tanto, repito, o urbanismo é a competencia fundamental, non vou a ler aquí a lei de facendas locais, nin o que marca a lei. Creo que é moi grave a situación, a alarma social que se está producindo como consecuencia da mesma é máis grande que nunca. Eu son moi consciente das carencias que ten estruturalmente este concello, estruturalmente este área tan importante do noso concello, pero o que está pasando, o que pasou nestes meses, nunca na vida, nin nos peores momentos pasou. Nada máis e moitas grazas. Grazas. Ten 30 segundos, en canto chegue aos 30 segundos ten que parar, señor César, porque...
Grazas. Ben, o que non se entende é ese interese serodio por este servizo, non? O que se está facendo xa está explicado na resposta anterior e, en todo caso, vostede pudo facer algo máis en 4 anos. Moitas gracias. Ben, pasamos a toma en consideración das mocións, simplemente para que o teñan en conta, non para que se esgotáramos os tempos necesitaríamos 2 horas 12 minutos para rematar o pleno. Entón, conforme vayamos indo cara a metade ou así, faremos unha valoración de se intentamos rematalo en horario de mañá ou se cortamos e vimos en horario de tarde. Digamos que serían 2 horas 12 minutos a partir de agora se rematamos o tempo. Por iso, digo para que o teñan en conta, en canto pase o tempo, e tamén os voceiros que me vayan, en todo caso, comentando como prefiren facer. Imos coa primeira das mocións para a elaboración do Partido Popular para a elaboración dun plan que permita o acceso ao patrimonio religioso da cidade menos coñecido e axude a extensión da zona cero turística. Señor Constenla, cando queira. Muchas gracias, señora San Martín. Bueno, pues como ya hemos dicho otras veces, la tarea principal de la oposición pues ha de ser garantizar la transparencia del gobierno, fiscalizando medidas, visibilizando errores para que sean corregidos o pidiendo explicaciones cuando son necesarias. Pero nada impide que en alguna ocasión su labor sea propositiva y sugiera vías de trabajo y, por tanto, esta moción encajaría en este tipo de trabajo de la oposición, en proponer una vía que entendemos especialmente útil y que se ha revelado muy eficaz en otros lugares. En la actualidad parece obvio señalar que el turismo es uno de los principales agentes transformadores de la ciudad contemporánea, pero es verdad que esto genera 2 líneas claras de trabajo. Por una parte, apunta pues cierto colapso del modelo actual y la necesidad de buscar otras maneras de gestionar el turismo para que éste sea pues menos intrusivo con el día a día de los residentes. Nuestra ciudad desde el medievo es un lugar de culto y peregrinación universal, lo que se traduce en que cada año recibimos miles de personas creyentes y no creyentes que convierten la visita a la Catedral de Santiago en algo absolutamente obligatorio. Desde su construcción, Santiago de Compostela se convirtió también en enclave ideal para diversas órdenes religiosas, benedictinos, franciscanos, dominicos, carmelitas, etcétera, que apostaron por nuestra ciudad para instalar aquí sus conventos y monasterios. Este legado espiritual, documental, artístico, arqueológico, se puede visitar en 5 museos de la ciudad, se puede conocer de manera más pormenorizada en 5 museos de la ciudad, pero estos pasan a veces demasiado desapercibidos. Asimismo, el ingente patrimonio religioso de Santiago se completa con una colegiata románica y 13 iglesias monumentales. Su belleza y características hacen de ello espacios absolutamente privilegiados, pero no solo para su visita, sino, por ejemplo, pues para poder disfrutar de conciertos singulares. Basta recordar que algunas de estas iglesias cuentan con órganos verdaderamente valiosos, muchos de ellos en absoluto y perfecto uso. En 2023, según la Oficina del Peregrino, llegaron a Santiago pues casi medio millón de personas que en un porcentaje superior al 75% afirmaban que lo hacían por motivos religiosos y de estos el 50% eran extranjeros. A este caudal de visitantes se suman los turistas convencionales que llegan a nuestra ciudad también con el objetivo prioritario de visitar, como decíamos antes, la Catedral de Santiago. Por ello, se hace perentorio, como también decíamos, incidir en un doble objetivo. Por una parte, trabajar en la mejora de la experiencia de visita y disfrute de los visitantes de la ciudad y, por otro, reducir el impacto de que esas visitas puedan tener sobre la calidad de vida de nuestros vecinos y la conservación del patrimonio. Así, en el tema que nos ocupa, más allá de esperar a la redacción de planes de sostenibilidad y estudios sectoriales, les proponemos que pongan en marcha una medida sencilla y colaborativa que sin duda va a contribuir a descentralizar el turismo de la ciudad. Partiendo del perfil mayoritario de estos visitantes, proponemos que se trabaje en una iniciativa cultural que, más allá de proponer la catedral y sus plazas anexas como destino, pues desarrolle propuestas temáticas para visitar otros exponentes valiosos de la arquitectura religiosa de la ciudad, fomentando, asimismo, el acceso de nuestros propios vecinos al patrimonio oculto o desconocido. Esta iniciativa consistiría en un programa de apertura de monumentos, iglesias, conventos o edificios singulares de la ciudad que cotidianamente no son accesibles al público o están cerrados, salvo para los horarios de culto, con el objetivo, pues como digo, de ofrecer nuevos recursos dentro de la oferta cultural y turística de la ciudad.
Mantenerlos abiertos al público permitiría diseñar itinerarios como ruta de convento, ruta de órganos, el barroco compostelano, ruta de tímpanos o el barroco rural, entre otras propuestas distintas, ¿no? Esto en periodos de gran afluencia de visitantes, como el verano, por ejemplo, pues podría contribuir, luego me descuente del siguiente turno, ¿no? Podría contribuir, como decía, pues a reducir la concentración de visitantes en el entorno de la catedral y sus plazas emblemáticas. Este programa colaborativo, pues bueno, pues podría servir, como digo, pues para poner en valor esos espacios singulares. Iniciativas como esta se están llevando a cabo con gran éxito en comunidades autónomas como Navarra, Andalucía, Castilla o León. No tiene nada que descontarme. Muchas gracias. Gracias a vostede. Polo Partido Socialista, señor Guinarte, cando queira. Bueno, en principio esta proposición, esta moción, pois merece sen dúbida o noso apoio. É certo que hai algunhas cuestións que matizarei, pero imos apoiala tanto no seu estado actual como no estado enmendado no caso de que se acepte a enmenda proposta polos grupos de goberno. Bueno, quixera decir que esta posibilidade xa existiu en Santiago, xa houbo un proxecto hai algún tempo que prevía a organización dende Turismo de Santiago, ademais de visitas guiadas por 5 conventos ou mosteiros da cidade, Nosa Señora da Mercé de Conxo, Santa María de Belvís, Santa Clara, o Carme de Arriba e San Paio de Antealtares, non? Eu creo que eso, ademais, debería complementarse, como tamén aparece na exposición de motivos, coa posibilidade de facer un ticket conxunto para visitar varios museos que hai nalgúns deses espazos que individualmente considerados, pois probablemente non ten moito atractivo como para que os turistas pois vayan a ver o Museo de Terra Santa de San Francisco ou o Museo de Arte Sacro de San Paio de Antealtares, pero cun ticket conxunto promocionado dende Turismo de Santiago, pois sen dúbida resultarán máis atractivos, non? Realmente a mí sempre me sorprendeu, teño que dicilo, non fun capaz tampouco de facer nada nese ámbito, que en Santiago a maior parte das igrexas estuveran pechadas a maior parte do tempo, porque eso non acontece en outras moitas cidades, xa non digo españolas e estranxeiros. E vou poñer un exemplo dunha cidade que non é, en fin, tan turística como Santiago, por utilizar unha expresión. En Zamora, todas as igrexas románicas están abertas todo o día e hai unha visita organizada para recorrer todas esas igrexas románicas do casco de Zamora. Nós tamén temos algunhas igrexas románicas, Santa María de Salomé, San Fiz, Sar, en fin, creo que podería existir algo parecido que, dito sea de paso, eso podería facelo perfectamente a Igrexa sen necesidade de intervención das administracións públicas. Xa dixen que imos apoiar esta moción, aínda que, tamén o digo sinceramente, non sei se é necesario para isto a colaboración do Estado, da Xunta e da Diputación, pero ben, o sea, ningún problema en que vayamos todos ao unísono. Eu o que sí faría probablemente é unha emenda, non sei se se pode admitir, porque eu creo que un convenio de colaboración coa diócese de Santiago tal vez non fose suficiente, porque eu creo que a diócese non ten xurisdicción sobre moitos deses espacios. Eu creo que o convenio tería que ser específico con cada unha das institucións titulares deses espacios. Bueno, si con enmenda do goberno ou con esta enmenda ou sin enmenda, nos imos apoiar en todo caso a proposición, a moción. Grazas, señor Guinarte. Ten a palabra a señora Louzao. Bueno, moi bo día de novo. Antes de nada, gustaríame darlles ao Grupo Municipal do Partido Popular a benvida, a aceptación de que debemos traballar por outro modelo turístico e de que podemos reflexionar arredor da pegada negativa que determinados comportamentos deixan na vida cotiá da veciñanza sen ser para nada
turismofóbicas. Cito literalmente o texto da súa moción. O turismo desvelouse como un arma de dobre fío. Diversos estudos constataron algunhas consecuencias negativas que carrexa a chegada masiva de visitantes. A relevancia que recentemente están a adquirir conceptos como os de overturismo ou turismofobia apuntan a un certo colapso do modelo actual e a necesidade de buscar outras maneiras de xestionar o turismo para que este sexa menos intrusivo co día a día dos residentes. Confeso, señor Constenla, que me sorprendeu ler isto na súa moción, pero insisto, benvidos e benvidas. Alégranos moito e falo de corazón, coa verdade na man, aseguro yo que chegasen vostedes por fin a esta conclusión, a que nós chegáramos xa hai tempo, porque creemos que é óptimo en todas as situacións, pero nesta situación máis que nunca, que todos rememos cara a mesma dirección polo ben do noso sector turístico e do benestar da veciñanza. E, francamente, é un descanso que vayan deixar, por fin, de intentar poñernos etiquetas que non responden para nada á realidade. Precisamente por estas razóns que apunta o concelleiro do PP na súa exposición de motivos, no Goberno Municipal estamos plenamente convencidas da importancia que ten para a cidade levar a cabo esta transformación e apostar máis polo valor engadido que poden aportar determinados mercados e segmentos que por aumentar as cifras, como decimos, unha e outra vez. En ese sentido, é verdade, e pensamos que efectivamente hai que facer un esforzo colectivo para poñer a disposición das persoas interesadas no noso amplo patrimonio espazos e edificios que están pechados ou teñen uns horarios moi reducidos, en especial de carácter relixioso, dependente do arcebispado. Onte mesmo, por exemplo, falábamos desta cuestión na Comisión de Seguimento do Plan Estratégico da Ourivería, na que participaba Mario Cotelo, delegado de Patrimonio do Arcebispado, para falar dun proxecto que vai tamén nesta dirección. Pero non só no patrimonio relixioso, tamén do noso patrimonio cultural, e, por tanto, seguiremos apostando por iniciativas como de lugares e órganos, que abre tamén as igrexas ao público, e estamos tamén traballando en poder ampliar programas como a Semana do Patrimonio Invisible. Agora ben, tal e como apunta o concelleiro, a responsabilidade e o esforzo económico preciso que ten o custo da apertura deste patrimonio non pode recaer únicamente no Concello de Santiago, que non é nin siquera propietario destes edificios. Estou de acordo totalmente co que dicía o señor Guinarte de que a Igrexa tamén debe poñer da súa parte e facer un esforzo para abrir estes espazos de maneira máis habitual. Nos facíamos a emenda de estudar, porque para poder comprometer a asinatura dun convenio ou varios, pois entendemos que antes é preciso ter claro que vamos a asinar e que implicacións tería para cada un dos asinantes, e de aceptarse esta emenda votaríamos a favor da moción. O que si lle podo garantir é que, independentemente diso, manteremos unha xuntanza co arzobispado e coas ordes que sexa preciso, polo que comentaba tamén antes o señor Guinarte, para estudar esta cuestión e ver as posibilidades reais e concretas que temos de traballar conxuntamente, asinar o convenios que sexan necesarios de selo ou traballar no sentido que sexa facendo entradas conxuntas a diferentes espazos o que poidamos acordar para poder ter eses espazos abertos, cada un poñendo aportando o que pode a súa parte en función das súas posibilidades e responsabilidades. Moitas grazas. Grazas. Tempo para a réplica o señor Constenla, cando queira. Muchas gracias de nuevo, alcaldesa. Señor Guinarte, gracias por sus aportaciones. Yo las recojo con el mayor de los entusiasmos. Si acaso solo corregirle en un particular, que es verdad que cuando también la señora Loufao insistía en este particular, como no podía ser de otra manera, mire, yo creo que la Iglesia, yo no soy portavoz como es natural, pero yo creo que la Iglesia fue un esfuerzo importante por intentar mantener con dignidad un patrimonio que no solo es suyo, que es un patrimonio que, como digo, corresponde a su salvaguarda a la humanidad, porque para esto está su disfrute, y desde luego que hace que Santiago sea la entidad tan peculiar que es y tan absolutamente singular. Tenemos una ciudad absolutamente incomparable con ninguna que yo conozca del mundo, y lo es porque en buena medida, bueno, pues una entidad intenta, como digo, salvaguardar su patrimonio. Que este sea lo más accesible posible, bueno, pues es una línea de trabajo que deberíamos abordar con generosidad y desde luego con profesionalidad. Señora Loufao, mire, yo creo que nunca en ninguna intervención de este grupo municipal se puede deducir que nadie está en contra de que se ordenen los flujos turísticos, que se ordene la actividad turística. Nadie está en contra de esto. Evidentemente nosotros entendemos que es una actividad que va creciendo y que necesita ser regulada. Evidentemente su manera de regular y la nuestra es distinta. La suya es prohibir y la nuestra es ordenar, como digo, regular para que sea distinto. No me cabe ninguna duda que usted es turistifóbica, no tengo ninguna duda, pero vamos, no me cabe la menor de las sospechas. Pero dicho eso, vamos a intentar ver aquello que nos une y aquello que pueda poner en valor su escueto trabajo al frente de la Concejalía de Turismo. Mire, yo creo que el trabajo, decía el señor Guinarte, que quizás para este viaje
viaje hace falta menos alforjas, y puede ser verdad. No es necesario que el Concello cuente con aportaciones del Estado y la Xunta, porque bien podría, con su exiguo presupuesto bien gestionado, pues invertir aquí, porque evidentemente, yo también les decía en mi intervención, que ustedes son más de planes estratégicos, de planes de sostenibilidad, de medidas de impacto. Bueno, vamos a intentar cuantificar esta, que seguro que no será muy alta en términos económicos, y vamos a ver si funciona, porque como les decía antes, en buena parte de España se están llevando a cabo iniciativas similares con enorme éxito. Muchas gracias. Grazas, señor Guinarte. Bueno, que no se Perdón, alcaldesa, solo un segundo, aceptaremos solo si está amable, un segundo solo. Aceptaremos como en aras del consenso la propuesta que nos hacen de resolución desde el Gobierno para sumar la voluntad de consenso a esta moción, pero ya les advierto que haremos un seguimiento muy determinado de que su cumplimiento llegue a buen término. Gracias. Grazas, señor Guinarte. Simplemente para decir que non quero que se me malinterprete e que renuncio aos posibles fondos que poidan chegar do Estado, da Comunidade Autónoma e da Diputación para poñer en marcha un programa desta natureza. Decía que, bueno, eu creo que para impulsalo, e despois, obviamente, se poden captar recursos, pois non sei se é preciso poñer en marcha desde o inicio, poñer de acordo a tantas administracións, ademais de outras institucións. Polo demais, pois nada que decir, nos apoiaremos a moción enmendada, confiamos en que dea máis pronto que tarde os seus froitos. Grazas, señor Guinarte. Señora Louzao. Vexo que non nos libramos das etiquetas de unha mágoa, pero non pasa nada. Eu seguirei no intentando, señor Constela, e seguirei intentando convencelo de que non é eso que non somos eso que vostede di que somos. Non pasa nada. Hoxe vamos a ter botono porque ademais estamos de acordo coa súa moción. Antes esqueceuseme indicar que dentro do Plan de Turismo Sostible tamén temos a creación de produtos turísticos, que creo que tamén vai na liña desta dirección, así como o que citaba antes o señor Guinarte da sinalética intelixente do patrimonio, que tamén sinalizará moitos destes espazos, o cal tamén axudará a coñecelos. Polo demais, sabe que deste goberno temos unha excelente relación coa Igrexa de Compostela, así que estou segura de que chegaremos durante este mandato a acordos nesta dirección. Moitas grazas. Vamos daquela votación, señor secretario, cando queira. Moción presentada polo Partido Popular para a elaboración dun plan que permita o acceso ao patrimonio relixioso da cidade menos coñecido e axude á extensión da zona cero turística. Votos a favor? Unanimidade, apróbase. Pasamos daquela segunda das mocións presentada polo Partido Popular para a actualización e configuración das cámaras instaladas no casco histórico polo Concello para que sexan útiles para a prevención, investigación e esclarecemento de delitos. Quen a presenta, o señor Lafuente, cando queira. Buenos días a todos. Antes de comenzar la defensa de esta moción, creo que es importante contextualizar el marco en el que adquiere sentido. La percepción extendida entre los vecinos de que la criminalidad está creciendo en la ciudad ya ha dejado de serlo para convertirse en un hecho incuestionable. Los datos del Ministerio de Interior le ponen números objetivos a una sensación que ahora podemos describir como irrebatible. Crecen las figuras delictivas, todas, salvo las estafas informáticas, precisamente los delitos menos sensibles a la presencia policial en las calles y a la utilización de las cámaras, que es objeto de esta moción, siendo los delitos contra la libertad sexual, los robos con violencia e intimidación y los robos con fuerza en domicilios y establecimientos los que más se incrementan. Tenemos el triste récord entre todas las ciudades de Galicia de la peor ratio de delitos por habitante en delitos contra la libertad sexual y en robos con fuerza en domicilios y establecimientos. Vuelven los altercados al Toural, lo estamos viendo a diario recientemente. Hemos visto proliferar en la ciudad narcopisos, cada vez son más frecuentes los asaltos a comercios. Los vecinos padecen macrofiestas ilegales multitudinarias en naves abandonadas, arden coches por las calles e incluso hemos padecido por nuestras calles persecuciones automovilísticas que parecen de auténtica película, lo nunca visto. El panorama no es muy alentador y creemos que el Concello puede hacer más de lo que hace. Puede directamente poner a disposición de órganos judiciales y, por lo tanto, de la policía, todos los medios disponibles y, sin embargo, no lo hace.
El Concello tiene disponibles ahora, ya mismo, unos medios materiales que no está poniendo, ignoramos los motivos, a disposición de la prevención, la persecución y la investigación de delitos. Tenemos instaladas en la ciudad, muy significativamente en el casco histórico, cámaras de videovigilancia y del proyecto Smartiago que no están cumpliendo la función para la que están concebidas, por lo menos una de ellas, que no es otro que la grabación de imágenes, herramienta de indudable valor a la hora de coadyuvar el trabajo de nuestras fuerzas y cuerpos de seguridad. Las primeras por obsolescencia o deficiente configuración, las segundas por pura decisión política. Algunas de las primeras graban, pero no graban de forma que su utilización por jueces y policías resulte eficaz para su fin último. Las segundas no graban nada, cuando no es que simplemente no funcionan. Los cacos saben que las cámaras no graban y, sabiéndose impunes, se muestran desafiantes e incrementan su actividad criminal. Los datos están ahí. Nuestro ordenamiento jurídico ofrece garantías más que suficientes para que las imágenes que se graban no se utilicen para otros fines distintos que los derivados del interés público que legitima su tratamiento, que no es otro que garantizar la seguridad de personas, bienes e instalaciones. La instalación de cámaras con grabación requiere de una rigurosa autorización gubernativa que garantiza el respeto de los derechos de los ciudadanos que pudieran verse afectados, y el acceso a las grabaciones depende exclusivamente de una decisión judicial. El falso dilema entre seguridad y libertad no existe para la gran mayoría de los ciudadanos. Al contrario, ven en aquella una garantía al pleno ejercicio y disfrute de esta. Es cierto que otros ciudadanos no. Observan las cámaras como un obstáculo para sus incívicos o criminales comportamientos, y si ya sobraban motivos para el uso de las cámaras para el fin que legalmente las habilita, el de entorpecer o dificultar la comisión de delitos, o sea, que sirvan como elemento disuasorio y por lo tanto preventivo de la comisión de delitos, es un motivo capital para que no pongamos obstáculos a su normal, legal y legítimo funcionamiento. Por eso la moción, en el sentido, me des cuenta de la siguiente intervención, si hace el favor, acabo enseguida, de que las cámaras se pongan a grabar y se revisen. En cuanto a la enmienda presentada por el PSOE, presenta una enmienda de sustitución y sinceramente pensamos que nuestra moción, revisar y actualizar las cámaras actuales para que graben, no es incompatible con la suya, que pretende que se estudie si es necesario instalar más cámaras, cosa que nos parece bien, por lo que no tendríamos inconveniente en aceptar su enmienda si se tramita o se acuerda en este pleno como una enmienda de adición, incorporando al texto de la moción, tal como está, un segundo punto en estos términos. El pleno insta al Gobierno local a que solicite la opinión das forzas e corpos de seguridade do Estado e elabore un estudio sobre se é necesario actualizar ou incrementar o número de cámaras de vigilancia co fin de incrementar os medios para gravar imaxes no casco histórico, de modo que, conforme os requisitos establecidos pola legislación vixente, sean útiles para a prevención, investigación e esclarecemento de delitos. Nada máis e moitas gracias. Grazas. Ten a palabra o señor Duro. Grazas, alcaldesa. Eu, a verdade, diante desta proposta tiven bastantes dúbidas en como enfocala, porque realmente non sei se o Partido Popular de Santiago está a xogar cun certo populismo de dereitas ou se realmente non teñen a certeza do que están a pedir e aproveitan para sementar dúbidas sobre a seguridade no noso municipio. Eu, cando escribín isto, decía dúbidas, pero despois do discurso apocalíptico que acabo de escoitar, o Bronx é un parque infantil. En fin, nun primeiro momento deume por pensar que a súa estrategia é a mesma que con tanta frecuencia utilizan nos últimos tempos, que é a de comportarse como unha especie de Dr. Jekyll e Mr. Hyde. Por un lado, poñen o traxe de Dr. Jekyll, sobre todo nos momentos electorais, co obxecto de non asustar. Buscan o seu corte socialdemócrata, de buen rollo, algunha outra veleidade megalómana, pero bueno, é perdoable, pero bueno, buscan ser un máis. Pero ese mesmo Partido Popular, cando ten ocasión, vístese de Mr. Hyde e tira do manual populista tan característico da dereita para tentar aproveitar os posibles medos da cidadanía. Neste caso, con un discurso, non digo alarmista, digo apocalíptico.
sobre o aumento da criminalidade en Santiago, un aumento que é certo que aparece no último balance do Ministerio do Interior, mas que fica moi lonxe de traducirse nese clima de inseguridade do que nos falan vostedes, porque se en Santiago asistimos a un incremento do 4% das infraccións penais, podemos valorar un 4% é moito, é pouco. Home, depende, pero en principio está por debaixo da media española, que aumentou casi un 6%. E aínda así, tanto Compostela como España continúan a ser considerados como zonas de baixa criminalidade dentro dos estándares policiais europeos. Polo tanto, pois a verdade non sei se pensar que con esta mención buscaron vostedes un alivio a tanta modernidade e progresía das campañas electorais ou que pois son arrastrados a isto porque nin no seu programa electoral falan de usar as cámaras para gravar. E ora propoñen, ni máis ni menos, cámaras de grabación por toda a cidade histórica, coas implicacións legais e normativas que isto implica. Falamos de adaptarnos á lei que regula o uso de videocámaras por a policía nos lugares públicos, a lei de protección de datos, Regulamento Europeo de Protección de Datos, que presenta un conxunto de normas relativas á protección das persoas e o trato dos seus datos persoais e a circulación ou posible uso deses datos. Bueno, sendo de moita complexidade xurídica a cuestión, que non o discuto, tería máis sentido neste caso a emenda que propón o Partido Socialista de Galicia, porque no caso de querer aplicar estas medidas teremos que comenzar por recadar os informes para saber se isto é necesario. E xa yo adianto, a Policía Local non comparte esa necesidade. Así que, pois, nós evidentemente imos votar contra esta moción, independentemente de que vostedes acepten ou non acepten a emenda, porque desde o goberno pensamos que sería precisamente como matar moscas a cañonazos. E vou dar 3 argumentos e acabo xa. Porque non é unha medida proporcional, porque os obxectivos que procuraría con estas medidas pois poderíanse traballar por outras vías bastante máis respetuosas ca liberdade das persoas. Porque poríamos en risco dereitos fundamentais, mesmo estaríamos expondo a propia Policía Local a unha responsabilidade e unha carga de traballo enorme na vixilancia desas cámaras. E porque, ademais, non existe unha correlación entre o custo e a eficacia dunha actuación técnica destas características. E poden consultar datos de calquera país de Europa, que ellos confirmará. Grazas. Grazas polo Partido Socialista, señor Muiños, cando que... Sí, bo día, alcaldesa, compañeiros de corporación. O primeiro que queremos deixar moi claro é que Santiago é unha cidade segura, porque vendo pois a exposición de motivos que fixo aquí o compañeiro José Ramón de la Fuente, caendo en esos titulares sensacionalistas ou explotar casos concretos de roubos ben coñecidos para dar esa imaxe de inseguridade na nosa cidade non vai con nós. O titular, realmente, a min váleme o titular do pasado fin de semana por parte do recentemente nomeado fiscal xefe, o señor de Santiago, o señor Antonio Roma, onde decía Santiago é unha cidade tranquila en termos de seguridade con poucos delitos de violencia graves. Xa foi recorrente no pasado mandato, parece que se quere que se volva a ser neste, de esa maior insistencia en esas cámaras de videovixilancia. Estamos a falar de 40 cámaras que ten o casco histórico no marco do proxecto Smart Tiago. Estas cámaras tan só controlan tráfico e fluxos de peóns, non pode modificarse, é importante deixalo reflexado, non pode modificarse a súa función ata que remate o período que cubra a financiación dos fondos europeos, é dicir, estamos a falar de decembro de 2027, e tamén é importante dicir que o Concello xa ten esas 10 cámaras das cales de videovixilancia na zona monumental, dai que nós fixéramos esa enmenda para que realmente se actualizaran esas cámaras e se puderan empregar. Coidábamos que é máis que suficiente con esas cámaras e que a zona do casco histórico estaría xa de videoprotexida. Parece que ao final este tipo de iniciativas está a buscar unha falsa sensación de seguridade, porque non por ter máis cámaras, eso é así, van a diminuir os delitos. Hai distintas cidades que poden ter unha cámara en cada esquina, as súas estatísticas de criminalidade son moi superiores ao que pasa na nosa cidade. A veces eso non é remedio, é un bo anuncio aquí neste pleno ou de cara á galería ou ás cidadáns de Santiago e nada máis. Nós por eso presentamos esa enmenda para que sexan
forzos e corpos de seguridade da nosa cidade, os que estudien se realmente necesario a instalación de algunha cámara máis en outra ubicación, pero coidamos que xa contamos con medios máis que suficientes e que as medidas que se adopten dende o Concello non pode ser froito dunha resposta política, senón realmente de que realmente estamos a falar de seguridade e dese estudio sosegado, técnico, que son os que se ocupan de manter a nosa cidade, como decíamos ao principio, non? Santiago é unha cidade segura, isto que chegue a todos os cidadáns, non? Por eso nos plantexa moitas dudas o sentido da votación despois desa exposición de motivos que fixo aquí o compañeiro, non? Aí sí que coincido plenamente con Xanduro, que está a trasladar, eso nunca é bo, trasladar dende aquí ao resto dos veciños e veciñas, como se en Santiago non se pode pasear, todo o contrario. Por sorte na nosa cidade, xa nalgúnas charlas, incluso da propia Policía Nacional, teñen plantexado vostedes que teñen fillos mozos, mozas, que deixarían ás 3, 4 da mañán o seu fillo na Plaza Roxa ou deixarían na súa casa con un ordenador hasta altas horas da tarde. E todo o mundo e eles son os primeiros en dicir que non, que por sorte en Santiago é máis seguro deixar o teu fillo de 13, 14, teu fillo de adolescente na Plaza Roxa a altas horas da madrugada, porque se estaría moito máis seguro que non na súa casa con todas esas ferramentas informáticas. Eso é a realidade, é dito por eles, non? De aí que sí que o aceptar Estou descontando xa tempo, o aceptar a nosa emenda, vémonos na obriga de votar a favor, pero sí deixando claro que é para esas 10 cámaras que hai no casco histórico de videovixianza. Grazas. Ben, serán 45 segundos menos. Señor de la Fuente, ten 50 segundos de intervención. Espere que... Vamos a poner aí. Ao chegar a 10 segundos pararía, cando queira. Les parece exagerada mi intervención, pero no han rebatido ni uno solo de los datos objetivos que he dado sobre la situación de la criminalidad en Santiago. Ni uno solo. Todo lo que he hecho ha sido pura descripción. Señor Duro, no voy a hablar con la policía porque ya lo he hecho con los 3 cuerpos que intervienen en Santiago, y a los 3 les parece no solo conveniente, sino fundamental contar con cámaras de grabación. Sobre que la ciudad de Santiago es segura, es una opinión respetable que incluso que puedo llegar a compartir. Pero lo que no me pueden negar es que si comparamos Santiago con el resto de las ciudades de Galicia, es indudable que Santiago es menos segura que las demás. En base a datos objetivos, somos, junto a La Coruña, la ciudad más insegura de Galicia. 48 delitos por cada 1000 habitantes. Y además, también es un dato objetivo, lo que sí es cierto es que la criminalidad crece. Hoy Santiago es más insegura que hace unos años. Señor Duro, mire el gráfico. Está claramente al alza, ¿verdad? Hai que bajarlo. Remato, por favor, o tempo xa demais. Simplemente un segundo. Podemos vanagloriarnos de que Santiago es más segura que Caracas, o podemos trabajar en que el índice de criminalidad de la ciudad descienda en beneficio de los ciudadanos. Nada máis. Pídolles, por favor, que non pasen do tempo, porque senón é imposible xestionar isto. Señor Duro, cando queira. Gracias, alcaldía. Mira, voulle facer referencia a un par de casos. Un deles da súa familia ideolóxica e que aconteceu no Reino Unido. Hai bastante tempo, no 2009, a prestixiosa Scotland Yard chegou á conclusión de que as cámaras de vídeo non axudan grande cousa a resolver crimes, moito menos a previlos, e porén implicaba graves consecuencias. Un caso resolto por cada 1000 cámaras. Era o titular co que o diario The Independent daba conta dos informes internos da Policía de Londres, na que cuestionaban a estrategia do goberno británico, presidido por un partido irmán de vostedes, de investimento de máis de 500 millóns de euros para cubrir todo o Reino Unido de cámaras de seguridade. Ou seja, que resolver un crimen usando as probas registradas nas cámaras costaba ao contribuinte británico 5 millóns de libras. Cada crimen resolto, 5 millóns de libras. Eu creo que hai formas máis acaídas para traballar contra o crimen con ese nivel de investimentos. Tamén hai outros estudos, por exemplo, da doutora en Dereito Penal pola Universidade do País Vasco, Gemma Barona,
que di literalmente non se trata de negar os problemas dos cidadáns sobre a súa seguridade, senón reflexionar con calma sobre a implantación de medidas custosas que non demostraron claramente a súa eficacia e que en todo caso supeñen unha vulneración de dereitos fundamentais. É dicir, nin funcionan, polo que se está vendo por experiencia de outros países, nin resolven os problemas de seguridade. Eu creo que deben ser de abordar con seriedade, sen dúbida. E como se ten feito tamén coa policía, que tamén falamos, pois deben de trasladarnos opinións distintas según con quen falemos. Eu intento falar pois cos responsables do servicio. Na súa moción falan que as administracións públicas teñen obriga de facilitar as ferramentas e os instrumentos adecuados ás forzas de seguridade. Eu pido que investigue cantas prazas de policía local sacou o PP cando gobernou aquí e cantas sacou Compostela Aberta cando gobernaba. Cantos vehículos e dotación de material fixo o PP nos seus 4 anos de goberno para a policía local e canto fixo Compostela Aberta. Investigue, e con ese dato creo que está todo dito. Rematou o tempo, señor Muiños, ao chegar a 45 segundos debería de parar. Vale. Sí, brevemente. Non por realmente ter máis cámaras, eses delitos de internet, que foi os que máis medraron, pois se deixarían, pois, de... Esa é santa realidade. A ver, non interrompan, por favor. Continúe. O noso voto vai ser favorable se realmente nos quedamos en esas 10 cámaras actuais que hai agora de videovixilancia para que se actualicen, que realmente pois se faga o que pedimos pois na nosa emenda, non que sexan os corpos e forzas de seguridade do Estado que fagan ese estudio, ese análisis, se é necesario incrementalo ou mudar de espacios. Aí terían pois o noso voto favorable, senón o noso voto sería de abstención. Ben, aclare únicamente o tema da emenda. Solamente para cuestións aclaratorias, como é sempre. Sí, pero para cuestións aclaratorias e sobre todo aclare o relativo á emenda, porque non quedou nada claro como vai ser. Vale. Relativo a la enmienda, yo ya le dije que si el PSOE acepta que la incluyamos en los términos que he leído como un segundo punto de la moción, no tenemos inconveniente ninguno en aceptarla. Ustedes la presentan como enmienda de sustitución y no pretendemos, no queremos o no aceptaremos que sustituya nuestra moción, sino como adición. Y, señor Duro, entre la opinión de Escornallar, que a día de hoy todavía no ha logrado identificar a Jack el Destripador, y la policía de Santiago, me quedo con non vale tratar novos argumentos, solamente son para aclarar, única e exclusivamente. Pido a palabra. Cando se utilizaron por a parte da tenente alcaldesa non houve ningún problema con ese minuto e non simplemente ratificou ou non ratificou. Creo que aquí terá a mesma flexibilidade para todos. Acabe o tema, pero únicamente nese sentido, de deixar clara a posición. Acabe. No, me pedía aclaración sobre la enmienda. Bueno, no, yo no le puedo poner número, yo no puedo modificar la enmienda. Tal como está nuestra enmienda, añadida a la suya. Ni siquiera creo que reglamentariamente pueda ser admitido. Ahora que pongamos un número de cámaras, las que sean necesarias, le estaba diciendo que admitimos que la policía emita su opinión y que se estudie, que el Concello estudie la conveniencia o no de ampliarlo. Yo creo que está suficientemente claro y comprendido ahí qué cámaras. Ustedes verán. Non sei se aceptan ou non aceptan. Non, vale, en todo caso, entonces votamos a proposta, a moción do Partido Popular tal cal está. Señor secretario, cando queira. Moción presentada polo Partido Popular para a actualización e configuración das cámaras instaladas no casco histórico polo Concello para que sexan útiles para a prevención, investigación e esclarecemento de delictos. Votos a favor, Grupo Municipal do Partido Popular. Votos en contra, grupos municipais BNG e Compostela Aberta, abstencións, Grupo Municipal Socialista, apróbase a moción. Ben, pasamos agora á votación do punto número 3, é unha moción presentada polo Partido Popular para dotar máis recursos económicos e velar polo cumprimento da Lei de Benestar Animal no Refuxo de Bando, unha moción que quedou de discutirse conxuntamente coa número 8, presentada polo Partido Socialista de Galicia PSOE en relación coas instalacións do Refuxo de Bando. Serán debate conxunto, pero votación separada. Entonces, polo Partido Popular, señor Villa, cando queira. Moi bo día. En primeiro lugar, quixera facer un agradecemento a
a intervención desta mañá das voluntarias do Refuxio, a Miriam, que foi a persoa que falou, tamén estaba Carolina, Marta, Pacucha e outros compañeiros cos que non tiven ocasión de falar, pero con elas, pois durante un tempo, e tamén me gustaría lembrar que de forma conxunta co Partido Socialista, a concelleira Marta Abal, mantivemos varios encontros, porque así non lo pediron, non xa por aclaro isto, porque, bueno, pois foron reunións para establecer unha problemática que había, e que vamos a detallar, pero que en ningún caso pois tiña un posicionamento político, e tamén me gustaría dicilo porque así non lo manifestaron as propias voluntarias, senón que o que se pretende arranxar un problema nestes momentos preocupante e grave. Dito isto, pois xa levamos tempo, o tema do refuxio de Bando leva tempo nos medios de comunicación, diversas páxinas onde se explican cales son os problemas que hai, polo tanto, pouco máis temos que dicir que non coñezamos xa. Si hai algo preocupante, é algo que falamos no mes de xaneiro, eu mesmo nunha rolda de prensa, é un informe que hai da veterinaria do refuxio, que é un informe pois bastante demoledor, un informe que, por certo, para os que alardean de transparencia, estivo guardado nun caixón de forma accidental, vou meter unhas comiñas, durante uns meses, pero bueno, finalmente viu a luz, como non podría ser de outro xeito. En este informe, a veterinaria indica que hai 5 liberdades dos animais que están recollidas na Lei de Benestar Animal que non se están a cumprir no Refuxio Municipal de Bando. Isto é moi preocupante. Dentro destes incumprimentos pois temos eses hacinamentos, esas dificultades que hai nas instalacións e sobre todo a falta de persoal, non? O pasado 15 de abril había unha noticia nun periódico que afirmaba unha empregada que era delegada sindical que levan nada máis e nada menos que 18 anos co mismo persoal operario e veterinario para atender un volume que xa se cuadriplicou durante todos estes anos. Polo tanto, estamos nunha evolución moi negativa en a que os que están pagando o pato deste pasotismo pois é os animais que están neste refuxio. Como ben dicían as voluntarias, tamén me gustaría dicilo, pois ao final elas o que están facendo de forma individual e de forma altruísta é traballar e colaborar en moitas tarefas do refuxio de Bando, así como preocuparse dos animais que ali están, e elas, pois neste momento, o que están facendo é velar polos animais e poñerlle a voz que eles non teñen para manifestar o que ali está pasando. Isto gustaríame dicilo tamén porque elas simplemente están mirando por seres vivos, por estes animais que están ali. Evidentemente non creo que poida caber en ningunha cabeza que haxa algún tipo de crítica ou represalia contra estes voluntarios e voluntarias por poñerlle voz aos animais. A parte de todo o que expuxeron as propias voluntarias, tamén me gustaría engadir, houbo un incremento na aportación, porque recordemos que este padroado está conformado por varios concellos, entre eles Santiago, houve un aumento na contía por animal e por habitante de cada concello, pero o Concello de Santiago de momento non a incrementou. O fai porque é certo que asume outro tipo de custes, que son de instalacións e de outros mecanismos. Pero ben é certo que non están cuantificados, e polo tanto deberían estar cuantificados para saber cal é o reparto real. Se me desconta un poquinho a seguinte. Por que digo isto? Pois porque é necesario que con eses importes que se aumentaron agora, máis o que podría aumentar o Concello de Santiago no caso de que lle corresponda, haberá que buscar cal é a vía e cal é a folla de ruta con eses cartos e ese incremento para mellorar a situación, non para ingresar máis e non facer nada máis ao respecto. Vou deixar que interveñan os meus compañeros e logo termino con 2 datos máis. Moitas grazas. De acordo, restarei 30 segundos polo Partido Socialista.
Señora Val, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, a verdade é que pouco máis que engadir a intervención que acaba de facer o concelleiro do Partido Popular, Adrián, creo que é unha intervención moi oportuna e que reflicte bastante un pouco a problemática que acontece na Fundación Refugio de Animais. A verdade é que tamén pouco que engardir a intervención que fixeron a primeira hora as voluntarias da man de Miriam Prieto. A verdade é que, bueno, aproveito novamente para agradecer ese traballo, ese importantísimo traballo altruísta que fan para o cuidado dos animais que temos no Refugio de Bando, pero sí, bueno, quería poñer o foco na problemática en cuestión, é dicir, tal de como se puxo de manifesto neste pleno, a problemática é doble, é dicir, hai dúas tipoloxías de problemática. Por un lado, é imprescindible aumentar as campañas de sensibilización, é dicir, se algo se puxo de manifesto e tamén os datos o poñen de manifesto, que cada vez entran máis animais no refuxo, polo tanto, é imprescindible, eu creemos que é a primeira medida que hai que adoptar, facer campañas de sensibilización non só no ámbito territorial do Concello de Santiago de Compostela, senón tamén no ámbito territorial de todos os concellos aos que o refuxo presta servicio. Entonces, en consecuencia, entendemos que a responsabilidade recae sobre a Fundación e a decisión sobre as campañas recae tamén sobre o padroado, as cousas como son. E tamén a outra pata destas necesidades pois fan referencia precisamente, pois por un lado, as actuais necesidades de persoal, é dicir, da configuración do persoal para prestar a debida asistencia ao que xa existe, e despois tamén pois a avaliar, a outra última necesidade é avaliar precisamente esas necesidades de novas instalacións, de mellora das instalacións existentes, que recordemos, se fixeron investimentos pois con cargo ao orzamento do ano 2022, e se non me falla a memoria, con cargo ao orzamento do ano 2017, aprobado durante o goberno de Compostela Aberta, se fixeron pequenos investimentos, insuficientes, a verdade, a todas luces, pero todo parece indicar, sobre todo debido á entrada masiva de animais que se produciron nos últimos anos, que é necesario ampliar as instalacións. Non sabemos, eso terá que poñerse de manifesto no estudo económico que se faga ao respecto, si ampliando, construindo, por exemplo, novos canís dentro do recinto actual do Bando, ou incluso valorando facer unha ampliación das instalacións de refuxio. Dito isto, entendemos dentro do Grupo Socialista que se teñen que tomar cartas no asunto xa, entonces, bueno, de algún modo invitamos ao que é o Concello de Santiago a que faga este estudo de necesidades, tanto desde o punto de vista de personal como desde o punto de vista das infraestructuras, pois atendendo ao cumprimento ou incumprimento da Lei de Benestar Animal. Volvemos a reiterar que, aínda que o Concello tome a iniciativa, tamén queremos ser coherentes e poñer de manifesto que esta é unha obriga non só do Concello de Santiago, senón de todos os concellos aos que o refuxio presta servicio, e, en consecuencia, todas e cada unha das medidas que se adopten deben ser decisión de todos esos concellos, e tamén esos concellos deben de participar na aportación económica que implica levar a cabo estas medidas. Nada máis, gracias. Grazas. Ten a palabra o señor Domínguez. Bo día de novo. Agradecer as palabras da voluntaria Miriam Prieto e asegurarme que todas as suxestións feitas polas voluntarias, madriñas, asociacións, traballadores son tidas en conta, avaliadas e postas e aplicadas moitas delas. Son consciente tamén de que todo o que se faga polo benestar dos animais e as melloras no refuxio de Bando, xunto coas condicións dos traballadores, serán poucas e insuficientes, e traballamos por melloralas. Gustaríame manifestar o compromiso deste goberno co benestar animal, así como poñer en valor o traballo incansable de persoal e persoas voluntarias no refuxio para garantir as melloras das condicións dos animais. Cando os animais chegan ao refuxio, son nomeados, revisados e ábrese unha ficha cos datos pertinentes. Segundo o protocolo, desparasítanse interna e externamente e vacínanse, pasando
á zona de corentena, de non ser reclamados no prazo de 10 días e atendendo as súas características, intégranse no refuxio e posteriormente dáselle visibilidade nas redes sociais co obxectivo de que sexan adoptados ou acollidos. No caso de animais con necesidades especiais, lactantes, cachorros, operados, maiores ou máis delicados, búscaselles unha casa de acollida, sendo o centro responsable do animal en todo momento e facilitando a atención veterinaria e o material necesario e a comida de ser preciso. Os animais aliméntanse con penso seco da mellor calidade que se pode costear supoñendo uns 40.000 euros anuais e incluso diferenciando as posibles dietas especiais segundo a prescripción veterinaria, problemas de ril, urinarios, gastrointestinais, de corazón, de fígado, etc. E de ser preciso, todos os animais reciben a atención veterinaria que precisan, ben sexa no centro ou en clínicas externas. A conclusión do que acabo de explicar é que o refuxio cumpre coas condicións exixidas pola Lei de Benestar Animal e ofrece un servizo que atende convenientemente as necesidades dos animais, aínda que o ideal sería que non fixese falta e que todas as persoas actuásemos con responsabilidade. Como ben indica o Partido Socialista, nos últimos anos fixéronse diversos investimentos para a conservación e mellora das instalacións do refuxio de Bando, mais só nos anos 19, 22 e 23 se destinaron fondos do Concello a melloras e reparación. Compre lembrar que o refuxio leva desde o 2006 polo que as deficiencias son moitas. Nas pasadas semanas rematáronse as obras de reparación de muros, portas de canceiras, impermeabilización, pintado, retirada dunha caldeira, fora de servizo para incineración, acondicionamento de novos locais para acollida, demolición de gateiras obsoletas, colocación dunhas novas, así como a construción de novos feches para os parques exteriores. Fóronse sustituindo as baixas laborais que xurdiron nestas últimas semanas e lembrar que con Compostela Aberta separouse a figura da dirección da veterinaria, co cal aumentouse a dotación e tamén pasou de 3 a 5 o número de coidadores nos anos anteriores. Reiterando unha vez máis o compromiso deste goberno co benestar animal, o Concello de Santiago xa está traballando nunha análise profunda tanto material como humana. Estamos valorando a posibilidade de realizar un contrato de mantemento anual das instalacións, así como unha valoración de todas as obras de mellora. O obxectivo deste estudo será definir as actuacións, valoralas económicamente e procurar o financiamento necesario. Descónteme os segundos que sexa preciso. Unha vez definida esta folla de ruta, convocaremos aos membros do padroado da Fundación, onde temos a representación os 10 concellos, para debater as actuacións e ver co resto dos membros como se vai afrontar esta responsabilidade compartida. Por todo exposto, concordamos co Partido Socialista e co Partido Popular na necesidade de avaliar a adecuación do refuxio á nova Lei 7/2023 de protección dos dereitos dos animais, que aínda non se desenvolveu nin se coñece que recursos nos achegará. Queda aclarado que votaremos a favor das dúas. Grazas. Tempo para réplica para o señor Villa, sería minuto e medio, cando queira. Moitas grazas. Bueno, alégrome de que teñamos consenso nisto. O único, bueno, eu creo que vamos un pouco tarde. Eu, dende o... Sí que me gustaría deixar claro que dende o Partido Popular, cando manifestamos no mes de decembro o que estaba ocorrendo, estábamos a tempo, e así o indicamos na rolda de prensa, de que nos orzamentos deste ano xa houbese unha previsión para levar a cabo as actuacións tan urxentes que hai no refuxio. Agora temos que facer o estudo pertinente que nos enunciaba aquí vostede e despois analizar, reunir o refuxio, o padroado e logo levar a cabo as actuacións. Bueno, isto vaise demorar no tempo e a situación, como xa lle dicía anteriormente, pois é insostible. Por outra banda, porque xa queda todo dito, xa nos deu as explicacións pertinentes, o único sí que é necesario
a maiores de todo isto, realizar campañas para as adopcións, de esterilización, de chips e demais, que é unha demanda que está facendo dende hai tempo. As voluntarias fan algún tipo de mercadiño solidario, pero o fan elas. O Concello tamén ten que ter esa iniciativa, realizar esas campañas, que é un compromiso ademais que estaba no programa electoral do seu partido. Por lo tanto, execútese ese tipo de campañas porque é necesario, pero tamén é certo, é o que quería comentar, unha vez que teñamos unhas instalacións decentes ás que a xente poida asistir, porque dende logo que a día de hoxe que alguén vai ali e que se atope coa realidade do que hai é sorprendente para sair cos pelos de punta. Grazas. Grazas, señora Val. Bueno, sí, pouco máis que engadir, porque, bueno, existe unanimidade polo que vexo en todas e cada unha das cuestións. Sí que simplemente por aclarar un tema, nos nun dos puntos da moción, bueno, aínda que o poñemos de punto número 2, sí que propoñemos que previamente a contratar ese estudo económico pois se convoque o padroado un pouco para marcar esa folla de ruta. Dá a sensación que o concelleiro Domínguez dixo que primeiro se marcaría a folla de ruta, despois se informaría aos integrantes do padroado. Seguimos sostendo que esta é unha competencia e responsabilidade de todos os concellos, non só do Concello de Santiago, con lo cual sí que é verdade que o Concello de Santiago debe tomar cartas no asunto, pero a folla de ruta sobre o que facer e como facer, entendemos que o debe de facer o padroado, porque é responsabilidade de todos os concellos as que presta servicio ao refuxio. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Domínguez, ten tamén 30 segundos menos. Sí, quizás non me expliquín ben, adiantamos as peticións deses orzamentos, xa temos a disposición os mesmos para trasladarnos ao padroado, rematamos as obras para poder facer esas novas valoracións e temos, pois estamos elaborando un contrato, vamos a sacar un contrato menor precisamente con esa campaña de esterilización según o método CER. Pero gustaríame recordarlle ao Grupo Popular que o Goberno Autonómico da Xunta, a través da Consellería de Medio Ambiente, aporta ao Concello de Santiago para o benestar dos animais domésticos unhas cantidades menguantes e ben cativas. No ano 21 solicitáronse 38.300 euros, gastos executados, concedéronse 30.800. No 22 solicitáronse 37.000, concedéronse 12.000. E no 23 solicitáronse 41.000 e concedéronse 6.000. Cantidades a todas luces moi exiguas. Tamén me gustaría comparar a situación actual do refuxio con anos atrás, pois entre os anos 2011 e 2015 faleceron no refuxio 301 animais e practicáronse 489 eutanasias, unha cantidade que realmente é espeluznante. Daquela a lei permitía facer, hoxe en día non e non se fan. Faltou o seu tempo, non siga, imos proceder á votación. Faltaba un segundo, así que, señor secretario, cando queira, podemos votar agora xa as dúas, se queren. Van votalas conxuntamente ou coincidir no sentido do voto? Sí, podemos votalas conxuntamente, sí. Pois, nese senso, votos a favor da unanimidade. Pasamos á seguinte moción presentada tamén polo Partido Popular para o condicionamento xeral do cemiterio de Boisaca, sinalización e numeración dos nichos, reparación dos pasos interiores e posta en valor do patrimonio funerario. Señora Baleato, cando queira. Bo día. En Galicia, desde sempre, vivos e mortos compartimos espazos e temos puntos de encontro enlazados con fíos imperceptibles de memoria e de tradición. A morte no mundo rural asumíase sen medo e con naturalidade porque todos sabemos que morrer hai que morrer. Todo o contrario da morte repentina que era considerada unha desgracia e porén tan valorada polo actual mundo urbano. A tradición, a vida cotiá e mesmo a nosa lingua están cheas de ideas e frases relacionadas coa morte, porque a morte a todos nos iguala e que coa morte todo se acaba. Ademais, os galegos e as galegas non sabemos nunca onde a temos. Estamos morrendo e estamos aprendendo. E non nos queda tampouco dúbida algunha de que todo ten remedio menos a morte. Por todo o dito e polo que significan os nosos mortos, o cemiterio municipal de Boisaca é importante para os veciños e veciñas deste concello.
É importante porque é un espacio onde enterramos os nosos seres queridos. É importante porque cumpre tamén unha función turística. É importante porque tamén cumpre unha función cultural. Como espazo de enterramento, son coñecedora de que veñen de facer algunhas melloras recentemente. Arranxaron un vial afundido e varias varandas, pero creemos que este espazo necesita máis actuacións para dignificalo. Asegúrolles que é materialmente imposible atopar un nicho ou unha sepultura se non saben onde está emprazada. Por número ou por nome é dificilísimo. Un cemiterio destas dimensións require, polo tanto, dunha sinalización axeitada, porque, como lles digo, é imposible atopar unha sepultura xa que a numeración non é nin correlativa nin responde tampouco a unha orde coherente. Pódense rir, pero asegúrolles que estiven eu a buscar cos meus pais e non fomos quen de atopar un nicho sen axuda do persoal do cemiterio. Con respecto á accesibilidade, pois tamén pediríalles, polo menos, arranxar os pasos intermedios entre as sepulturas en terra, porque se atopan en malísimas condicións e dificultan enormemente o acceso, tendo en conta, ademais, que as persoas que soen visitar o cemiterio son persoas de maior idade. Ademais, co conseguinte risco de responsabilidade patrimonial da Administración no que calquera caída podería desembocar. Os que temos enterrados ali familiares nos nichos máis altos, pois por riba do terceiro andar, coas escaleiras que hai, temos dificultades para chegar e, ademais, hai elementos que se atopan en malas condicións, como un pozo abandonado ou as pérgolas que estánse a replantar. O cemiterio, como espazo turístico, pois podemos decir que pasa o Camiño de Santiago por diante, ten uns muros fermosísimos e iso pode atraer a atención dos peregrinos. Supoño que moitos dos que estamos aquí presentes temos visitado noutras cidades cemiterios moi famosos, como en París o Père Lachaise ou Montparnasse, ou, por exemplo, na Habana o cemiterio de Colón. E mesmo en Galicia hai cementerios moi fermosos e tamén famosos, como en Cambados, en Noia ou Santo Amaro na Coruña. Este último que forma parte da ruta dos cemiterios europeos, así como o cemiterio de San Froilán en Lugo e o cemiterio dos ingleses en Camariñas. Como espazo cultural, o cemiterio permite aos visitantes percorrer literalmente a historia local e aprender sobre os persoeiros importantes que traballaron e deixaron as súas pegadas na nosa cidade. Non podemos esquecer que o cemiterio forma parte do noso patrimonio material debido ás obras, esculturas e gravados que os adornan. Tamén forman parte do noso patrimonio inmaterial e da nosa realidade antropolóxica e proporcionan un contexto dos usos e costumes vinculados coa morte. Os cemiterios ofrecen un marco único para unha parte da nosa memoria histórica, lembrando nos períodos da historia local que as comunidades non queren e non deberíamos esquecer. Trátase, polo tanto, de lugares que debemos preservar e transmitir ás xeracións futuras. De aí, aquí traemos a nosa proposta de mellora. Nada máis. Grazas polo Partido Socialista. Señora Castro, sí. Grazas, señora alcaldesa. Ben, o cemiterio de Boixaca, o noso cemiterio municipal, efectivamente, como relatou a nosa compañeira María Baleato e como dice na moción, conta cun importante valor histórico e cultural. Moitas das tumbas que veñen citadas, ademais, na moción, son testimonio da historia da nosa cidade e de personalidades destacadas que, dunha ou doutra maneira, contribuíron ao patrimonio cultural e forman parte desa historia. Facer obras de mellora, como se pide nesta moción, presentados aquí, vai garantizar a conservación dos elementos que se detallan no acordo, reparar e acondicionar os camiños entre sepulturas, mellorar a sinalización dos nichos e panteóns coa súa confusa numeración, arranxar ese pozo e as pérgolas, ou limpar o muro, dende logo vai contribuir, sen dúbida ninguna, non só a mellora da imaxe do noso cemiterio, sino tamén a garantir a seguridade e facilitar o acceso das veciñas e os veciños que ali se achegan a diario. Por todo o relatado xa pola nosa compañeira, o noso voto vai ser a favor. Grazas. Grazas, señora Castro. Quenda do señor Domínguez. A respecto do cemiterio, pois existe un plan director que ten como obxectivo poñer en valor o patrimonio do mesmo e planificar as intervencións nese espazo e a súa expansión. Existe tamén un contrato de mantemento e conservación deste espazo. Con base nel, a limpeza e repaso das rúas interiores realízase de forma periódica e, en todo caso, con anterioridade a calquer traballo de inhumación ou exhumación naquela zona onde teña lugar.
A herba aparece de forma natural, favorecida polas choivas e pola prohibición, resalto eso, do uso de herbicidas no mantemento do espazo público. Aínda así, requíreselle a empresa responsable que unha vez pasada a época de choivas intensifique os labores de mantemento e limpeza. Dentro desas labores de mantemento previstas defínense tamén as relativas ao mobiliario urbano, incluindo o pintado ou vernizado se se considera necesario desde os servizos municipais. Xa lle foi solicitado á empresa adxudicataria a limpeza e pintado dos elementos metálicos do pozo ao que esta moción fai referencia. De feito, os traballos xa foron executados. Sobre a replantación na zona das pérgolas, baixo a supervisión do Servizo Municipal de Parques e Xardíns, dotaránse de novas plantas para recuperar a funcionalidade destas estructuras. Igual que cos elementos metálicos do pozo, será a empresa adxudicataria que realice as labores de limpeza e pintado das estructuras metálicas. En canto aos muros perimetrais do cemiterio, límpanse periódicamente. A última intervención fíxose coincidir co día 1 de novembro, cando se resistra unha maior afluencia de persoas. Porén, dada a antigüedade do muro e a disposicións da cantería, o traballo de retirada de ervas ten que realizarse de xeito manual e meticuloso para non danar a estructura. E aproveito para facer unha reflexión en voz alta. Muros limpos non significa estériles, sen ningún tipo de vegetación ou ser vivo. Os muros tamén son ecosistemas e representan uns espazos para as polinizadoras moi importantes. Ademais das actuacións descritas, a renovación do alumeado público municipal que está en marcha tamén prevé a mellora da calidade da iluminación deste espazo para as persoas que o visitan. Alén disto, estudaremos a posibilidade de instalar unha nova sinaléctica que mellore a orientación das persoas usuarias do Camposanto tendo en conta o plan director. E tamén estudaremos algunhas outras medidas para divulgar e poñer en valor o patrimonio funerario que alberga, pensando quizáis que é interesante coñecer os lugares onde foron fusilados víctimas da dictadura, persoas referentes da nosa historia, lápidas que empregan o noso idioma, bueno, xa iremos vendo. En calquer caso, imos a votar a favor da moción. Ben, pois pasamos á segunda quenda, se a queren usar. Señora Baleato. Non, nada máis que agradecer a todos o voto a favor. Moitas grazas. A execución dos traballos que xa están feitos e os que vayan a facer. Señora Castro, non, e señor Domínguez, entendo que tamén non. Pois pasamos logo á votación. Señor secretario. Moción presentada polo Partido Popular para o acondicionamento xeral do cemiterio de Boisaca, sinalización e numeración dos nichos, reparación dos pasos interiores e posta en valor do patrimonio funerario. Votos a favor, unanimidade, apróbase. Pasamos a unha moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta para amosar o rexeitamento do Pleno ao proxecto de construción dunha macrofactoría de pasta de celulosa de Altri en Palas de Rei, unha moción en que interverán os dous grupos que conforman o Goberno. Comeza o señor Duro, cando queira. Grazas, alcaldesa. Os 4 concellos do Barbante, Ribeira, Pobra, Boiro e Rianxo, Concello de Padrón, Concello de Azúa, Concello de Melide, Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, Plataforma Ulloa Viva, o conxunto das principais organizacións ecoloxistas galegas e do Estado, Asociación Galega de Custodia ao Territorio, Consello Regulador da Denominación de Orixe Arzúa Ulloa, Sindicatos Agrarios e Labregos, e podría seguir así ata chegar ás máis de 20.000 alegacións que se presentaron ao proxecto da planta de celulosa de Altri e Grinalia. Non teño constancia de que haxa ningún outro proxecto industrial no noso país que tivera acumulado este número de alegacións. Creo que o rexeitamento é máis que evidente. E a verdade é que non fixo máis que aumentar pois coa tramitación nada transparente deste proxecto que presentou a Xunta de Galicia. En 2020, a planta de Altri era un proxecto de economía circular para a produción de 200.000 toneladas ano de fibras textiles, Liocel. Unha vez publicado o proxecto, descúbrese que sí, estaban os 200.000 toneladas de fibras textiles, mais tamén outras 400.000 toneladas de pasta de celulosa e derivados. Ou sexa, un proxecto circular sostible derivou nunha megaplanta de produción de pasta de celulosa, do tipo das que xa temos ampla experiencia no noso país. A min de entrada chame moito a atención que pretende instalar unha instalación industrial, perdade a redundancia, unha instalación industrial xusto ao carón, é dicir, a 0 metros dun espazo protegido, zona de especial protección da Serra do Carrión, con hábitats prioritarios e que consideren que o seu impacto é compatible.
En ningunha parte do estudo de impacto ambiental se menciona o feito de que os terreos a ocupar polas infraestructuras de Altri fan parte da proposta de ampliación da Rede Natura 2000 galega, presentada pola propia Xunta de Galicia. O propio COAC, Colexio de Arquitectos, chama atención sobre este feito, denunciando unha estrategia de ordenación do territorio na que, por un lado, se construen polígonos industriais que quedan sen uso e, por outro, destruímos paisaxe rural para albergar instalacións fabrís. E as cifras hai que recoñecer que son mareantes. Estamos a falar da ocupación de 366 hectáreas de territorio. Para que se faga unha idea, Ence ocupa 38 hectáreas. Para a produción de 600.000 toneladas ano de derivados de celulosa. Ence produce 550.000 toneladas, que requerirán 2,4 millóns de toneladas de eucalipto, un tercio de todo o que se tala en Galicia hoxe en día. Unha potencia de consumo eléctrico de 110 megavatios, un tercio da potencia que usa Alcoa. E precisa dunha captación de 46.000 metros cúbicos día de agua, que é tanto como consume toda a provincia de Lugo, e un permiso de vertedura industrial ao río Ulla de 30.000 metros cúbicos día de aguas residuais, que ademais se realizarían a máis temperatura da natural do río. Por certo, un detalle chamativo. A Asociación pola Defensa da Ría de Pontevedra denuncia que a mesma consultora ambiental que no 2019 desbotaba un posible traslado de Ence de Lourizán a calquera outro río galego a Gas o Miño polas súas necesidades hídricas, agora fai o estudio ambiental positivo para localizar unha macrocelulosa no río Ulla. Curioso criterio. En definitiva, a posta en marcha de semellante industria tería un impacto enorme na comarca da Ulloa, coa emisión de xofre, de óxidos de nitróxido, de monóxido de carbono e de material particulado, pero tamén en toda a conca do río Ulla e na ría da Arousa no que desemboca. Estamos falando dun tecido socioeconómico na comarca da Ulloa eminentemente rural, agrogandeiro e paso obrigado do Camiño de Santiago. Tamén o da de Arousa, cos seus bancos marisqueiros e a súa pesca tradicional. E tamén supón, e non é menor, redobrar a aposta pola eucaliptización do territorio para manter esta industria, co que supón de perda de biodiversidade, deficiente integridade ecolóxica e aumento exponencial do risco de incendio. Remato xa, alcaldesa. Insisto, aumento exponencial do risco de incendio. E que non todo se vai explicar polo ADN galego. Grazas, señor Lestegas. En 1987, hai 37 anos, unha comisión internacional publicou un informe encargado pola ONU titulado O noso futuro común, o coñecido como informe Brundtland, que utilizou por vez primeira nun texto institucional o termo desenvolvimento sostible, é dicir, aquel que satisfai as necesidades do presente sin comprometer a capacidade de satisfacción das necesidades das futuras xeracións. Nas últimas 4 décadas, os postulados daquele informe foron ratificados polo agravamento de numerosos problemas ambientais que todos coñecemos perfectamente e pola emerxencia climática que está a condicionar o transcurso do século XXI. A acción humana está a poñer en risco o futuro do planeta, do noso planeta, do único que temos, e debemos evitar que continúe un proceso de degradación ambiental que ameaza a vida en todas as súas dimensións. Neste contexto, o proxecto que promove Green Fiber, é dicir, Altri e Greenalia na Ulloa, supón un motivo de gran preocupación, o que durante 2 anos se promocionou como un exemplo de economía circular, de transición verde, de innovación, nun claro exemplo de greenwashing, resultou ser, en esencia, algo que os galegos coñecemos moi ben, unha fábrica de pasta de celulosa, concretamente de 400.000 toneladas anuais. Outra fábrica de pasta de celulosa. Neste caso, no corazón de Galiza, nunha comarca que aínda ten a fortuna de conservar grandes masas de bosque autóctono. En contra do que se ten dito, o que se quere implantar é unha industria de primeira transformación que nada ten de circular, nada ten de sustentable, nada ten de next generation. Dende mediados do século XX, o noso país sofre un proceso de eucaliptización que arrasa cada vez máis territorio, afectando incluso algúns dos espazos de maior valor ecolóxico, como as fragas do Eume ou as serras orientais. Un proceso impulsado pola instalación das fábricas de Ence en Lourizán en 1958 e en Navia en 1973, é favorecido, facilitado por unha política forestal ao servizo dos intereses desa industria extractiva e de enclave. En Galiza había 40.000 hectáreas de eucaliptal en 1987, cando se fixo aquel informe, e hoxe hai máis de medio millón. Hai 1.480.000 hectáreas de eucaliptal na Península Ibérica e só hai 100.000 no resto de Europa.
A instalación de Green Fiber na Ulloa, nunha zona, por certo, proposta para a ampliación da rede Natura e lindeira con zonas de especial conservación, incrementaría notablemente a produción de celulosa en Galiza e, por tanto, incrementaría a demanda de eucalipto, dificultando aínda máis, se cabe, a necesaria e urxente contención do cultivo de especies extremadamente inflamables e pirófitas cuxos efectos negativos coñecemos todos perfectamente a estas alturas. Para alén do grave impacto ambiental que supón o cultivo extensivo e expansivo de especies, insisto, inflamables, pirófitas que consumen gran cantidade de auga, a eucaliptización impulsada pola implantación da fábrica promovida por Green Fiber en Palas de Rei tería impactos negativos moi notables, moi significativos, moi severos e probablemente irreversibles sobre a paisaxe cultural do Camiño Francés, unhos impactos que porían en risco mesmo a súa declaración como Patrimonio da Humanidade. Ademais, a presenza dunha factoría de grandes dimensións con elementos ata 75 metros de altura a só 2 km a traza do camiño francés, o seu paso pola Ulloa, tería un impacto paisaxístico local dificilmente mitigable con calquera medida de integración paisaxística. Tamén sobre o río Ulla tería impactos negativos a implantación desta fábrica, con todo o que isto implica para o conxunto do noso país, non creo que teña que explicalo tampouco a estas alturas. O elevadísimo consumo hídrico previsto pola factoría promovida por Green Fiber, equivalente ao consumo de 350.000 persoas, que sería, como dicía Xanduro, o total da provincia de Lugo, e a vertedura de augas contaminantes e quentes na rede fluvial é preocupante para o ciclo da auga e para a disponibilidade de recursos hídricos nun escenario de cambio climático en que estes poderían chegar a ser escasos tamén aquí, tamén no noso país, en certas épocas do ano nun futuro próximo. Descónteme, por favor, da segunda quenda. Por non falar do impacto que as plantacións de eucalipto sabemos de sobra que teñen sobre os acuíferos. Galiza ten que apostar pola industria, niso estamos todos de acordo, pero a industrialización do século XXI non pode reproducir os patróns e as dinámicas do desarrollismo extractivista e de enclave da segunda metade do século XX. Ao contrario, ten que facerse de acordo cos principios do desenvolvemento sostible que xa adiantaba aquel informe da ONU hai 37 anos e que hoxe están plenamente consolidados no discurso de todas as administracións, pero non tanto nas súas actuacións. Por isto, propoñemos que o Pleno manifeste o seu rexeitamento ao proxecto de Green Fiber na Ulloa e que lle solicite á Xunta a emisión dun informe negativo e que impulse varias iniciativas. A aprobación dunha alternativa para a dinamización socioeconómica da Ulloa e das súas comarcas limítrofes, o desenvolvimento dun plan para a mellora integral da calidade da auga e da biodiversidade na bacía do Ulla e tamén para a regeneración e reactivación productiva da ría da Arousa, así como o impulso da multifuncionalidade do monte e do desenvolvimento sustentable, autocentrado e equilibrado da industria forestal galega. Grazas. De acordo, descontareille un minuto. Por o Partido Socialista, señora Castro. Grazas, señora alcaldesa. Ben, o primeiro que temos que decir e sinalar é que non vemos acaído traer hoxe a este pleno esta moción, polo momento e polo contido. Dende o PSDG-PSOE levamos defendendo dende hai meses que a cidadanía galega precisa claridade respecto a este proxecto, Altri en Palas de Rei. Levamos meses nunha espiral de titulares, anuncios e posicionamentos públicos de múltiples sectores contradictorios e especulativos, e tamén posicionamentos públicos de xente que domina ben a materia, especialistas no tema, da nosa universidade incluso, e que, bueno, teñen diferente posicionamento. Os socialistas sempre defenderemos os investimentos positivos para Galicia, pero estes deben sustentarse en tres cuestións que non se poden separar: o impacto ambiental, o impacto económico e o impacto social. E hoxe temos máis ruído que claridade nestas tres cuestións. Por iso urxe que a Xunta explique de maneira clara e concisa o proxecto de Altri en Palas de Rei, xa que se vendeu como un proxecto estratéxico da Xunta de Galicia no seu momento. As galegas e os galegos deben dispoñer da información certa sobre a súa viabilidade medioambiental, económica e social, como acabo de decir hai un momentiño. Creemos que o Goberno autonómico ten que xustificar a importancia estratéxica que lle deron a esta planta e as diferencias entre as promesas que se fixeron e o proxecto real feito público. Claridade na desviación do que se dicía inicialmente o que ia ser unha fábrica de biotextil, pois agora parece ser que pasa a ter unha porcentaxe elevada de produción de celulosa. É necesario clarificar a súa viabilidade económica e a dependencia do financiamento público. Non sabemos que o Goberno de España tiña o compromiso político de apoiar este proxecto europeo
con fondos, este proxecto con fondos europeos canalizados a través do PERTE de Economía Circular, pero o certo é que aínda hoxe non sabemos tampouco cal é o compromiso económico do Goberno da Xunta para este proxecto. E o seu impacto social? Recordemos o que no ano 2022 ia ser unha factoría ecolóxica que tería casi 2.500 empregos directos, pasou en 2024 a unha gran celulosa que reduce a estimación en apenas 500 empregos, pero claro, todo isto segundo as informacións que van xurdindo cada día nos medios de comunicación e das plataformas de afectados. Insistimos, entón, que é o momento de que a Xunta de Galicia aclare todas estas cuestións para que a sociedade galega teña claro o que significa verdadeiramente o proxecto de Altri para a nosa comunidade. Respecto do contido do acordo, a nos chamanos a atención, por exemplo, no primeiro punto, está claro que o BNG muda a súa postura de maneira radical, pasan de apoiala no seu momento a rexeitala de forma taxativa, sen esperar isto que nos decimos, a que pare o ruído e a que a Xunta aclare o proxecto. Da noite para mañá, son anti-Altri. Desde o PSDG estimamos que o sector industrial galego, que o futuro económico do noso país merece un debate sosegado, un debate rigoroso, un debate afastado de titulares sensacionalistas e interesados. Iso é o que esperan as galegas e os galegos. E non o esperan solo do proxecto Altri. As galegas e os galegos esperan isto das súas políticas e políticos que estamos sentados nas institucións, dos que se supón que algunha vez seremos máis pronto que tarde alternativa de goberno. E logo decir que no segundo punto xa... Descontolle logo. Sí, por favor, non vou ter máis que unha intervención. No segundo punto, claro, tamén, se o analizamos pormenorizadamente o que dice, xa é para nota. Resulta que dice no acordo queren que o Concello de Santiago lle solicita aos funcionarios da Consellería de Medio Ambiente que emitan un informe medioambiental ad hoc, que nós queremos ou que vostedes queren. Entonces, por favor, deixemos que os funcionarios públicos fagan o seu traballo con rigor e sen presións e xa digo, deixemos que pase o ruído, exixámoslle á Xunta de Galicia que aclare definitivamente de que se trata este proxecto e como vai rematar este proxecto e, polo tanto, en definitiva, o Grupo Socialista hoxe vaise abster nesta moción porque consideramos que non é o momento de traela e tampouco estamos co contido, non estamos de acordo co contido da mesma. Así que reitero que o que si esperamos é que máis pronto que tarde a Xunta deixe de agocharse tamén neste tema e diga claramente en que consiste este proxecto. Máis nada, grazas. Grazas polo Partido Popular. Señor Ben, cando queira. Gracias de novo, alcaldesa. Señoras y señores del BNG y por economía procesal, permítame que incluya a Compostela Berta como apéndice que es de la denominada organización frentista. Aunque mañana celebren ustedes el 25 de abril, paradójicamente, los coroneles han retomado en Galicia el mando del BNG y rectifican el apoyo a este proyecto industrial en el año 2022. Los coroneles rectifican sin que hayan cambiado las características del proyecto en su día con total transparencia. Repito, aprobado por unanimidad en el Parlamento de Galicia por las tres fuerzas con representación allí. Y ordenan al regreso los coroneles a las barricadas, a la agitación y a la propaganda. En definitiva, vuelven ustedes a las prácticas de siempre. Vuelven a ustedes a exacerbar el miedo atávico frente a la posibilidad de progreso. En su día fueron las autopistas, en otro momento fue Alcoa y ahora es el proyecto de Altri. Qué fácil es defender un mundo bucólico desde las poltronas del Politburó, ajeno a las necesidades de las nuevas oportunidades de la Galicia interior. Miren, los prejuicios son muy cómodos, como se tiene dicho irónicamente. Es más fácil vivir instalado en un prejuicio
que hacerse un juicio. Esto es bastante más complicado. Es fácil proclamar desde el prejuicio imaginario y dogmático que el proyecto va a suponer la eucaliptización de Galicia, aunque un juicio fundado y racional desmienta tal acusación y revele que Galicia tiene eucalipto suficiente para atender las industrias que cierran el ciclo transformador en la comunidad sin necesidad de plantar más. Es fácil proclamar desde un prejuicio imaginario y dogmático que el proyecto supondrá un gravoso consumo de agua, aunque un juicio fundado y racional desmienta tal acusación y revele que la captación supondrá poco más del 3% del caudal total del Ulla en esa zona. Y así, sucesivamente, se podrían ir desmintiendo otros bulos propios del aparato de agitación y propaganda del BNG, que si me da tiempo, y voy a acumular las dos intervenciones posiblemente, haré mención a alguno de ellos. Ustedes apuestan por la sostenibilidad sin desarrollo socioeconómico. Nosotros apostamos por el desarrollo socioeconómico con sostenibilidad medioambiental. Lo suyo es mucho más sencillo, mucho más fácil, pero es mucho más empobrecedor. Lo nuestro es mucho más complicado, pero más útil para las gallegas y para los gallegos. Y creo que los gallegos lo han dejado manifiestamente claro hace bien pocos días. ¿Es complejo conciliar desarrollo y sostenibilidad? Claro que sí, pero en eso estamos. Ustedes prefieren el simplismo gratuito y empobrecedor del non. Estamos ante una oportunidad laboral y vital para muchas personas, una oportunidad concreta frente a los supuestos modelos industriales del BNG que no conocemos. Qué fácil es pedir en su moción unha alternativa para a dinamización socioeconómica da zona, pero sin concretar nada. Miren, me quedo con un artículo del profesor Lema Rodicio publicado en un periódico recientemente. Supongo que les sonará. Los compañeros de Compostela Berta le pidieron asesoramiento para la instalación de la depuradora. No parece un hombre sospechoso y sí un hombre de autoridad científica. No parece que tenga una mala impresión medioambiental del proyecto. Y si hay algo que descartar o que mejorar, se podrá hacer durante el estudio ambiental. En definitiva, hay dos modelos económicos y ambientales para Galicia. El desarrollo sostenible, que exige trabajo, y en ello está el Partido Popular, y el del subdesarrollo insostenible, que exige proclamas, y en eso están ustedes con los coroneles al frente. Miren, ya al margen de las proclamas ideológicas que se quieren imponer sobre la realidad y la técnica, hay algo que en clave local resulta preocupante por lo que revela, y la voy a interpelar directamente a usted, señora alcaldesa, y espero que al final de las intervenciones pueda responder. Me refiero a la voluntad que muestran los dos grupos del Gobierno local por orientar los informes y por incidir en el margen de la apreciación técnica de los funcionarios especializados. ¿Quieren ustedes que la Xunta emita a priori y por mera voluntad política un informe negativo? ¿Pero qué se proponen ustedes? ¿Proponen aprobar hoy aquí una moción que insta o que todos votemos a favor para instar a delinquir a una administración? Miren, los informes no los elaboran los responsables políticos. Los informes los elaboran los técnicos, de acuerdo a su independencia y al saber y entender. Y si una vez emitidos los informes técnicos ustedes entienden que esto no incorpora la motivación o el fundamento suficiente, será el momento de cuestionarlos. ¿Cómo se les ocurre pedir a priori, por mera voluntad política, que el asunto informe negativamente? Eso es simple y llanamente una ilegalidad. Y la pregunta que le hago, señora alcaldesa, a usted, a los miembros de su gobierno, es la siguiente. ¿Ustedes orientan o tienen pensado orientar en el Ayuntamiento de Santiago los informes técnicos? ¿Lo han hecho? ¿Tienen pensado hacerlo? ¿O creen que el Estado de Derecho en el orden de la instalación de la empresa es voluble al parecer político, puede sustituir las condiciones establecidas por la ley? Y ya por último, esta es una pregunta muy concreta. Ustedes y nosotros coincidimos en que el proyecto del Peleteiro no es el mejor proyecto para la ciudad. ¿Tienen entonces ustedes pensado decirle a los técnicos del Departamento de Urbanismo que emitan un informe negativo, aun en el caso de que el proyecto se ajuste a las condiciones de la legalidad? Nada más y muchas gracias. Grazas, restarei 1 minuto 20. Ten agora quenda para a réplica o señor Duro, que ten 1 minuto 50. Vale. Eu creo que me vai sobrar tempo porque xa non vou atrar nin esos supostos bulos. Eu creo que lle puse na miña explicación cifras constatables, que pode buscalas en calquera estadística, están a disposición pública, e fala dos prexuicios, pero bueno, eu creo que aquí prexuicioso debemos ser todos, porque usted se presenta aquí falando do progreso no rural nunha comarca que está cun nivel de paro do 5% e un Produto Interior Bruto por persoa a niveis de Santiago, de Vigo ou de Coruña, que é a comarca da Ulloa. E eu sorpréndome porque acabo de escoitar a miña compañeira Mili tamén falar de proxectos estratégicos, sempre me ven o mesmo pensamento. Hai algo máis estratégico que alimentármonos?
Existe algo máis fundamental para un país que alimentarse? Por que nunca hai ningún proxecto estratégico que sirva para desenvolver a produción alimentar baixo os parámetros agroecolóxicos e de xustiza social? E a planta de Altri é todo o contrario. Ten afección directa sobre unha das comarcas máis productivas do noso sector alimentar, como é a comarca do Ulloa. Nos 3 concellos, Monterros e Palas de Reiantas de Ulla, concéntrase 525 explotacións gandeiras, xunto con empresas de transformación de nome sobradamente coñecido: Milulloa, Pazo de Vilane, Granxa Maruxa, Acernada, Arqueixal, etc. Moitas delas traballando xa actualmente en ecolóxico. Imagínese o que supón para esas empresas a instalación desta industria lá. Donde vai a súa etiqueta ecolóxica? Pero se ampliamos o foco, señor Evaristo, ben, as 4 comarcas afectadas, Ulloa, Arzúa, Terra de Medilla e Deza, estamos a falar do 20% das explotacións gandeiras, das explotacións agrícolas de Galicia, máis de 90.000 cabezas de gando vacún, e milleiros de empregos, directos e indirectos. E sumamos a maiores, porque podemos seguir sumando, Vacía que nutre a Ría da Arousa, que conta co 70% das bateas galegas, unha grande industria marisqueira e a maior parte da frota artesanal de pesca do noso país. Eu creo que apoiar e aumentar estes sectores sí que é un proxecto estratégico a Galicia e non macroindustrias pasteiras que enriquecen a uns poucos e deixan o noso territorio estragado. Grazas. Grazas, señor Lestegas, ten vostede un minuto, espere. Sí, nos aceptamos a crítica feita tanto polo PSOE como polo grupo do PP en relación ao que estamos pedindo á Xunta con respecto ao informe. Efectivamente, podemos retiralo da moción e propoñer que o Pleno manifeste o seu rexeitamento e solicitar a Xunta o resto das cuestións eliminando calquera mención ao sentido do informe, porque efectivamente teñen razón nos argumentos tanto o Grupo Socialista como o Grupo Popular en que é improcedente. Non sei se se pode facer esa modificación na moción, no texto da moción, eliminando a mención ao informe negativo, entendendo efectivamente os argumentos expostos e deixando o resto do contido. Logo falaremos, imos acabar a quenda de palabras e logo falamos co secretario sobre se esa cuestión é posible e imos logo coa intervención da señora Castro, que daríanlle 30 segundos, non nos vai usar. Agora o señor Ben, quedaríanlle 50 segundos. Espere. A ver se me deixas tú. Imos alá. Gracias. La cuestión no es esto. La cuestión es que esta moción la habéis hecho genérica. Eso es realmente lo que piensa el BNG o los que mandan el BNG. Los que mandan el BNG son ellos los que mandan el BNG, como bien decían los coroneles. Y efectivamente ellos dejan clara cuál es su postura. Si algo les gusta, se dice adelante, y si algo no les gusta, se dice prohíbase. Es una cuestión ideológica ya de hace muchos años, porque la gente, los partidos políticos, las personas pueden avanzar en sus concepciones, sus percepciones de la vida, pero algunos no han avanzado. Y la UPG no ha avanzado con respecto a aquel partido que proclamaba por Galicia adelante non as autopistas, unha navallada para Galicia, dixo non a Alcoa en su momento, puso a parir a Inditex, etcétera, etcétera, etcétera. Es el mismo partido y son los que mandan en vuestro partido. Nosotros vamos a votar en contra de la moción, sea cual sea la redacción de la misma, porque entendemos que Galicia tiene la posibilidad, la capacidad y la necesidad de desarrollarse, siempre y cuando ajustándose a los parámetros y a los permisos ambientales. Xa pasou do seu tempo, señor Ben. Eu únicamente dúas cuestións, non? Xa que fun interpelada directamente. Bueno, a primeira é que eu pediría respeto para as dúas forzas políticas que presentan unha moción conxuntamente. Por tanto, é unha moción presentada conxuntamente polo Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta. En segundo lugar, a respecto da pregunta, por suposto que neste Concello respétanse escrupulosamente as decisións que toman o persoal técnico a respecto dos informes que se fan. No caso Veleteiro e en todos os outros informes. E entendendo iso, evidentemente, nesta moción entendemos que sobra o de emita un informe negativo ao proxecto. Nos formulamos ao secretario se é factible que se faza unha autoemenda que poña dirixirse á Xunta de Galiza para solicitarlle que impulse en colaboración coas diferentes administracións e o tecido económico as seguintes iniciativas. Que o secretario diga se é posible, procedemos á votación.
Ben, eu entendo que sí que é admisible, ademais, no sentido de que o regulamento permite facer correccións técnicas á moción. Neste caso, poderíamos entender que é unha corrección técnica barra legal e ademais, bueno, tense admitido, este pleno ten admitido correccións a mocións e a proposicións presentadas por outros grupos. Ben, un minuto para intervir cada un dos portavoces, se queren. Unha cuestión estritamente xurídica de antecedente. Hai que lembrar que unha proposta nosa que se pedía exactamente o mismo que está pedindo a presidenta deste órgano colexado, pois non foi aceptado. Está o antecedente da proposta do concelleiro José Ramón. Explícitamente dixose que non se podía. Refírese noutra sesión. Vale, que estaba agora. Ou se non, noutra sesión, refírese noutra sesión. Señor Muiños, non sei se quere intervir. Sí, que aquí falar de cuestión realmente técnica, penso que a retirada eso non é unha cuestión técnica, máis ben é unha cuestión política, non? Porque cambia totalmente o sentido en sí do contido da moción. Ese punto... Ben, se hai discrepancias a respecto, neste caso, de que se poida ou non, e houve ese antecedente que eu agora non lembro, pero que supoño que unha vez que se conta aquí que é certo, sí, sin problema, entón retiramos esta moción. Pasamos á seguinte. Vale. Pasamos á seguinte moción, que é do Partido Socialista, relativa á aprobación dun plan de mobilidade para o corredor Pardiñas-Galanas á vista das obras de humanización do Milladoiro, unha proposta que ten unha emenda do Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta. Quen a defende? O señor Muiños. Espere que lle poña o tempo, por favor. Sí. Boa tarde, vou ser moi breve xa por as horas que estamos, pois realmente o que si me gustaría decir, agradecer pois a exposición de motivos de cando estuvo falando pois o presidente pois da Xunta de Laraño, inda que en certas cousas non concordamos, porque nós sí que concordamos en que esa humanización pois do Milladoiro sí que é necesaria. Ademais relatou todos os encontros que mantivos, onde ademais pois comentou pois este problema que vai a vir. O que esqueceu realmente pois é que, tal como falou, é que si tiñamos pois en este caso pois a parroquia de Laraño pois abandonada, non que non se fixera absolutamente nada. Cando non é así, non, eu me lembro pois que se fixo pois esa senda en Paredes, as beiras rúas na travesa de Pardiñas, a pavimentación no núcleo de Pardiñas, houbo obras de saneamento, houbo pavimentación o Teinín de Laraño, e logo tamén invito pois a todos os presentes pois que visiten pois a esa humanización que se fixo pois en Coira, non, que realmente pois é un núcleo que quedou realmente pois moi bonito e que invito pois a todos os presentes a visitar, non? Pero bueno, vamos xa pois aquí pois a falar expresamente desta moción, exposición de motivos. Pois, tal como decía, a Asociación Veciñal a Xunta de Laraño ven denunciando pois ese impacto que vai implicar no lugar de Pardiñas asumir o tráfico que se desvíe por este ámbito para non cruzar o Milladoiro, xa que o plan de humanización prevé a reducción de 4 a 2 carrils pois no tramo que coincida ca avenida Rosalía de Castro. Estímase que aproximadamente 30.000 vehículos utilizan diariamente a Estrada Nacional 550 e que coa execución pois destas obras van buscar alternativas co obxectivo de evitar o tráfico que se vai xenerar con esa reducción de carrís nesta avenida. Nós non dubidamos nin cuestionamos esa necesidade desta humanización, xa que eliminará o efecto barreira que supón a actual estrada para a vida e núcleo do Milladoiro, que ademais vai mellorar moito pois a seguridade vial deste importante núcleo de población de máis de 10.000 pois persoas, non?
De todos é sabido que a titularidade municipal que atravesa Pardiñas non está preparada para esa carga de tráfico. É unha estrada estreita, sen arcén, nin beirarrúas, con un número importante de vivendas ao seu carón. A veciñanza demanda dende hai tempo a execución dunha senda que enlace coa executada no mandato anterior en Alaniño. A realidade é que na actualidade xa son moitos os vehículos e tamén pesados que empregan esas pistas de Pardiñas ata a Ponte de Paredes, resultando realmente perigosa para os viandantes, a rapazada que camiña pola estrada cando baixan do bus escolar. Nós, no goberno anterior, xa fomos arretido por a veciñanza de altas velocidades un gran número de vehículos que pasaban por esa rúa, que excedían un límite de velocidade, daí que puxemos ese radar educativo, e tamén nos comprometíamos con eles nesa visita que se fixo a traballar para que neste mandato 23-27 se levara a cabo esa beira rúa. Daí que o noso grupo, vendo que vai acontecer, instamos ao goberno municipal que conxuntamente con Consellería da Vivenda e Planificación de Infraestructuras elaboren ese plan de mobilidade no que se estudien distintas alternativas de tráfico que non poidan circular pola Nacional 550 e instar o goberno municipal, Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras e o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible a xestionar con Audasa a posibilidade da reducción ou gratuidade do tramo Padrón Santiago en tanto se executen esas obras. Me desconta do tempo. Non imos aceptar ningunha das dúas emendas presentadas polos distintos grupos porque nós consideramos que quen ten que abanderar e comandar para iso o goberno, falamos dunha vía de titularidade municipal, ten que ser o goberno municipal, de que non aceptamos a emenda do grupo municipal de Compostela Aberta e do BNG, e tampouco aceptamos porque xa o expliquei antes na nosa exposición de motivos, nós sí que estamos a favor de que se humanice e que se execute a humanización e se eliminen os dos carriles, por iso non aceptamos a emenda que presenta o Partido Popular. Grazas. Grazas. Si é certo que hai dúas emendas a esta, unha do Partido Popular e unha do BNG e Compostela Aberta, que di que non acepta. Ten a palabra agora o señor Duro, cando queira. Nada, vou a ser moi breve porque evidentemente compartimos a preocupación sobre as consecuencias de actuacións na avenida Rosalía de Castro en Milladoiro e as posibles sobrecargas de tráfico que poda supoñer a zona de Laraño, de Pardiñas, Paradas ou Casal. Como ben dixo o presidente da Asociación A Xunlla, tivemos xuntanza con eles para avaliar distintas alternativas de intervención, algunhas delas aceptáronos, outras non, pero seguimos estudando estas medidas para fundamentalmente restarlle atractivo ao traxecto como atallo para chegar ao acceso suroeste á cidade e que todo iso tampouco supoña unha excesiva molestia, por chamarlo de algún xeito, para a propia veciñanza. Ora, lamento moito que non se acepten as nosas dúas emendas porque creo que nesta moción falta claramente a administración que deseña, licita e desenvolve o proxecto, que é o Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana. Instar que o Concello teña que desenvolver todos os estudios, que podía facelo sin ningún problema, sin a participación da administración instigadora desta actuación, cando menos soa raro, e xestionar con Audasa desde o Concello que seña gratuita o tramo Padrón Santiago cando nin competencias hai, tampouco, tamén só un pouco extraño, me permiten compañeros do PSOE, aquí habrá que, se estamos por defender a cidadanía, teremos que demandar a todas as administracións, independente de que señan ou non do noso partido. Insisto, lamento, pero de calquera xeito votaremos a favor porque estamos niso. Polo Partido Popular... Moi bo día de novo. Señor Villa, sí. Sí, moi bo día de novo. Señor Muñoz, a verdade é que cando recibín esta moción e a lin quedei un pouco perplexo, non? Porque vostedes, eu sei que o tempo pasa rápido, para nós tamén, pero hai un ano estaban vostedes gobernando, creo que xa, tal e como esta mañá nos relatou o presidente da Asociación de Veciños de Laraño, xa lles puxeron cal ia a ser o problema que ia a ocurrir nesa parroquia si se humanizaba a avenida Rosalía de Castro no Milladoiro.
Dito isto, bueno, un pouco según tamén o que comentou o presidente, a humanización desta rúa ven de moi lonxe, dai moitos anos, todo o mundo ten coñecemento, tiña este goberno do Partido Socialista, o proxecto ven do goberno socialista de Ames e no goberno de España pois temos ao Partido Socialista tamén. Por lo tanto, o primeiro que se atopa nesta moción é que vostede insta o Concello a facer un plan de mobilidade cando correctamente hai que instar ao Ministerio que de quen é a competencia da autoestrada, neste caso, da Nacional 550. Dito isto, tamén hai unha lei de estradas que obriga a que cando se vai a facer unha obra desta envergadura teñen que facer un estudio previo que non fixo o Ministerio do seu partido, recórdolle. E por outra banda, bueno, xa foi un pouco opaco, canto menos, este proceso, porque non estuvo baixo información pública, nin se pediron os informes pertinentes á Xunta de Galicia. Por lo tanto, bueno, eu creo que o Ministerio ten moitas cousas que responder de todo isto. Gratuidade da P9, bueno, eu o sinto decirlo, pero tamén o seu candidato durante a campaña prometeu a gratuidade e a transferencia da P9 e agora piden vostedes para ese tramo. Bueno, gobernan vostedes en Madrid, quen pode solucionar isto é o Ministerio con Audasa, non o pode solventar nin a Xunta de Galicia nin o Concello de Santiago. Por lo tanto, por suposto que sí, a gratuidade que chegue algún día e xa se esquivarían moitos problemas da avenida Rosalía de Castro, sen ningunha dúbida. Dito isto, nós non concordamos coa moción do Partido Socialista porque, vou explicar facilmente por qué, é prácticamente igual que a que presenta o Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta, as dúas din o mismo, o que pasa é que se insta uns ao Concello e outros ao Ministerio. Pero é que ese xa non é o problema, é que o problema que hai en riba da mesa é o problema que plantexa a parroquia de Laraño neste caso, igual que outros moitos veciños, non é o que vai a pasar durante as obras, que sexa gratis ou teña unha reducción o tramo Santiago-Padrón durante as obras, ou que se faga un estudio de mobilidade para ver por onde se canaliza o tráfico durante as obras, non vai solventar o problema que esa humanización vai traer consigo no futuro, que é no que estamos pensando. Por lo tanto, nós, neste caso, non estamos de acordo e para darlle garantía legal a esta obra, o que sí que facemos é presentar esta moción na que pedimos que se suspenda o inicio dos prazos de execución da obra ata que se resolvan os diferentes recursos que hai presentados. Un deles, no caso da Xunta de Galicia, pola Consellería de Infraestructuras. Por lo tanto, garantía xurídica a eses recursos e unha vez que se xan resoltos para ver a viabilidade ou non, logo, a partir de aí, pois, empezar a pensar nestas tarefas pendentes que xa se tiñan que ter feito antes de anunciar que se vai a empezar a humanizar a avenida Rosalía de Castro. Grazas. Grazas, señor Muiños, ten 40 segundos menos. Vale. Sí, moi breve. Que non aceptara pois as emendas, señor Villa, non significa pois que non teña pois que apoiar pois esta moción, porque o que instamos é pois a este goberno que sexa quen comande, xa que a vía é de titularidade pois municipal, é a quen lle corresponde pois buscar as solucións. De aí que se instara pois este goberno conxuntamente pois coas outras administracións para buscar as distintas solucións, non? E na mentras pois nese espazo de tempo pois que pola autoestrada pois se pudera facilitar pois a todos os condutores pois que tiveran pois esa rebaixa ou esa gratuidade para poder circular. E nada máis pois nos queda por decir que é importante que nos poñamos a traballar en isto, buscar algún tipo de solución. É titularidade municipal, aínda que aí pois quen ten a facultade en este caso en tráfico é a Guardia Civil. Moito nos tememos que o mellor chegará en certo momento pois que terá que ser pois hai que tomar distintas medidas, incluso hasta delimitar pois ese tráfico pesado. Por eso rematou o tempo. Grazas. Señor Duro. Non. Señor Villa.
Sí, é que, señor Muiños, non o entendo. Vostede no acordo, o punto primeiro pon instar ao Goberno Municipal a que coa Consellería de Vivenda da Xunta de Galicia elabore un plan de mobilidade no que se estuden as alternativas ao tráfico que non poida circular pola Nacional 550 ao seu paso polo núcleo do Milladoiro. Vostede fálame dun estudo palaraño, entendo que me está falando, porque fala de titularidade municipal, polo tanto non concorda o que me está dicindo co punto que trae na moción. No caso do seguinte, pola gratuidade, o que lle comentaba antes, a gratuidade non é durante as obras, senón que sexa despois, porque é cando vai haber o problema. Unha vez que de 4 carriles e 30.000 vehículos diarios pasen a 2, evidentemente a xente vai a buscar outras alternativas. É o problema que ten a parroquia de Laraño, repito. Polo tanto non me concorda o que me está dicindo. Eu repito, nós apoiaríamos sin ningún problema, pero non estamos de acordo porque aquí non se fala nin na súa moción, nin tampouco na emenda de sustitución do bloque Compostela Aberta do de despois. Fálase durante as obras. E nós o que nos preocupa non é durante as obras, preocúpanos o despois, que o definitivo é para toda a vida o que vai a sufrir a parroquia de Laraño neste caso, a entrada de todos eses vehículos. Polo tanto, o noso voto evidentemente é en contra. Grazas. Procedemos á votación, señor secretario. Moción presentada polo PSDG-PSOE relativa á aprobación dun plan de mobilidade para o corredor Pardiñas-Galanas á vista das obras de humanización do Milladoiro. Votos a favor. Grupos municipais socialista, BNG e Compostela Aberta. Votos en contra. Grupo municipal... Señor Duro, vostede anunciou un voto a favor. E abstencións non hai, apróbase a moción. E pasamos á derradeira moción presentada polo PSDG-PSOE relativa á necesidade de implantar a educación afectivo-sexual nos centros educativos de Santiago de Compostela como ferramenta para a igualdade. Señora Álvarez, cando queira. Que tal? Bo día, grazas, alcaldesa. Hola a todos. Antes de nada, transmitir o máis sentido pésame pola pérdida de Pampín, tanto a súa familia como a todos os que o coñecíamos. Ben, comenzo coa exposición de motivos falando da Lei Orgánica 3 do 2020 de Educación, a Lei Orgánica 10 do 2022 de Garantía Integral da Liberdade Sexual, que establecen a importancia da educación afectivo-sexual no sistema educativo español, enfocándose na igualdade de dereitos, o respecto á diversidade afectivo-sexual e familiar, a coeducación e a prevención da violencia de xénero. Con todo, pois en Galicia a educación sexual nos colexios está descoidada, como evidencia o segundo estudio sobre educación e hábitos sexuais en adolescentes galegos realizado por Varela e Paz Esquete, aparte das novas e da contorna que temos a noso alrededor. Pero, en concreto, neste estudio, xamos a necesidade de mellorar a educación sexual dende o hábito educativo, revelando que o 8% dos adolescentes tivo relacións sexuais sin consentimento, que o 75% se informa a través dos amigos e de internet, e que a pornografía a principal fonte de información. Ademais, este estudo tamén revela que o 24% dos enquisados considera que a información sobre o sexo na escola é nula e máis do 50% a perciben como moi escasa. Ademais, tan só o 36% utiliza métodos anticonceptivos. Esta situación resalta a ausencia da mellora en educación afectivo-sexual. Unha formación sexual integrada no currículo escolar permitiría, segundo a UNESCO e a OMS, permitiría que os estudantes tomasen decisións fundamentadas sobre a súa sexualidade e relacións e, ademais, prevería os abusos e a violencia de xénero. A pesar de toda esta necesidade, a Xunta de Galicia non acaba de implementar de maneira integral programas integrais de educación sexual, o que levou a moitos concellos pois a asumir competencias por conta propia, como pode ser a Coruña co seu programa Tarde Xoven, Pontevedra con Sexo Ben, ou o noso Concello de Santiago con programas como Sexibilízate ou os obradoiros do proxecto Cairós. É por todo isto que dende o Grupo Socialista de Galicia se solicita neste pleno a adopción das seguintes medidas.
planificar e establecer un programa específico de formación ao profesorado para garantir e impulsar a partir do vindeiro curso actividades e recursos formativos en materia afectivo-sexual en todos os centros públicos da comunidade. Tamén elaborar un protocolo que sexa específico, que constitúa unha guía sinxela e clara para os membros da comunidade educativa e que dispoñan de criterios orientadores e uns procedementos de actuación básicos, claros e completos, ante posibles casos de abuso sexual a menores e sobre a necesidade de traballar sobre modelos saludables de educación afectivo-sexual. Tamén solicitamos ao Goberno Municipal de Santiago implantar a partir do próximo curso un programa estable de educación afectivo-sexual dirixido ao alumnado de segundo ciclo de primaria e de secundaria, orientado á sensibilización, información e prevención co fin de que se adquiran as competencias necesarias para aprender a vivir en igualdade. Moitas grazas. Grazas. Ten a palabra a señora Louzado. Moi boa tarde. É sempre unha boa nova que este pleno municipal acolla propostas e debates arredor da igualdade e a educación afectiva sexual é, por tanto, algo que tomamos moi en serio desde este goberno municipal porque todo o traballo que desenvolvamos neste eido é, en realidade, traballo a prol da igualdade e na prevención das violencias e das discriminacións contra as mulleres e contra as persoas LGBT. Saben, como dicía vostede agora, que nesta cuestión, como en tantas outras, os concellos estamos facendo unha labor que debería facer a Xunta de Galiza, que é quen ten as competencias en materia curricular. Pero, como ben indican vostedes tamén, en Galiza a educación sexual é unha materia pendente nos colexios. Con todo, mentras a Xunta non cumpra coa implementación de programas e contidos curriculares para a educación afectivo-sexual, nós asumimos desde o Goberno, desde este Concello, pois a responsabilidade de dedicar esforzos e recursos neste ámbito. E por iso vimos de iniciar as actividades do proxecto Cairós que vostede citaba, que neste ano reforzamos duplicando o orzamento para garantir que chegamos a máis centros, a máis alumnado e que non queda ninguén en lista da garda. Acaban de comenzar e desenvolveránse neste mes de abril, continuarán ata o mes de novembro, chegando neste ano a 7 centros educativos no noso Concello. Os que o solicitaron hai que traballar para que sexan máis quen teña este interese e incorporando como novidade un proxecto piloto de formación ás familias que en moitos casos tamén necesitan apoio e recursos neste ámbito. Creemos que é moi importante traballar coa mocidade para axudarlles a desenvolver con confianza e naturalidade unha visión da sexualidade e das relacións afectivas máis cercana, baseada no respeto e na igualdade, e así facerlle fronte a marcos como da violencia na pornografía, a que cada vez se accede a idades máis temperás e que non fai máis que proxectar un modelo de relacións baseado na desigualdade e na violencia contra as mulleres. É a nosa visión, por tanto, mentras siga sendo necesario que os concellos asumamos este traballo, desenvolver un programa máis estable, que chegue a máis centros educativos, como dicía antes, animar a que sexan máis que teñan esta demanda, a máis alumnado e, como dicía tamén, as súas familias. E tamén imos facer que chegue a máis niveis, como, por exemplo, o alumnado da formación profesional. E, polo tanto, pois imos a votar a favor desta moción. Grazas polo Partido Popular. Señor Rubio, cando queira. Bueno, parece que chega ao final o pleno con este tema co cal eu nos estamos totalmente de acordo co espírito da moción, pero non co contido. Isto é un pouco complicado, non? De modo que xa anuncio a nosa abstención na votación desta moción. E é unha abstención porque na exposición de motivos é certo que se reflite o estudo realizado no ano 2022, pero é un estudo que se realizou con 451 alumnos e alumnas de todo Galicia. No estudo, pois, poñemos fincapé no 24% que din que a información nos centros de ensino secundario, institutos, é nula, pero a outra parte sería o 76% que di que se recibiron. O que non quere decir que non sexa unha grande asignatura pendente e que hai que traballar e poñer moitísimo máis énfasis e esforzo neste eido. A mí sorpréndeme que veñan este tipo de propostas, sobre todo as que, bueno, prácticamente a maior porcentaxe da moción ten que ver pois con cousas que deberían ser debatidas no Parlamento de Galicia, non no Concello de Santiago de Compostela, non? E ao hilo disto tamén vou, non sei exactamente se por descoñecemento ou é porque é unha proposta máis efectista que efectiva. A que vou con isto? A que decir que a
Consellería ten que planificar a establecer un programa específico de formación ao profesorado, non sei se é que é por descoñecemento de que todos os centros contan cun plan anual de formación para o profesorado que se elabora en base ás necesidades que traslada cada claustro de cada centro. E así a Xunta de Galicia, a Consellería de Educación, responde ás necesidades de que considera cada centro que ten, non? A Xunta de Galicia, a través dos centros de formación, facilita os programas base de preferencias ao profesorado e a maiores existen tamén escolas de nais e pais que complementan a formación ás familias. A Xunta de Galicia colabora para a formación demandada polas familias e o profesorado. Non estou dicindo que sexa suficiente, que teñamos que vanagloriarnos, que con isto este todo feito. Para nada. O que pasa é que sí que existe. E o que é máis alarmante, baixo a miña percepción persoal incluso, é o segundo punto. Porque cando se di que se elabore un protocolo específico, queren decir que non existe un protocolo específico. Porque eso sí que me parece grave. É dicir, para min é alarmante que se suxira que neste momento non existe un protocolo adecuado para abordar casos de abuso sexual a menores en Galicia. Ou eso foi o que eu entendín do punto 1.b da súa proposta. A realidade é que existe o protocolo de actuación para estes casos elaborado de maneira consensuada, ademais, entre diferentes organismos con competencias en materias de infancia, ou ser algo transversal. Este protocolo establece claras directrices para os profesionais que traballan con menores e garante unha resposta efectiva diante de calqueira situación de violencia ou abuso. Por tanto, considero realmente unha vontade maravillosa de sumar esta proposta, esta moción, pero non podo estar a favor de... non podemos estar a favor da exposición, do que se insta a Xunta de Galicia. Moitas grazas. Grazas, señor Álvarez, non sei se quere segunda quenda. Sí, vamos a ver, sí que cando di que está a Xunta a cumprir, ben é certo que pensamos que o fai dunha maneira velada. É certo que hai oferta formativa a profesores, para cando arañas un pouco veis que isto cae polo seu propio peso. Cando se pretende que se cumpla a legislación vixente actual, estamos a falar de formación de profesorado en este contido de materias, non pode ser, e que van a impartir esta materia pois un día a semana no horario que valoren e que está establecido. Ben é certo que non se pode partir de profesores que non han recibido esta formación, pois porque a nivel curricular, de créditos, etc., pois non lles compensen. Pensamos que hai que impulsar todavía máis para que ese profesorado pois imparta, reciba ese tipo de formación. Isto xa foi debatido efectivamente no Parlamento no pasado novembro, donde por unha proposición no de lei presentada polo Partido Socialista pois se quedou aprobada pois unha solicitude á Xunta para que se cumplise coa lei de garantía e que se incorporase pois a educación afectivo-sexual da maneira en nos ensinos e na maneira en que está regrada. Agradecemos a vosa visión e alegrámonos moitísimo pois dun aspecto que é importante. En materia de concienciación é moi difícil que funcionen as campañas puntuais, porque o pico consigues no momento, a inversión é moito máis grande, pero tamén descende enseguida. É moito mellor campañas mantidas no tempo, que teñan unha intensidade menor, con un calado menor a ese nivel, pero sí a mantención do tempo é moito máis importante cando estamos... Rematou o tempo, disculpe. Grazas. Señora Louzao, non quere, señor Rubio... Si, nada, si se debateu, de verdade, eu estou encantado de poder falar destes temas no Pleno da Corporación de Santiago, pero por ser prácticos, ao final, un 30% do pleno que facemos é para cousas que se deben de tratar nas instancias, pois é complicado. Non falamos de que a Xunta de Galicia, sin ser a Consellería de Educación, ten o programa Quero Temais, que precisamente tamén aborda este tipo de xornadas e de sesións en centros de educación superior, secundaria, en Galicia. Dicir, o Centro Quero Temais, que leva unha traxectoria moi amplia en Galicia, é un servicio de asesoramento afectivo sexual que, aparte de ter consultas privadas online en cidades de Galicia,
digamos que unha das súas grandes ocupacións é ir a centros educativos, teño unha xenda, vamos, extensísima, creo que é coñecido por todas e por todos, non só para falar de temas afectivos sexuais, porque preocúpanos o tema afectivo sexual, pero tamén nos preocupa o tema de imaxe persoal, autocoidado, autoestima, saúde mental, e iso é o que se está intentando traballar dende este eido. Que é suficiente, que podemos botarnos a dormir absolutamente todas as administracións? Non, por suposto, todo o contrario. Pero de aí a decir, ou dar a entender, que foi o que entendín eu, que non existe un protocolo para o uso sexual, pareceme de verdade unha loucura, vale? Nada máis, moitas grazas. Grazas, pasamos logo a votación, cando queira, señor secretario. Moción presentada polo PSDG-PSOE relativa á necesidade de implantar a educación afectivo-sexual nos centros educativos de Santiago de Compostela como ferramenta para a igualdade. Votos a favor, grupos municipais socialista, BNG Compostela Aberta, votos en contra, non hai abstencións, grupo municipal do Partido Popular, apróbase a moción. Pois moi boa tarde, moi bo aniversario Olalla, aínda que comeces a celebralo tarde. Até a próxima ocasión.